Moitas grazas. Reanudamos xa a sesión, agora sí coa transacción acadada entre a propoñente e os dous enmendantes. Paso a dar lectura ao texto definitivo antes da votación. Instar ao Goberno local a revisar coa Mesa da Cidade Vella o uso do aparcadoiro detrás do oceanográfico, así como doutras bolsas de aparcadoiro existentes nese ámbito, co fin de contemplar as peticións trasladadas tanto polos veciños e comerciantes como polos traballadores e usuarios dos equipamentos da zona. Ben, aceptada xa esta transacción, imos proceder á votación da moción. Votos a favor da mesma? Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos á terceira e última das mocións presentadas pola concelleira non adscrita de adaptación do Rueiro coruñés á Lei da Memoria Histórica. Señora Faraldo, cando queira. Constan dúas enmendas, unha de adición da Marea Atlántica e outra de adición do BNG e unha emenda de sustitución do Partido Socialista. Bueno, atopábamos coa grata noticia a finales do mes de xaneiro do cambio de denominación do Centro Educativo Calvo Sotelo na Diputación da Coruña. Tamén esta semana nos encontramos con que Pedro Arrie de la Maza desaparece do Rueiro do Concello de Sada. Unha noticia tamén grata. Bueno, sempre que se fala desto parece que hai como que xustificar, non? Que xustificar que non se trata de borrar historia, sino que se trata, bueno, basicamente de cumprir a lei, pero tamén como explicación. Trátase de non homenaxear aqueles que basaron a súa carreira, profesión ou calquera das súas dedicacións na complicidade, permisividade interesada ou acción directa na persecución de homes e mulleres moi esquecidos no silencio dos seus humildes nomes e a quen lles debemos, sin dúbida ninguna, o recoñecemento das liberdades das que hoxe gozamos as persoas demócratas. Antes de que acabe o meu tempo, quixera agradecer aquí, ten un recoñecemento a labor do concelleiro anterior, José Manuel Sande, que impulsou a senda que hoxe pretendemos continuar nunha tarefa que, como el mesmo declarou, era un asunto no que había moito por facer. Tamén quero agradecer a colaboración na confección da moción de Begoña Hermida, responsable da área de Memoria Histórica da Asociación Foucault Buxán, e facer mención ao libro Restos do franquismo de Manuel Monge, que nos deron luz en algunhas das cuestións. Na nosa cidade actualmente hai 102 símbolos contabilizados, entre os que se contan 27 rúas que conmemoran nomes que foron claves, importantes ou destacados nun período oscuro da sublevación e da ditadura. Creemos que, tras o paso recentemente dado pola Diputación da Coruña, é incongruente e insostenible seguir tendo o nome, por exemplo, de Calvo Sotelo nunha avenida da cidade, nun peirao, nun monolito, etc. etc. Creemos que a día de hoxe é insostible que a nosa cidade siga homenaxeando no Rueiro a figura do afecto ao franquismo Pedro Arrie de la Maza, en detrimento, por exemplo, dun nobre republicano como foi Pepe Miñones, que, ademais de ser asesinado polos secuaces fascistas, perdeu as súas empresas, Electra Popular Coruñesa, máis puxante no momento que as do Conde, e que foron absorbidas por este, regaladas polo réximen, dando lugar a Fenosa. Non propoñemos nomes para os cambios das calles, isto creemos das rúas, isto creemos que ten que nacer da participación popular. O que sí creemos é que non hai que invisibilizar a certas persoas. Invisibilización que, ademais, sufriron especialmente as mulleres, tanto polos seus represores como, posteriormente, na restauración da memoria. Quero neste apartado poñer un doloroso exemplo entre moitos que se poderían salientar. O da maestra do barrio de Monelos, Mercedes Romero Avellá, asesinada fusilada no Pazo da Castellana, e recuperado o seu corpo dunha fosa en xullo do 2018. Esquecemos a memoria do noso Rueiro de estos héroes frente ao ensalzamento daqueles que por espurios intereses, vinganzas ou complicidade coa sublevación recibiron tal mención. Por iso, en cumprimento da lei, instamos ao Goberno a retirada dunha serie de calles, iniciando seguindo unha senda que xa se abriu no mandato anterior. Moitas grazas, señora Faraldo. Turno para o Bloque Nacional. Señora Faraldo, apague o micro, por favor, para que poida. Grazas. A señora Beira. Moitas grazas, señora alcaldesa.
En primeiro lugar, quixera sinalar que desde o BNG imos votar a favor desta moción co engadido da transacción a que chegamos, ou a da emenda, mellor dito, que asinamos coa Marea Atlántica, da necesidade de vehiculizar isto no Consello da Memoria Democrática, que ten un grupo aberto para a retirada da simboloxía franquista e que creemos que, ademais, é urxente que se reúna e que dea conta, ademais, de todos eses traballos que se teñen que estar facendo. Imos votar a favor da moción porque coincidimos co espírito que defende. Nos creemos que o relato de que Pedro Barrié de la Maza era o grande benefactor de Galiza cae polo seu propio peso, como foi caendo tamén todo o seu imperio. É un relato que nestes momentos só sostén a dereita. Vímolo nas reaccións e no debate do Concello de Sada, ao que facía mención a señora Faraldo, que vende a aprobar en pleno unha moción do BNG precisamente para retirarlle as honras a Pedro Barrié de la Maza. A dereita adoita falar de Pedro Barrié de la Maza como un benefactor e un grande empresario, mas nos preguntámonos se as empresas e negocios de Pedro Barrié de la Maza eran tan fundamentais para Galiza, por que se deixaron caer todas? Por que non se defenderon esas empresas como estratégicas do país? A razón é sinxela. Eses negocios estaban concebidos como negocios particulares, privados e sen ética, onde o relato do interese colectivo era simple propaganda franquista. Era tráfico de favores de interese do réxime e de Barrié que foron elevados a honras e distincións públicas. A fortuna e o estatus de Pedro Barrié de la Maza construíuse en base ao terror e á destrucción doutros, como todo nas ditaduras fascistas. Que a dereita normalmente non evolucione nestas cousas é indignante, cando ademais acompaña a defensa do relato franquista, non só en canto a Pedro Barrié de la Maza, sino a outros nomes que se mencionan na moción, con dous argumentos principais. O primeiro, que isto non toca, algo que escoitamos moito neste salón de plenos, hai cousas máis importantes que isto. Claro, en 80 anos nunca tocou, ese é o problema. E xa sabido que para a dereita sempre hai cousas máis importantes que estas, e que nunca se poden debater en pleno, nin en paralelo. Segundo o Partido Popular, só toca falar do que les mandan. A verdade é que teñen deixes moi sospeitosos. Outro argumento é que isto reabre odios e feridas que xa se resolveron no ano 77 e no ano 78, pero que houbo no ano 77 e no ano 78 foi unha política de punto e final, case que de punto en boca, diría eu. Punto en boca e non se fala máis. Aínda así, seguimos descubrindo atrocidades, honras, distincións a quen cometeu esas atrocidades contra o libre pensamento, a democracia e quen a defendía. Se todo isto o estamos descubrindo aínda a día de hoxe, quen é o que resolveu e fechou as feridas? Eu pregúntome iso. Para rematar, nos consideramos que a moción formalmente pode ser mellorável na súa forma e na súa redacción, pero, como dicía, compartimos o espírito e non podemos máis que apoiala. Defendendo tamén, como dixen, que se volva a convocar o Consello da Memoria Democrática, pero tamén lembrando que, como BNG, xa solicitamos na Comisión de Honras e Distincións a retirada de algúns destes nomes no pasado mandato e que non tivemos o suceso que agardábamos. No presente mandato, na moción xa da Casa Cornide aprobada en setembro de 2020, incluíamos tamén a petición de que dentro do Grupo de Traballo do Consello da Memoria Democrática se incluíse a retirada das honras ás persoas que participaron no espolio da Casa Cornide. Polo tanto, estamos de acordo coa moción e imos votar a favor. Entendemos que a emenda do PSOE distorsiona absolutamente o sentido da moción e, polo tanto, non imos apoiala. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Lema. Ben, boa tarde. Nós tamén imos apoiar esta moción, unha moción que, sen dúbida, resulta oportuna. Digo isto de oportuna porque hoxe coñecíamos a noticia de que Naturgy, a antiga Fenosa, pecha as súas oficinas administrativas na Coruña, 28 postos de traballo que se van para Madrid, e a isto se suma tamén o peche do Macuf, non? Entón, ten razón a señora Díaz Ayuso cando di que
que Madrid é España, España é Madrid. Efectivamente, esa aspiradora continua de recursos, vémola funcionar perfectamente neste caso. É evidente que os nomes de Pedro Barrié e de Fenosa están íntimamente ligados, como acabamos de expoñer, ou se vai a ver, por certo, unha moción sobre a cuestión enerxética na que se vai volver a tocar este tema, e tamén é evidente, como dicía o filósofo Walter Benjamin, que o pasado non é unha estatua que está colocada nun lugar ao que visitamos puntualmente, senón que está presente no presente. E vemos como continúa e como os intentamos, tal vez, ao mellor, redimir ese pasado, restándolle as honras públicas que recibe Pedro Barrié de la Maza na nosa cidade, pero, sen embargo, continúa o expolio. Ainda non redimimos o feito de que, efectivamente, todas esas riquezas que deberan ser de todos, que deberan ser públicas, pois son nos expropiadas e van para Madrid, o cal tamén, por certo, creo que pon en cuestión ese concepto tantas veces tan traído do capital nacional. Parece que o capital tende a non ter patria ou tende a ir cara aos lugares que teñen máis peso xeopolítico, no caso español, o Madrid de Ayuso e antes repetíase máis ou menos o mesmo esquema. Ben, memoria, un tema delicado, temos que dicir que nós pensamos que, a pesar de que esta moción podía estar formalmente mellor redactada, ter máis solidez xurídica, o fondo do asunto, que é do que se trata, non debe ser eludido. Digo porque debemos fago referencia un pouco á emenda que presenta o Partido Socialista, que deriva esta cuestión cara a un lugar menos problemático, pedíndolle ao Goberno do Estado que legisle e que, de alguma maneira, promulgue ad hoc sobre esta cuestión. Esta emenda auguro que vai ser aprobada cos votos cruzados do Partido Socialista e do Partido Popular, eu creo que esta non é a forma de actuar. Eu creo que hai que ser valentes. Eu creo que neste Concello, sobre as cuestións da Coruña, decidimos nós. Efectivamente, este é un tema controvertido porque se santificou ou se depurou a figura de Barrié de la Maza. Ao mellor, noutro momento, falamos sobre a cuestión da Casa Cornide, que tamén está relacionada con Barrié, un acto de soborno que tivo as súas contraprestacións, pero pediríalles aos señores do Partido Socialista, sobre todo aos señores do Partido Socialista, que non desistan, non fagan desación de funcións dese concepto tan maravilloso que é a autonomía local, que é bonito invocalo, pero é, ás veces, difícil ou custoso aplicalo. E, por lo tanto, pediríamos que se declaren sobre o fondo do asunto, ainda que entendo que collarán esa outra vía de patada cara arriba e que en Madrid, o lugar onde vai finalmente os traballos que nos expropiaron de Fenosa Naturgy, sexa tamén onde decidan, a través do Parlamento, sobre os nomes do rueiro coruñés. Para rematar, quero facer mención non só do traballo de Samuel Sandes, senón tamén da alcaldía de Xulio Ferreiro, que tivo a iniciativa de cambiar certos nomes ignominiosos do noso rueiro. Vou citar, foron máis de 20 casos, vou citar só medio dúcia deles. General Mola pasou a ser definido como Álvaro Cebreiro. División Azul trocado por Antón Vilar Ponte. Millán Astray por Plaza das Atochas. Juan Canalejo por Socorro e General Sanjurjo por Avenida de Oza. Por lo tanto, hai traballo feito do que este concelleiro e este grupo municipal se sinten, se remato, alcaldesa, e que queren reivindicar e expoñer aquí hoxe tamén públicamente con este voto afirmativo sobre o fondo da cuestión que se trae a este pleno. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Lema. Polo Grupo Popular, señor Coira. Muchas gracias. Buenas tardes a los representantes de los medios de comunicación, a los vecinos que nos siguen, ya sea por streaming o desde el salón de plenos, a los miembros de la corporación, a los funcionarios que hacen posible el desarrollo de este pleno y, por supuesto, y como no, una bienvenida muy especial a Carlos Barea y desearle los mejores éxitos en esta nueva etapa que se inicia hoy como concejal. La señora Faraldo, en su toma de posesión, hablaba de la incondicional lealtad y el compromiso con los coruñeses. Yo le deseaba muchos éxitos y que realmente todas las cuestiones que emprendiera valieran para mejorar la calidad de vida de todos los coruñeses. 2 meses después, la señora Faraldo presenta una moción por un interés casi que personal por mejorar las posibilidades de aparcamiento en la zona próxima a su trabajo, a la Venta y Lago.
en costa y en detrimento del aparcamiento de los vecinos de la Ciudad Vieja. En vez de aprovechar las mociones para hablar de temas muy importantes, que hay muchísimos para la ciudad con la que está cayendo, les recuerdo, estamos en una pandemia sin precedentes motivada por el COVID-19, en una situación sanitaria al límite en la que usted no vota a favor de un convenio de este ayuntamiento con el Sergas para hacer una inversión de 400 millones de euros para un nuevo hospital público que beneficiará a coruñeses a los que ustedes les prometían lealtad y compromiso y a otros muchos vecinos de otros ayuntamientos, con una situación tremenda de crisis en España, en Galicia, en esta ciudad, con su gobierno amigo, sus representantes en el Gobierno de Madrid absolutamente desaparecidos. ¿Podría usted tal vez presentar una moción para reclamar la parte de los fondos europeos que le pertenecen a los gallegos y a los coruñeses, que serían fondos, 150.000 millones de euros, que imagino que a los coruñeses algunos fondos nos llegarán, para ayudar a los que peor lo están pasando, a los hosteleros, a los comerciantes, a la gente de la cultura, a todos esos colectivos que están directamente afectados por la pandemia y que hoy no pueden trabajar? En vez de eso, en vez de plantear medidas para mitigar el impacto de la pandemia, para garantizar la recuperación económica en esta ciudad, para garantizar y crear empleo en esta ciudad, usted nos presenta, insisto, una moción para aparcar gratis y otra moción para quitarle el nombre de las calles usted cuando quiera, sin ningún criterio, a quien quiera. Ni tan siquiera nos presentan una moción para la bajada de la luz, eso que tanto decían. ¿Se acuerdan? Pablo Iglesias, 2017. Disparar la factura de la luz un día como hoy solo demuestra la codicia de las eléctricas. Si el Gobierno lo consiente, será cómplice. Hoy Podemos es cómplice de esta frase que decía Pablo Iglesias en el 2017. Ahora nada dicen y nada hacen. Se callan, mientras otros países europeos del entorno de España sí están bajando la tarifa de la luz. Mire, señora Faraldo, en el 2009 el bipartito BNG-PSOE creó un comité de expertos que se reunió y elaboró un informe para aplicar la Ley de Memoria Histórica en esta ciudad. Ese informe se aprobó por unanimidad y ese informe fue el que se aplicó en esta ciudad. No creo que sea bueno levantarse por la mañana y decir voy a borrar los vestigios del pasado, voy a quitarle el nombre a esta calle, a esta otra, arbitrariamente porque a usted le apetezca o tenga ese capricho. Eso creo que no es lo que se tiene que hacer en una democracia y en una democracia seria. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señor Coira. Por el Grupo Socialista, señor Celemí. Muchas gracias, señora alcaldesa. Quisiera, en primer lugar, desearle una buena travesía, darle la bienvenida al señor Varela. Sé de su gran capacidad de trabajo, de su ilusión y de su buen juicio, que espero que no se turbe a lo largo de estos meses de mandato y que cumpla como hay que cumplir. Señora Faraldo, aun estando de acuerdo con el sentido intencional de esta moción, no podemos aceptarla por cómo se plantea. Decía Antonio Machado, dijiste media verdad, dirán que mientes dos veces. Usted hace un reconocimiento al señor Sande, que fue concejal de este ayuntamiento, y desde luego no seré yo quien le reste mérito. Desde luego no es el único impulsor que inició el camino de esta senda. Le aseguro que existen otras personas e instituciones que se han dedicado a trabajar estos temas y no es justo que no se les mencione. Se olvida, por otra parte, de un colectivo muy importante que somos los socialistas. Nadie se ha comprometido tanto como nosotros en materia de memoria histórica y democrática, desde los gobiernos de Zapatero o de Pedro Sánchez. Le pondré tres ejemplos. Ley de Memoria Histórica de 2017, expulsar al dictador del Valle de los Caídos y la elaboración de una nueva ley de memoria histórica que saldrá en breve. Y en A Coruña, por si se han olvidado, todos los rincones de recuerdo a las víctimas del franquismo, de memoria y reparación, se han hecho en tiempos de gobiernos socialistas.
el Campo da Rata, el monumento en recuerdo a las víctimas de franquismo en Adormideiras, el monumento al Portiño, el busto de Ferrín, la Plaza de la Tolerancia. Por si les parece poco, aún tenemos más. Nuestra alcaldesa ha denegado trasladar la estatua de Millán Astráin. Creó una concejalía específica de memoria histórica por primera vez en este ayuntamiento y desde el primer día dio instrucciones para declarar la Casa José Cornide como bien de interés cultural y recuperar este inmueble para el patrimonio coruñés, además de conveniar con todas las asociaciones de memoria democrática de esta ciudad. Por tanto, señora Faraldo, los socialistas en materia de memoria histórica y democrática, lecciones ninguna. Diálogos y acuerdos los que sean necesarios. No le quepa duda que seguiremos trabajando por el restablecimiento de la justicia y la recuperación de la memoria, pero no desde el oportunismo y el populismo, sino desde el rigor y la mejora de la convivencia, no desde la fractura y la venganza, sí desde la construcción democrática y de futuro. Para ello, lo que necesita este país es la aplicación estricta de la Ley de Memoria Histórica y no improvisar según las filias y las fobias de cada uno. Existe una comisión de honores y distinciones en el Ayuntamiento que es donde se deben llevar las propuestas para someterlas a estudio y posterior resolución, y en la que están representados todos los partidos políticos que sustentan la soberanía de la ciudadanía. Aquellos que no sean merecedores de honores y distinciones los perderán, no le quepa duda, pero siempre con fundamento, ciencia y datos probados, y siempre tras una reflexión profunda y serena que evalúe a cada uno en su justa medida. No conviene improvisar en estos temas. Por estas razones no vamos a votar a favor de su moción y sí a nuestra enmienda. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Celemín. Señora Faraldo, das dúas enmendas presentadas, unha conxunta pola Marea Atlántica e o Bloque Nacionalista Galego e outra polo Partido Socialista, acepta algunha ou ningunha ou todas? Acepto a emenda conxunta porque mellora a miña moción. Ben, pois daquela procedemos á votación. En primeiro lugar, da emenda formulada polo Grupo Municipal Socialista e de non prosperar esta, da moción xa coa emenda conxunta da Marea e o Bloque incorporada á mesma. Votos a favor da emenda do Partido Socialista. Moitas grazas. Votos en contra. Grazas. Abstencións. Ben, pois prospera a emenda do Partido Socialista e xa non há lugar a votación da moción. Remata aquí. Sí, que pasou? Remata aquí o turno da concelleira non adscrita. Pasamos xa coas enmendas coas mocións do Bloque Nacionalista Galego. A primeira delas sobre a situación da planta de tratamento de residuos sólidos de Nostián. Señor Jorquera, ten a palabra cando queira. Grazas. Nesta moción propoñemos, entre outros puntos, instar o Goberno municipal a que proceda a licitar coa máxima celeridade e rigor o Servizo de Tratamento e Eliminación de Residuos Sólidos Urbanos da Coruña e, entre tanto, vele polo correcto funcionamento da planta e o mantemento das instalacións. Entrando en materia, a nova concesión de Nostián parece que quere emular o título da novela de Michel End, A historia interminável, ou se buscamos referencias literarias máis perto, o conto de nunca acabar de Ángel Fole. O anterior goberno municipal, no seu momento, dixera que os pregos para o novo contrato estaban prácticamente listos para sair a concurso. O goberno actual anunciou un investimento de 42 millóns de euros ao longo de 15 anos para dotar a planta de Nostián de novos sistemas que permitan mellorar os seus resultados. E dixo que agardaba que os pregos estivesen ultimados o remate da anterior concesión. Mas o certo é que a concesión rematou o 31 de decembro de 2019 e esa previsión nunca se materializou. Como é sabido, a planta foi intervida. Pasados os 8 meses do período de intervención, Albada volveu a asumir a xestión froito dunha prórroga forzosa.
O caso é que xa pasou máis dun ano dende o fin da concesión e aínda non sabemos cando se licitará o novo contrato. A última explicación é que o novo retraso é froito da adaptación dos pregos ás últimas directivas europeas e decretos estatais. A situación descrita ten provocado as queixas do cadro de persoal e do propio Consorcio das Mariñas. E este retraso non fai senón acentuar os múltiples problemas que afectan a planta. Dunha banda, está provocando que se consolide a perda de dereitos dos traballadores, dado que o convenio caducou e Albada negouse a renovalo, pero ademais hai graves déficits de mantemento das instalacións que co paso do tempo van a máis. O mal estado xeral das instalacións súmanse as deficiencias do separador balístico e a parálise do biodigestor número 2. Unha fenda provocou a aparición de filtracións de lixiviados co perigo, ademais, de que poidan producir un accidente. A empresa sigue incumprindo a súa obriga de selar o vertedoiro, co risco de contaminación por lixiviados que van parar ao mar. Segue sen haber unha solución definitiva aos refugallos, que se seguen enviando ao centro xestor das Pías en Sobrado. Por iso pensamos que o servizo non pode seguir prestándose en precario. Estamos a falar dun servizo esencial necesario para garantir a protección da saúde pública e do medio ambiente. É imprescindível que no futuro Nostián sexa unha verdadeira planta de reciclaxe e compostaxe, asegurando a fabricación dun compost de calidade, a drástica reducción da porcentaxe de refugallos e o seu tratamento co menor impacto medioambiental. Para que sexa posível, todo isto ten que contemplarse no novo contrato e o novo contrato non pode ser, como dicíamos ao principio, o conto de nunca acabar. Por todo isto, solicitamos o voto favorável a esta moción. Moitas grazas, señor Jorquera. Señora Faraldo, seu turno. Gracias. Operativo desde primeiros deste milenio, o complexo ocupa unha extensión de 180.000 metros cuadrados dedicados á xestión integral dos residuos urbanos da Coruña e a súa área metropolitana. Unhas 550 toneladas de refugallos procedentes da recollida selectiva entran ao día na planta de tratamento de Nostián. Delas, 192.000 toneladas anuales, unhas 42.000 corresponden á materia orgánica, 122 a materia inorgánica e o resto é o que se recolle nos contedores específicos de papel, cartón, vidro, pilas, etc. Proxecto pretendidamente innovador está actualmente moi por debaixo das expectativas xeradas. A necesidade dunha inversión de remodelación da propia planta de residuos de Nostián é un feito recoñecido e plasmado por todos os concelleiros e concelleiras, creo, de todas as cores desta corporación en múltiples ocasións. A propia concelleira de Medio Ambiente declaraba a mediados do ano pasado que tense realmente que facer unha nova planta, xa que esta está obsoleta para os retos que temos do futuro. Retos recollidos nos obxectivos de desenvolvemento sostible que asumimos por unanimidade no mes de decembro ao aprobar a nosa adhesión á rede das entidades locais de Axenda 2030. Non queremos deixar de pasar esta ocasión sin poñer en riba da mesa outra necesidade imperiosa neste eido, as campañas de concienciación cidadá. Tal e como recolle Nacións Unidas, as cidades son o gran motor da economía, principal foco de consumo de recursos naturais, de produción de residuos e de xeneración de entre o 60% e o 80% da emisión dos gases de efecto invernadeiro. O tratamento dos refugallos ten unha importancia vital. No caso da nosa cidade, calcúlase, por exemplo, que só un 20% da poboación está a facer unha boa separación dos seus refugallos. A recollida selectiva que se fai separando o lixo según a clase e depositando nos contenedores correspondientes require un alto grado de concienciación e de colaboración cidadá para funcionar. Outro obxectivo para o 2030 é reducir sustancialmente a xeración de residuos mediante a prevención, reducción, reciclaxe e reutilización. Creemos que aquí existe un reto aparcado que temos que poñer en valor e afrontar en todas as súas diferentes dimensións. Respecto aos puntos concretos da moción, non queremos dudar, non todavía, que se este traballando para que a planta de Nostián sexa a máis eficiente posible e teña a maior seguridade xurídica, co cumprimento da nova normativa comunitaria sobre refugallos urbanos no que respecta a licitación. Pero non nos queda outra que ser moi exixentes
incluso con nós mesmas, como parte da corporación e como oposición que somos, a hora de reclamar unha celeridade máis que justificada neste momento. Votaremos sí a moción do BNG. Moitas grazas, señora Faraldo. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, gracias. Ben, o tempo pasa voando e en breve nos achegamos ao ecuador do mandato. Pasou xa máis dun ano dende que rematou a concesión de tratamento e eliminación de residuos. Pasaron tamén os 8 meses de intervención municipal da planta e dende aquela, en agosto, nada se soubo. O Partido Socialista herdou xa uns pregos, tanto técnicos como administrativos, que estaban en fase de revisión no servizo e ten toda a legitimidade do mundo para revisar esos pregos, cambialos, modificalos, facelos novos de arriba abaixo e todo o que lles pareza. O malo é que o tempo vai pasando e xa hai máis dun ano que rematou a concesión de tratamento de residuos. Estimamos que dende que Medio Ambiente envíe os pregos á contratación e a documentación para a licitación, cousa que aínda non ocorreu, pasará entre pitos e frautas case un ano ata que podamos dispoñer da nova concesión da planta de Nostián. É un tempo precioso que empeza a xerar moito desacougo. A concelleira se ampara nun cambio de legislación. Eu creo que temos que mentalizarnos todos en que a legislación vai cambiar varias veces de aquí ao fin da concesión e para eso están os procedementos de modificación do contrato previstos que se tramitan de maneira habitual pois no departamento deste Concello. Ese retraso está a xerar moitísimo desacougo, efectivamente, na plantilla de persoal, pero tamén entre os concellos, que con razón utilizan tamén as instalacións da planta, e mesmo desacougo aquí na corporación, porque as consecuencias de semellante retraso para o Concello poden non ser menores. Os traballadores e traballadoras non poden negociar un convenio colectivo e, polo tanto, defender os seus dereitos laborais. A planta está en proceso de deterioro porque a empresa non leva a cabo o mantemento rutinario e, ao mesmo tempo, pois haberá que pensar que facturas vai haber que pagar en determinado momento por esta prórroga forzosa, non? Eu creo que a min o que me preocupa, personalmente, creo que lle preocupa máis xente, o que eu observo é que non hai plan para os residuos, non hai unha solución para os residuos, non hai un modelo, asusta a cantidad de rechazo que se produce na planta de Nostián e, en realidade, se lle está dando voltas un pouquiño tamén a cal é o modelo de residuos que quere abordar Coruña. Bueno, para os rechazos só hai dúas solucións, non hai moitas voltas que darlle. Unha é que vaya a un vertedoiro e outra é que vaya a unha incineradora. Non hai máis. E as dúas solucións son malas, son caras, son ambientalmente indefendibles, son socialmente irresponsables e son logísticamente moi complicadas. Son malas. O que ten que facer o Concello é producir canto menos rechazo, mellor. E hai un montón de proxectos que dependen efectivamente de que se licite a planta de Nostián e hai outros moitos que non dependen de que se licite a planta de Nostián. A mí o que me preocupa é que non sae a licitación de Nostián, pero que non sae nada. Non sae nada. O sea, non sae ningún proxecto de compostaxe, non sae ninguna campaña de educación, non sae ninguna mellora da recollida, non sae nada, absolutamente. E é realmente aí onde habería que traballar moitísimo para reducir a cantidad de rechazo, porque todas as solucións son malas. Nos preocupa moitísimo que se pare esa trayectoria iniciada de proxectos que creo que deron os seus froitos e os resultados están aí. Durante o mandato anterior se incrementou un 30% a recuperación de materiais, tanto na rúa como na planta. Se incrementou un 250% a produción de enerxía. Se diminuiu un 55% o lixo do San Xoán. Se meteron 130 composteiros na cidade para reciclar a materia orgánica xa in situ, etcétera, etcétera, etcétera. Podía continuar. A mí o que me preocupa é que non vexamos nada, nin a licitación da planta, nin unha soa medida, nin un só proxecto en canto a políticas de residuo cero e, diría máis, de protección do medio ambiente. E xa vou acabando. A min aquí, neste salón de plenos, me teñen chamado incompetente os seus compañeros de partido, señora Fontán, e falaban de ratas, de tamaño de gatos. O flautista de Amelín levounas todas, porque xa, eu creo que polo menos dos medios de comunicación desapareceron. Eu non a vou chamar incompetente, porque, en primeiro lugar, porque non creo que o sexa, e, en segundo lugar, porque, efectivamente, a Consellería de Medio Ambiente é moi complicada. O mundo dos residuos é un campo de minas e é un conflito constante, efectivamente. O que sí me preocupa é a diminución do compromiso deste goberno coa protección do medio ambiente. Eso me preocupa moito. A non licitación da planta de Nostián, que era un acordo de investidura, hai xa ano e medio, tamén me preocupa moito. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Polo Partido Popular, señor Rodríguez.
Ben, boa tarde. En primeiro lugar, gustaríame trasladar o meu ánimo e o do Grupo Popular ao persoal afectado pola brote de COVID-19 detectado no Servizo de Medio Ambiente a pasada semana, así como desexarlle unha pronta recuperación aos positivos detectados. Parabéns, señor Jorquera, unha moción sen emenda. Non está mal. Señora Fontán, escolleu un mal día para deixar de fumar, que dicía Joy Bridges en Aterriza como puedas. A verdade é que, visto a situación de Nostián, están vostedes como para protagonizar un remake da mesma que ben podría titularse Recicla como puedas. Con todo, mire, vou empezar por recoñecerlle a vostede un mérito. Vostede non acostuma a vir a este pleno a exercer de oposición, como si fan algúns dos seus compañeiros de goberno. Vimos o señor Borrego enumerar todas as carencias da Policía Municipal sen apuntar siquera logo veñen as pancartas, ou a señora Martínez lembrar os seus tempos de cronista e relatarnos o moito que condiciona a pandemia ao tecido deportivo, sen tampouco sinalar que ten previsto facer para afrontala. Ao parecer a culpa é das comisións informativas que non serven para nada. Ou a señora Cabana, que a medida que vai coñecendo os distintos barrios da cidade, ven aquí e fainos a nós, a oposición, un relato detallado dos problemas que xa temos denunciado públicamente e parece crer que só con iso e con chamarnos coche escoba xa se solucionan. Logo, co micrófono do escano cidadán aínda quente voltan as queixas veciñais ante a ausencia de solucións. Veñen aquí e compórtanse como se fosen a oposición e non o goberno, pero non fan de oposición a oposición, non, exercen de oposición a un goberno inexistente, é dicir, exercen de oposición a sí mesmos. Bueno, menos hoxe o señor Laje que fixo oposición ao goberno do señor Negreira. Eso xa non é o Antigo Testamento, eso é o libro de Job, señor Laje. E todos serían días de viño e rousas se non fora por un pequeno pero moi molesto detalle, a xestión. O luxo de vir aquí únicamente a decir que está mal é da oposición, pero teñen vostedes unha oposición, xa o dixen, tan por riba do que están a merecer que nin siquiera se limita a facer iso. Sinálalles o camiño e despois apoia co seu voto xa que o seu, aínda que tenden a esquecelo, non chega porque son minoría. Pero vostedes non teñen ese luxo, non poden vir aquí a dicir o que está mal. Vostedes son goberno, están para facer e acertarán, é unha cuestión estatística que o fagan algunha vez. E fallarán tamén, por suposto, pero en ningún caso poden adicar da xestión. E a moción que hoxe debatemos é outro exemplo desta patente ausencia de xestión. Por suposto que imos votar rotundamente a favor. De feito, este grupo xa trouxo a este pleno a licitación da planta de Nostián ata en 3 ocasións. E, señora Fontán, vostede recoñeceu dende o primeiro día que efectivamente Nostián esta obsoleta non sirve para afrontar os retos do futuro, pero a pesar diso, temos asistido á acumulación durante meses de ata 12.000 toneladas de refugallos sin tratar, a unha intervención da planta que debía terse evitado. E, por último, a que este servizo esencial millonario se este a prestar irregularmente sen que a día de hoxe podamos sequera saber a canto ascenderá a súa factura definitiva a partir do 1 de xaneiro de 2019, aínda que nos tememos que será acorde a máxima que sempre presidiu a política medioambiental dos gobernos socialistas nesta cidade, pagar máis por reciclar menos. E o peor, seguimos moi afastados dos obxectivos da recuperación marcado pola Unión Europea. Señora Fontán, xa non hai disposicións ambientais autonómicas, estatais ou europeas que sirvan de excusa. Comecei recoñecéndolle un mérito e vou terminar pedíndolle que, por favor, non acumule outro. Non faga boa a xestión de quen lle precedeu. Contra todo pronóstico, está vostede coqueteando. Remato xa, señora alcaldesa. Contra todo pronóstico está vostede coqueteando xa con ese logro. Eso sí, en unha dura e estreita competencia con outros compañeros de goberno. E mire que vostede o tiña complicado. Pero pasaron case 2 anos, señora Fontán, e a excusa da ardanza xa caducou. A estas alturas, o único admisible que pode trasladar a este pleno é a data da licitación deste contrato. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Señora Fontán, para pechar este debate. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Boa tarde a todos e a todas. Benvido, señor Varela. Ben, señor Jorquera, imos votar a favor da moción, posto que o que o seu grupo plantexa e o que está a facer por parte deste goberno por moito que se este a cuestionar. Sen embargo, gustaríame facerlle unhas precisións sobre o contido da exposición de motivos.
Nunca se chegou a dar unha clara data de licitación. Sempre se falou por parte desta conselleira, por parte do Goberno, en que queríamos que fora canto antes, pero con rigor técnico e con seguridade xurídica. A nova planta e, polo mesmo, os pregos deben axeitarse, sí, señor Rodríguez, necesariamente aos obxectivos da Unión Europea para os vindeiros anos, o reciclaxe superior ao 60% e os rexeites por menor de 10% invertidos no 2035. Sabémolos. As tres directivas ás que fixen alusión, tanto nas comisións como en outros encontros, do ano 2020, a de febreiro sobre o precio da enerxía, saída de plantas como a de Nostián, a de xuño sobre o fin da vida útil dos vertedoiros, e a máis recente, de fai unhas semanas, sobre os impostos ao vertido, coincidirá comigo, señor Jorquera, que influen no estado económico dos pregos e, polo mesmo, no plan de viabilidade da planta. O que me sorprendeu, señor Jorquera, porque non é propio do seu grupo tan riguroso, tan responsable, tan coherente, é ese certo alarmismo respecto do funcionamento da planta a tenor do ocurrido ca fenda do biodigestor. Apenas houbo lixiviado saído del. A parada do biodigestor foi rápida, no, inminente. Nunca hubo risco dos traballadores. Porque, mire, señor Jorquera, nos poderemos ter moitísimas diferencias con Albada. Seguramente sí, e moitas saben vostedes que están xudicializadas. Pero que non cabe ningún tipo de dúbida, non pode caber, e que no tocante a seguridade dos traballadores, así como o funcionamento da planta, aí Albada. E máis nós traballamos cóbada con cóbada para que todo vaya ben aí arriba. Sei que pode parecer moi fácil botarlle a culpa á pandemia, pero, increíblemente, e non teño problema ningún en recoñecelo, os pregos sufriron un parón porque as prioridades de medio ambiente durante 3 meses foron loitar pola seguridade e a salubridade desta cidade, máis lexía e menos prego, entre outros tamén pola salubridade e a seguridade sanitaria dos traballadores de Nostián que estaban en primeira liña de perigo. Polo tanto, en ese eido temos que recoñecer que sí, efectivamente, houve un parón polo tema do COVID. Respecto dos traballadores, mire, as demandas dos traballadores, señor Jorquera, están recollidas xa nos pliegos, no borrador de pliego. A interlocución con eles sempre foi directa en todo momento. E máis, a insistencia do presidente do comité en nome de todos os traballadores respecto do convenio é semanal con esta concelleira. O bo funcionamento de Nostián comeza, como xa apuntaba aquí, na boa separación en orixe, algo que non está a acontecer agora, aínda que o porcentaxe que vostede sinala, señor Jorquera, do 55% é algo superior ao real, que se move entre un 45% e un 47%. Polo que xa lle anuncio que nas vindeiras semanas comenzará ese necesario, sí, ese máis que necesario, sabémolo, plan de separación axeitada, de formación, de concienciación dos cidadáns para facer unha boa separación en orixe. Señora García, lección sobre de Nostián ningunha. Alégome que coincida en que, non sei se por experiencia propia, supoño, en que teño unha área complexa e vostedes non me deixaron precisamente en moi bo momento. Por lo tanto, señor Rodríguez, decir que sí, que ten razón en moitas das cousas, non pretendo en absoluto en convertirme en unha parte 2 de ningún goberno e por remato xa, señora alcaldesa, queremos unha planta moderna que cumpra cas exigencias da Unión Europea, querémolo pronto, pero querémolo ben, e neso é o traballo que estamos. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Fontán. Non hai enmendas a esta moción, así que procedemos a votación da mesma. Votos a favor. Ben, moitas grazas. Un segundo, por favor. Señora Cendán, escoitou o chamamento á votación? Non, xa me parecía. Imos repetir a votación. Imos repetir a votación porque unha das concelleiras non escoitou o chamamento. Votos a favor da moción? Sí, ben, moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Segunda moción do Bloque Nacionalista Galego sobre a posta en valor da obra El legado de Luis Seoane e acondicionamento do edificio da súa fundación. Non constan enmendas a esta moción. Señor Jorquera. Gracias, señora alcaldesa.
Nesta moción propoñemos a adopción dunha serie de medidas para a posta en valor da obra e legado de Luís Seoane e o acondicionamento do edificio da súa fundación. Luís Seoane foi unha figura chave da cultura galega do século XX, ademais doutras facetas, o seu labor como pintor, grabador ou debuxante convérteno nunha figura referencial da arte do século XX de proxección universal. Para a cidade da Coruña, acoller boa parte do legado e obra de Luís Seoane debería de ser un motivo de orgullo, un elemento de atracción cultural da nosa cidade e unha ferramenta de proxección no eido das artes plásticas contemporáneas, mesmo a nivel internacional. Mais todo isto contrasta coa situación do edificio que alberga a sede da Fundación, que sofre unha grave deterioración que non só dificulta o normal desenvolvemento das súas actividades, senón que mesmo pon en risco a conservación da obra do artista. Entre outros problemas, hai humidades e filtracións que provoca a existencia de numerosas pingueiras no seu interior e a conseguinte proliferación de fungos. Hai pingueiras, entre outras instancias, nas salas de exposicións, bibliotecas ou sala de restauración. Hai ausencia de climatización, pois o sistema está avariado dende hai varios anos. Nas instalacións da Fundación, a temperatura media é de 14-15 graus e a humidade relativa altísima, moi lonxe do exixível nun espazo onde se custodian e expoñen obras artísticas. Estes problemas non só limitan as actividades que se poden desenvolver no edificio e os labores da Fundación, senón que representan un grave risco para a propia colección artística, en particular a obra en papel, máis suscetível de dañarse por esta situación. De feito, xa houbo obras que se viron afectadas. Todo isto ten obrigado a solucións de urxencia, traslado a outros andares do legado que estaba depositado no soto, protección das obras con plásticos e outros materiais, na espera de que se proceda ao saneamento e posta a punto das instalacións. Unha situación, por tanto, vergoñenta, auténticamente terceiromundista. Por iso creemos que é imprescindível que nas previsións para 2021 se contemple a asignación de recursos para corrixir urxentemente esta situación. Hai que demandar da Xunta de Galiza, como membro do padroado da Fundación e institución titular das principais competencias en materia de cultura, que colabore económicamente no acondicionamento do edificio e no financiamento ordinario da Fundación, pero ademais non abonda con iso. A Fundación Luís Seoane, da que presidenta, quero lembralo, a alcaldesa, reúne os vimbios para converterse nun centro de referencia da arte contemporánea galega. Unha aposta aínda máis importante nunha cidade que asistiu en 2018 ao peche do MAC sen que polo de agora se albisque unha solución que permita a súa recuperación. Por iso, na nosa moción, tamén propoñemos que se deseñe un plan de posta en valor do legado e obra de Luís Seoane e que se defina, por suposto, contando co padroado da Fundación, un proxecto museístico para convertir a Fundación Luís Seoane nun centro de referencia da arte contemporánea galega. Polas razóns expresadas, solicitamos o voto a favor desta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para a señora Faraldo. A vida de Luís Seoane foi unha longa viaxe a través do século XX. Formado na época da ditadura de Primo de Rivera, loitador nos anos da República, fuxido en 1936, organizador e promotor da vida cultural no exilio, viaxeiro polo mundo e atento aos múltiples discursos que iban xerando na súa época, Seoane foi testemunha de excepción dese século axitado e convulso. A súa obra vasta e diversificada, o seu pensamento aberto, as súas iniciativas, convérteno nun personaxe destacado no panorama cultural de Galicia e de España, da España do século XX, que axudou a construir co seu esforzo, o seu talento e o seu compromiso. Un home profundamente comprometido coa cultura e a sociedade galega, que contribuiu a engrandecer esta terra a través da súa labor como artista, escritor, periodista, editor, promotor dun gran número de iniciativas culturales ao longo da súa vida. A exposición permanente da obra de Luís Seoane é un agasallo para esta cidade, para un público, ademais, que descubre un artista que no peor dos casos descoñecía.
pero que, aínda coñecendo, situaban a Seoane como pintor ou gravador, descubrindo no museo outras facetas da súa produción, como os tapices ou a súa labor como muralista. Pero destacando como destacamos a urxencia na protección da obra de tamaño artista e a necesidade da súa correcta difusión, como ben comentaba o concelleiro Jorquera, incluíndoa non só nos circuitos culturales e turísticos da cidade, sino dándolle a relevancia internacional que merece, hai outro importante punto a sinalar, que é o propio edificio que alberga a Fundación. Si ben é preciso para calquera espazo municipal o debido mantemento, e máis cando estamos a falar de espazos de repercusión cultural, neste caso falamos dun edificio de alto valor arquitectónico. Sin restarlle ningún protagonismo contido, é dicir, a obra de Seoane, é preciso suliñar a necesidade de preservar e manter o edificio nas condicións adecuadas. A autoría do mesmo, dos arquitectos coruñeses Juan Creus e Covadonga Carrasco, foi un estudo moi ben valorado no seu ámbito. A Fundación Luís Seoane convertiuse nunha peza recoñecida e premiada, polo que tamén é preciso tratala de acordo ao valor arquitectónico que ten. A rehabilitación dun antigo cuartel militar situado sobre a muralla histórica da cidade co seu patio abierto como referencia central para transformarlo no museo que é hoxe. Claro que esta moción contará con noso apoio. Moitas grazas, señora Faraldo. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Grazas, señora Rei. Adianto que imos votar a favor desta moción, aínda que hai unha parte da información, da descripción do problema que facía o señor Jorquera está desactualizada e algúns deses problemas que se resolveron, non os meirandes, non os principais, e que hai algúns matices que facer logo as propostas concretas de acordo, pero compartimos o espírito de fondo, basicamente porque coincide cunha demanda que trouxemos varias veces a este pleno dende que en decembro de hai xa 2 anos, de 2019, unha parte do padroado puxo en evidencia non un problema, o problema xa estaba detectado, sino a magnitude do problema. En realidade, do que se trata, fala a moción do Bloque Nacionalista Galego de previsións orzamentarias deste ano. Que previsións orzamentarias, señor Jorquera, se non hai nin orzamentos, nin traza de que os haxa, non? Do que se trata, basicamente, de cumprir e executar os orzamentos do ano pasado. Leo, literalmente, o acordo asinado coa Marea Atlántica en decembro de 2019 para aprobar os orzamentos que estiveron en vigor durante 12 meses do ano seguinte. Punto número 9. En cultura manteránse as liñas de axudas. Incumprido. Redactarase o proxecto para dotar o barrio de Novo Mesoiro dunha biblioteca. Incumprido. Incrementaránse os recursos destinados a edicións e exposicións. Incumprido. Asegurarase a continuidade do Festival Noroeste mantendo o investimento e o formato e dotando dunha dirección artística escollida a través de concurso público. Incumprido. Por último, reservaránse os recursos necesarios para iniciar as obras de acondicionamento da Fundación Seoane por valor de 800.000 euros que aseguren a conservación do legado do artista. Este, en realidade, é o problema. Isto se asinou en decembro de 2019, isto tiña que estar a tal hora, esta obra tiña que estar licitada e en execución, aínda que naquel momento xa nos mesmos prevíamos a posibilidade de que a súa execución fose plurianual. Logo hai algunhas cuestións que se poderían matizar, seguramente non é o debate, porque o que se pon de manifesto aquí é a urxencia de acometer unha obra que efectivamente está poñendo en risco o legado de Seoane. Creo que é un contrasentido exixir un plan de posta en valor do legado de Seoane, porque para eso existe dende 1996 a Fundación. Ese é o instrumento. Non é necesario un instrumento, por certo, que financia case en solitario este Concello todos os anos e non cunha cantidade menor. Tampouco estamos exactamente de acordo con que a Fundación Seoane necesite un proxecto museístico en sentido estrito, porque non é un museo.
é algo máis que un museo, efectivamente é un centro que ten funcións museísticas, que ten usos museísticos, que ten responsabilidades dese tipo, que están, ademais, negro sobre branco nos seus estatutos, non hai que inventalas, pero é moito máis, en lugar, ou debería ser, e foi en diversas etapas de creación, de produción, de investigación, de difusión en torno á cultura contemporánea, e todas esas funcións son hoxe se cadran máis necesarias aínda porque, efectivamente, o peche do MAC privou a esta cidade non tanto dunha colección, que creo que é o menos valioso do MAC, sino, sobre todo, dun espazo, dun lugar, dunha comunidade profesional e de públicos que se dedicaba a todo iso. En torno a esa cuestión de a que se dedica, cales son os fins da Fundación Seoane e que función debe cumprir o legado de Seoane nese programa, hai un debate pendente, efectivamente, un debate que se arrastra dende hai moito tempo no propio padroado da Fundación e na última xunta ordinaria do padroado se puxo de manifesto a urxencia de abordar ese debate e a presidenta do padroado, que é tamén presidenta desta corporación, se comprometeu a convocalo próximamente, a convocar unha sesión monográfica do padroado precisamente para abordar ese debate. Por último, entendemos o sentido da demanda de implicación da Xunta de Galicia, somos favorables a que a Xunta de Galicia se implique na Fundación Seoane e en moitas outras cousas, pero nos preocupa esa teima, digamos, de sinalar a Xunta de Galicia como a principal titular de un montón de competencias. Pensamos que eso, ás veces, o que redunda en darlle unha coartada aos gobernos locais que non creen nas súas posibilidades, nas súas capacidades e que tampouco exercen as súas responsabilidades, como sospeito, por desgraza, que é o caso deste goberno municipal coa Fundación Seoane. Votaremos a favor, como dixen ao principio. Moitas grazas. Polo Partido Popular, señor Coira. Muchas gracias. Luis Seoane, evidentemente, ya lo hemos dicho aquí, no creo que valga la pena reiterar, o a veces sí, para ver si nos damos cuenta y somos conscientes de la dimensión de la obra de Luis Seoane. Luis Seoane, efectivamente, era un pintor, un grabador, un ensayista, autor teatral, era poeta, fundador de revistas, de editoriales, preocupado por la situación social y política del momento. Un hombre de su tiempo y comprometido con su tiempo y comprometido con la actividad artística. La ciudad de La Coruña tuvo el privilegio y la suerte de que su viuda se acordara de nosotros y que después de acumular durante 50 años un montón de obra y un montón de legado, lo cediera al ayuntamiento y este ayuntamiento creara una fundación a través de la cual nosotros tenemos la obligación y la responsabilidad de mantener vivo el espíritu de Luis Seoane. Hoy, en realidad, lo que más peligra ya no es el espíritu, sino es las obras físicas que están allí depositadas. Somos conscientes todos de la situación tremenda y terrible, yo diría que de parálisis, que atraviesa la Fundación en estos momentos. Tiene un edificio que le imposibilita mantener su actividad principal, que es dar a conocer al mundo la obra de Luis Seoane. No se puede ir a visitar. Yo la última vez que fui allí de visita particular pregunté, ¿y la obra de Seoane? Quería verla. No se puede, no hay. Pero no hay nada expuesto, no se puede. No hay. Mira, ¿y algún catálogo, algún recuerdo, algo de la obra, del autor, una lámina, algo? No, tampoco, no tenemos. Yo me imaginé, pues bueno, un coruñés que va a dedicar una tarde pues a arreglarse, a disfrutar de la obra de Luis Seoane, que llega allí y que resulta que no puede haber nada. Y me imagino que si eso es una persona que viene de fuera y que ve la página web de la Fundación Luis Seoane, ve lo atractivo del edificio, de las instalaciones y lo atractivo de la obra que se deposita allí, pues llega allí y se lleva una gran decepción. Creo que es una obligación de esta ciudad muy grande la que tenemos con esta obra. El Grupo Municipal del Partido Popular va a votar a favor. Creo que es una responsabilidad que tenemos para el mundo ser capaces de resucitar la Fundación Luis Seoane, insisto, para el mundo. Es un legado, tenemos ese privilegio y no podemos tener un edificio con goteras, un edificio que no tiene las condiciones de humedad adecuadas para proteger la obra, cuando es un compromiso que tenemos. Yo sé que la alcaldesa está preocupada, sé que la alcaldesa va a convocar un monográfico
del patronato para solucionar todos estos temas que yo creo que son preocupación de todos los concejales de bien que hay en esta sala. Y creo que todos estamos preocupados por esta fundación y por la obra, por la responsabilidad que tenemos de mantener para el mundo, para el arte y para los estudiantes de arte, para la acción artística que tiene que hacer también esa fundación, tenemos una responsabilidad y, desde luego, no podemos mirar para el otro lado. Votaremos favorablemente. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Coira. Polo Goberno Municipal, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Non ten ninguna dúbida este Goberno Municipal da relevancia histórica e internacional da figura de Luís Seoane e algúns datos evidencian o interese prestado á súa figura dentro do Concello da Coruña. Xa fai algún tempo, non estamos a falar de algo novo, impulso á súa figura dentro do Concello, presidido, ademais, polo mesmo partido que hoxe representa a nosa alcaldesa Inés Rei. Xa o dixeron vostedes mesmos, señor Jorquera, coincidimos unha parte importante da súa exposición. Quero recordar que a creación da Fundación Luís Seoane no ano 1996 levouse a cabo a instancias deste Concello, gobernado entón por socialistas. Concretamente, o alcalde era don Francisco Vázquez Vázquez. A inauguración da súa actual sede no ano 2003 fíxose de novo baixo un goberno socialista, tamén con alcalde Francisco Vázquez Vázquez. Coido que é evidente que non só compartimos interese na posta en valor do legado de Luís Seoane, senón que este partido o ten demostrado con feitos. No 96, creando a Fundación, no 2003, dando pé á sede que hoxe alberga a Fundación. Somos plenamente conscientes dos problemas que acumula o edificio. Somos nós e son os dous gobernos que nos precederon, porque a maior parte desos problemas non son novos. Xa no ano 2014, un informe elaborado polos arquitectos redactores do proxecto alertaba sobre a existencia de filtracións e humidades e tamén dos seus efectos. Nin nese mandato, no 11-15, nin no seguinte, 15-19, se levaron a cabo as necesarias actuacións para corrixir o deterioro dese inmoble. O Goberno que preside a nosa alcaldesa Inés Rei, pola contra, si está a dar pasos nese sentido. A última reunión, celebrada na búsqueda de solucións para a Fundación, celebrouse aquí, no Pazo Municipal de María Pita, hai 2 semanas, entre a Dirección de Cultura e a Dirección da propia Fundación. A Fundación e a súa sede entendemos que foron inxustamente maltratados durante a última década. E nós temos a intención de correxir esa situación e poñer de novo en valor non só o legado do artista, senón o traballo de educación e difusión da cultura que realiza esa entidade dende hai moitos anos. Concordarán comigo, seguramente, en que a Fundación Luís Seoane foi e segue a ser un dos principais focos de difusión artística de Galicia e seguramente o máis importante desta cidade. Por eses motivos, este Goberno Municipal levará a cabo máis pronto que tarde todas as actuacións que están xa proxectadas para dar resposta ás innumerables necesidades que se acumularon ao longo dos últimos 10 anos. Por lo tanto, a nosa posición vai a ser favorable. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Pasamos xa á votación desta moción. Votos a favor. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Última das mocións do Bloque Nacionalista Galego sobre os barrios de Gaiteira, o Montiño e os Castros. Había unha emenda de adición do Partido Popular que xa foi transaccionada por ambos os dous grupos. Señor Jorquera, ten a palabra. Moitas grazas. Nesta moción propoñemos instar o Goberno Municipal a desenvolver unha serie de actuacións nos barrios da Gaiteira, o Montiño e os Castros co obxectivo de recuperar e humanizar o espazo público nestes barrios. Barrios que daquela eran núcleos rurais e mariñeiros cando se incorporaron ao termo municipal da Coruña no ano 1912, froito da anexión do antigo Concello de Oza ao que pertencía. E ao longo do século XX experimentaron un medre explosivo, entre outras razóns por mor da súa cercanía á antiga Estrada das Xubias, a presencia na súa contorna da desaparecida estación
de camiños de ferro Coruña-Termo, coñecida popularmente como Estación do Norte, e debido tamén á expansión do Porto da Coruña cara a San Diego e Oza. Foi un desenvolvemento urbanístico moitas veces desordeado e depredador do territorio, onde prevaleceron os intereses especulativos sobre a procura de espazos urbanos de calidade para veciñas e veciños. E os resultados deixanse ver aínda en numerosas zonas destes barrios. Déficit de prazas e espazos públicos, rúas invadidas por vehículos, carentes de beirarrúas ou con beirarrúas tan estreitas que dificultan a circulación de peóns. As consecuencias deste modelo urbanístico súmase a progresiva degradación de algunhas zonas co paso dos anos. Invítoos a todos vostedes a que fagan un percorrido de vagar polas rúas interiores destes barrios, como fixo o Grupo Municipal do BNG, acompañado de representantes da Asociación de Veciños, edificios e soares abandonados que, aparte do seu grande impacto visual, son focos de sucidade, viais inconclusos dende hai anos, ámbitos en urbanizar convertidos en leira parkings, bancos no medio de supostas zonas verdes comestas polas silveiras. A todo isto súmanse os problemas de accesibilidade derivados do relevo accidentado destes barrios, con rúas de pronunciadas pendentes que ou ben carecen de elementos para favorecer a mobilidade vertical ou ben estes son inadecuados ou atópanse nun deficiente estado de conservación. Non só iso, senón que en algún caso parecen sacados dunha película de ciencia ficción distópica. Invítoos tamén a todos vostedes, neste sentido, a que vayan á praza da Avenida de Oza, na que está o Mercadona. Na parte traseira dos edificios hai unha rampla de pronunciadísima pendente que tiña como función conectar coas rúas da parte alta, pero que literalmente non vai a ningures. Led Zeppelin debeu inspirarse nesta rampla para facer Stairway to Heaven. E estas dificultades de accesibilidade que padecen moitas zonas destes barrios teñen consecuencias agravadas porque hoxe en día unha parte importante dos veciños e veciñas destes barrios son persoas maiores. A Gaiteira, o Montiño e os Castros, como outros barrios da nosa cidade, necesitan dun plan integral de rehabilitación. Mas, mentres non se acometa, son imprescindíveis actuacións decididas que teñan por obxecto humanizar o espazo público, resolver os problemas de accesibilidade e dotar estes barrios de máis e mellores espazos públicos para veciños e veciñas. Polas razóns expresadas, solicitamos o voto a favor desta moción e anuncio, como xa anticipou a alcaldesa, de que chegamos a unha transacción co Grupo Emendante, o Grupo Popular. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Señora Faraldo. Bueno, comezar esta alegación saudando aos veciños e veciñas da Gaiteira, do Montiño e dos Castros. No momento de tomar acta, mantiven o meu papel, que o meu papel como concelleira da cidade da Coruña sería plenamente constructivo, buscando o mellor para os coruñeses e coruñesas. Non vou entrar ao trapo de algunhas insinuacións, señor Coira, porque baixar o barro pois é perder sempre, aínda que gañes, xa sales enlodada. Na nosa formación, un espírito constructivo, buscar o mellor, significa poñer o foco de atención nos barrios e nas súas xentes. Primeiro, os últimos. Nesta moción que trae ao pleno o BNG, preséntasenos a mellora de accesibilidade peonil e rodada e a adecuación dos espacios públicos dos barrios nomeados anteriormente. En similitude coa nosa moción da segunda fase del Viña, onde pedimos un plan integral de accesibilidade, vemos que a problemática se repite en moitos dos barrios da nosa cidade. Existe unha carencia dos cuidados básicos, dándolle prioridade ao vehículo sobre o peón en termos de ocupación de espazo público e xerando, deste xeito, a inseguridade do último. Da mesma maneira, esquécese a adecuación e dotación dos espacios libres e verdes necesarios para o esparexemento e lecer saudable da cidadanía, máis no contexto actual da COVID-19, onde a necesidade dos mesmos fíxose patente. Atopamos algunhas propiedades privadas nun estado de abandono tal que xeran insalubridade e inseguridade para o cidadán e é tarefa do Goberno municipal tomar as medidas precisas para que esta situación non se produza.
Votaremos sí a calqueira medida que mellore a vida da nosa cidadanía e esta é unha delas. Non podemos seguir priorizando o centro sobre os barrios. Para cuidar a nosa veciñanza, unha vez máis, e ante esta moción, votaremos sí. Muchas gracias, señora Faraldo. Por la Marea Atlántica, señora Cameán. Sí, moitísimas grazas. Moi boa tarde a todas e a todos. Antes de nada, gustaríame sumarme tamén a benvida ao señor Varela e, como non, darlle os mellores desexos e que teña os mellores acertos nesta etapa. Ben, anunciamos tamén por parte da Marea Atlántica o noso voto a favor desta moción sobre os barrios da Gaiteira, o Montiño e os Castros, porque nos parece que, como ben di a exposición de motivos, este barrio precisa de actuacións decididas que aborden os seus graves problemas, fundamentalmente en canto á mellora da calidade do espazo público, do funcionamento da mobilidade e da accesibilidade peonil. Ben, dito isto, no anterior mandato, o Goberno da Marea Atlántica realizou varias actuacións no barrio do Castrillón que respondían basicamente a demandas da veciñanza que foron longamente ignoradas. É, por exemplo, o caso da reurbanización das rúas Montiño e Monte das Moas ou a construción dunha beirarrúa no camiño da Igrexa, por exemplo. Tamén se desenvolveron varios proxectos que foron aprobados nos orzamentos participativos, un programa que hoxe, lamentablemente, xa non podemos empregar e a veciñanza xa non pode utilizar porque foi, tristemente desmantelado polo Partido Socialista. Unha destas peticións da veciñanza e destes proxectos que foi aprobados foi a intervención da mellora na Praza Pablo Iglesias, a incorporación tamén dun área biosaudable tan demandada pola poboación de maior idade desta zona ou tamén a área infantil na Praza da Concordia que foi licitada polo Goberno de Xulio Ferreiro en maio de 2019. Algunhas outras accións de mellora do espazo público quedaron tamén listas para a súa execución, como é o caso da tan demandada reurbanización da Praza Interior de José María Hernán Sáez ou tamén como é o caso da iluminación pública con criterios de eficiencia enerxética a través da instalación da tecnoloxía LED. Queremos lembrarlle ao Goberno de Inés Rei varias propostas que quedaron no caixón dos esquecidos, varias propostas dos orzamentos participativos que parten desa base, desas decisións da veciñanza e que, como dicía, deixáronse no caixón dos esquecidos. Refírome á instalación dunha ludoteca no Centro Cívico do Castrillón, refírome a un ximnasio ao aire libre no Parque de Oza, a humanización na Rúa Rafael Várez ou a reordenación do tráfico no cruce entre as rúas Bergondo e a Avenida Casanova de Irís. En relación ao punto 7 dos acordos que hoxe se propoñen nesta moción, parécenos ben, referido ao desenvolvemento, sobre todo, destas actuacións para mellorar a mobilidade vertical, pero tampouco podemos esquecernos de lembrar un proxecto que partiu do impulso da Marea Atlántica, que é o proxecto do ascensor, para evitar ese desnivel no primeiro tramo da Avenida Concordia e que foi non só impulsado polo Goberno da Marea Atlántica, senón consensuado con distintas entidades veciñais, dos Castros, do Castrillón e tamén coa propia Federación de Asociacións de Veciños. Mais nada, como xa adiantei, efectivamente queda moito por facer e imos apoiar o que se propone esta moción. Grazas, señora Cameán. Polo Partido Popular, a señora Cendán ten a palabra. Sí? Sí? Oides, Escoítaseme? verdade? Sí. Vale, boa tarde a todos. Idesme a permitir que antes de entrar en materia, por suposto, de a benvida ao meu compañeiro Juan Carlos, pero que mande un saúdo especial na efeméride do Día do contra o cancro a todos os valentes que estáis lontando contra esta enfermidade e tamén as súas familias. Un día especial no que non poido deixar de recordar aqueles que xa non están entre nós, aínda que sí con nós, e aqueles que xa superaron esta dura proba, a pandemia silenciosa, como agora se lle chama, non? Xa entrando a valorar a moción, certo é que chegamos a un acordo polo que fixemos unha transacción co Bloque Nacionalista Galego, co que facíamos fincapé na importancia de, primeiro,
desenvolver actuacións para mellorar a mobilidade vertical, dándolle prioridade á instalación dunhas escaleras mecánicas nas galerías comerciais da Rúa da Mercé e dun ascensor na Rúa Pintor Vilarchao. Segundo, acometer obras de urbanización e mellora na Ronda de Outeiro, na Avenida do Exército e na Praza da Cubela. E terceiro, instalar unha zona de xogos infantís adaptados na Praza de Claudio San Martín. Son propostas que levábamos no noso programa electoral. Non sei se recordarán, pois non todos os grupos concorreron aos comicios cos deberes feitos. Nós, se o fixemos, son consciente de que o PSOE tomou boa nota porque no primeiro ano do seu mandato dedicouse a facer dos nosos proxectos anuncios, que non, por desgracia, realidades. Naquel programa plantexábamos un proxecto de cidade que pouco ten que ver coa Coruña que hoxe seguimos tendo. E digo seguimos porque perdemos xa 6 anos para pôr en marcha actuacións que devolvan a Coruña ao seu sitio. E, lóxicamente, se falamos da Coruña, temos que falar dos seus barrios. Que hoxe todos os grupos municipais traíamos unha moción para falar deles é, por unha parte, bo, porque significa que todos estamos preocupados polo que hai que estar, que é a mellora das contornas e dos servizos á veciñanza, e, por outra parte, malo, pero para o goberno, porque é indicativo de que algo non se está facendo ben. Señora Cabanas, acumúlaselle o chollo. Hai que facer como aquel programa dos 90 e meter a quinta marcha que do seu nomeamento como concelleira de barrios xa transcorreron 6 meses. Non lle gusta que lle marquen o ritmo, pero en cantas ocasións estivo nos barrios sobre os que hoxe debateremos non só unha, senón 4 mocións, por non falar das nosas 3 preguntas orais ou dos últimos escanos cidadáns. Pero a responsabilidade non é súa, senón dunha alcaldía que nada se preocupou ata o seu nomeamento, momento no que parece que se percataron de que era preciso alguén na que canalizar as moitas peticións da veciñanza. Pois ben, o que pedimos para os castros non é ni máis nin menos que o mesmo que o que pedimos para o resto dos barrios. Porque a falta de mantemento dos espazos públicos e do numeado, así como a falta de limpeza tanto dos hogares en construir edificios desocupados como das vías públicas, é un clamor en toda a cidade. Porque a falta de actuacións para mellorar a mobilidade vertical e peonil é unha constante. Hai que mellorar a sinalética e os pasos de peóns pola seguridade de todos. E porque a falta de acondicionamento dos parques de San Diego e Europa no que a nos toca fan que o deterioro siga o seu curso. Poderíamos seguir? Sí, pero os tempos son chegados, así que déixense de fotos e publicidade e céntrense dunha vez na xestión do día a día. E recorden que gobernan só para unha cousa, mellorar a calidade de vida dos cidadáns e resolver os seus problemas reais. Moitas gracias. Grazas, señora Dacendán. Polo Goberno, a señora Sobral ten a palabra. Gracias, señor Borrego. Señora Cendán, ya hacía tiempo que no nos veíamos aquí, frente a frente, aunque sea a través de una pantalla, y la verdad es que echaba mucho de menos su visión catastrofista de esta preciosa ciudad que tenemos, es cierto. Antes de nada, le voy a contestar a la pregunta que planteo directamente. ¿Cuántas veces he estado en el barrio que nos trae esta moción? Pues le voy a contestar. Además de las reuniones en el despacho, desde que soy concejala de barrios, que han sido 3, he visitado el barrio en 2 ocasiones, durante 2 mañanas enteras, no solo ir y hacer la foto, como hacen otros. O sea que le he dedicado unas cuantas horas. He recorrido cada esquina. Conozco ese Stairway to Heaven que mencionaba antes el señor Jorquera, cada rincón del barrio. Solo tiene que hablarlo con la Asociación de Vecinos y se lo pueden corroborar. Coincidimos con esta moción que presenta el Bloque Nacionalista Galego en el hecho de que los antiguos modelos urbanísticos de planificación y expansión urbana de muchos de nuestros barrios han sido inadecuados y son un reto al que nos enfrentamos a la hora de concebir el presente y el futuro de nuestra ciudad. Este Gobierno municipal es consciente de las limitaciones históricas de los barrios y de sus necesidades y demandas en la actualidad. Y por esto mismo ha planificado y está ejecutando un modelo urbanístico propio del siglo XXI que pivote sobre las siguientes claves. En primer lugar, un modelo de ciudad que priorice la humanización del espacio urbano, regulando el tráfico privado, implementando el transporte público y abriendo nuevos espacios más accesibles para el peatón. En segundo lugar, un modelo de ciudad integradora, con elevada calidad urbana, que refuerce nuestra red de equipamientos públicos, nuestro comercio, que conecte toda la trama urbana y periférica y que ponga en valor el conocimiento de nuestro arte y nuestra cultura.
En tercer lugar, un modelo de ciudad basado en el consenso con todos los actores vecinales, sociales, políticos y económicos. De ahí todas las reuniones y visitas, que se están llevando a cabo por toda la ciudad para llegar a acuerdos con entidades y asociaciones sobre la planificación conjunta de sus barrios. Y en cuarto lugar, un modelo de ciudad que se mantenga en el tiempo, que suponga una transformación positiva y mejora duradera, cuya planificación estratégica en el presente responda a las necesidades del futuro. Todo lo anterior da respuesta a las demandas del barrio que hoy nos ocupa, que es el de Agaiteira, Montiño, Os Castros, un barrio mariñeiro y que sufrirá una gran transformación positiva tras la ordenación del litoral que va a suponer la liberación de los terrenos portuarios. Y también, por eso mismo, en base al mencionado modelo de ciudad que este Gobierno municipal está llevando a cabo, en el pasado año se han ejecutado mejoras de accesibilidad en las calles Rianxo y Avenida da Pasaxe. Se ha creado un aparcamiento disuasorio en Casablanca y se ha llevado a cabo la mejora del parque infantil y de la zona básquet de San Diego. También se ha renovado el alumbrado público a la altura de la Ronda de Outeiro y están programadas reurbanizaciones de las calles Cartagena, José González Chas, Puente y Travesía de Rianxo, además de nuevas zonas verdes, biosaludables y espacio para el deporte juvenil en el entorno de la plaza de José María Hernán Sáez, proyecto, por cierto, señora Cameán, encargado por este Gobierno. Recordar, de paso, que se ha peatonalizado a petición vecinal la calle Monte das Moas. Que este barrio ya es zona 30 para facilitar así el calmado del tráfico y que ya tenemos adjudicada la obra del nuevo ascensor que conecta Avenida de Pasaxe con calle Ortigueira y Vila de Padrón. Además, hemos aprovechado para mejorar la accesibilidad en las 3 paradas de bus urbana de la calle Concordia y Avenida de Pasaxe. También me gustaría mencionar que está en marcha el proyecto del futuro tramo peatonal entre Ramón y Cajal, a Gaiteira, hasta Cuatro Caminos. En definitiva, este Gobierno municipal es un Gobierno de acción, un Gobierno que consensúa, que planifica y ejecuta. Y por ello, el desarrollo sostenible y mejora de cada uno de sus barrios forma parte de las líneas estratégicas de nuestro modelo urbanístico y de nuestra apuesta por A Coruña del siglo XXI. Votaremos sí a esta moción. Muchas gracias. Grazas, señora Sobral. Estando transaccionada a moción, a enmenda, votamos a moción. Hai unha transacción. Unha transacción, correcto. Está transaccionada. Entón, votamos xa directamente. Votos a favor? Están todos, non? Perdón, pois queda aprobada por unanimidade. Pasamos entón a mocións da Marea Atlántica. A primeira é o prezo de enerxía eléctrica. Señora García, ten a palabra. Sí, é un debate conxunto, me parece, tamén con unha moción do Partido Popular. Perdón, disculpe, señora García, porque efectivamente indíqueme o secretario, como teño aquí, non me decatei, que hai unha emenda do BNG. Vale, gracias. Son 4 minutos de intervención, efectivamente. Gracias. Sí, un minuto máis. Bueno, coincidindo coa vaga de frío, a luz, o prezo da electricidade disparouse e estimacións de FACUA, Organización de Consumidores, estiman que se encareceu ata un 29% máis do prezo que costaba o ano anterior. O Goberno esforzouse en explicar o carácter conxuntural desa subida de prezo, pero sabemos que de conxuntural non ten absolutamente nada e que é unha problemática que se repite precisamente cando máis necesidade hai e demanda de electricidade eléctrica, pero sen que se atope unha solución a ese problema. Nos consideramos que a enerxía é un ben esencial, é un ben de primeira necesidade, co que non procede nin comerciar, nin especular, nin condenar a moitas persoas a unha situación de pobreza enerxética. Xa antes da pandemia avisaba Cáritas que 1 de cada 6 fogares ten problemas para manter na súa casa unha temperatura axeitada e o COVID non fixo máis que empeorar esta situación. Empeorala polo revés económico que supuxo para moitos fogares, pero tamén por un confinamento obrigatorio que convertiu a moitas casas en auténticos cárceres de frío.
Hai que actuar e niso parece que estamos de acordo tanto a moción da Marea Atlántica como a moción do Partido Popular. Sin embargo, eu xa lle explicaba a súa concelleira, a señora Peñalosa, que non podemos de ninguna maneira apoiar a moción do Partido Popular tal e como se presenta neste pleno. Xa non só pola traxectoria do Partido Popular no deseño e implementación de políticas enerxéticas, que é unha traxectoria mala, é unha traxectoria de deseñar unha normativa ad hoc para beneficiar as empresas do mercado eléctrico, normalmente grandes corporacións, a costa da pobreza enerxética de moitas familias, a costa duns enormes impactos medioambientais, tanto das enerxías convencionais como das enerxías renovables, e a costa, realmente, dun desenvolvemento moi escaso e moi incipiente das enerxías renovables e de sacrificar a loita contra o cambio climático. Pero, como digo, non se trata só da traxectoria do Partido Popular no deseño de políticas enerxéticas, senón do plantexamento da propia moción. Non entendemos que se actúe sobre o prezo da enerxía sen cuestionar o funcionamento do mercado eléctrico. E esa normativa realmente que limita moitísimas capacidades de actuación das administracións. E, efectivamente, estaríamos de acordo con unha rebaixa de impostos, pero unha rebaixa de impostos con unha perspectiva da xustiza social, unha perspectiva de redistribución e unha perspectiva de protección do recurso e do aforro enerxético, que son aspectos que están absolutamente ausentes da súa moción. Traemos unha serie de propostas que afectan a estes dous ámbitos. En primeiro lugar, a actuación sobre o propio mercado eléctrico e o cuestionamento dese réxime de definición de prezos, os beneficios caídos do CEO e ese réxime de casación que dá lugar a unhas situacións absolutamente difíciles de comprender, e tamén actuar sobre o marco fiscal e o marco regulado polo Goberno, dende dous puntos de vista, implementando criterios de xustiza social e implementando tamén criterios de protección medioambiental e loita contra o cambio climático. Concretamente, nos gustaría que o peso da parte fixa da factura diminuíra en relación ao peso da parte variable. Nos gustaría tamén que se producira unha reducción do IBE, pero unha reducción que beneficie os consumos máis baixos e simultaneamente se estaría atendendo a dúas cuestións. Primeiro, o da vulnerabilidade social e os consumos baixos, os das fogares máis vulnerables, e, por outro lado, habería aí uns incentivos ao aforro enerxético, que creemos que son benvidos e teñen que ir por aí os tiros. Creemos que a fiscalidade se debe reformar para establecer un mínimo vital garantido de enerxía, igual que funciona co tema da auga. Creemos que hai que mellorar o funcionamento do bono social en dúas direccións, que chegue a máis persoas e que chegue máis rápido, incluso con procedementos xa de oficio por parte das administracións. Creemos que hai que primar o aforro enerxético impulsando a rehabilitación de vivendas e, por suposto, crear operadores enerxéticos, empresas enerxéticas públicas tamén a nivel municipal que incrementen a soberanía da administración, a soberanía dos concellos de cara á xustiza social e ao medio ambiente. Recuperamos eses acordos establecidos entre a Marea Atlántica socialista para crear a Oficina da Enerxía como punto de apoio á cidadanía para reducir o prezo da factura e incrementar o aforro enerxético, e pedimos, por favor, que se manteña o consumo de electricidade 100% renovable no Concello como se instaurou xa en 2018. Moitas gracias. Grazas, señora García. Estaba posto o contador a 3, pero xa contei os 4 con un poquinho máis de marxen, porque a intervención será de 4 minutos, como tiñan vostedes pactado na xunta de portavoces, pero xa cumpriu ben o tempo. Recordar que, como non o dixen o avisar da moción, estamos debatendo as dúas da enerxía, ainda que as votemos despois por separado. Ten a palabra a señora Faraldo, 4 minutos. Bueno, primeiro de nada, amosar a nosa ledicia. Esta moción coincide con parte do programa electoral de Podemos estatal e con algunhas das disposicións establecidas no acordo de goberno entre Unidas Podemos e o PSOE. Xa anunciamos o voto favorable á moción. En canto aos puntos, vamos a ir punto a punto. No punto 1, decir que o acordo do goberno incluye 4 compromisos específicos a este respecto, que
aparecen na moción. Elaborar un plan de reforma do sistema eléctrico que favoreza a transición hacia a descarbonización e uns precios asequibles para o consumidor e empresas, impulsar a elaboración de normas legais para reformar o mercado eléctrico, cambios normativos necesarios para o funcionamento do mercado eléctrico para acabar coa retribución coñecida como beneficios caídos do ceo e revisar os pagos según capacidade. No punto 2, lembrar que durante o ano pasado o Goberno xa levou a cabo unha serie de medidas encaminadas a reducir a factura da luz, logrando reducir o precio no mercado mayorista en torno ao 40%. Non obstante, apoiamos calquera outra medida de urxencia que se poida implementar dirixida a evitar o encarecimento da luz. Nos puntos 3 e 4, con relación ao IVA enerxético, si bien non se alcanzaron acordos co PSOE, desde Podemos mantemos a proposta do noso programa electoral, baixar o IVA ao 10% de todos os suministros básicos, calefacción, auga, electricidade, dos consumidores vulnerables. E unha reforma da directiva do IVA con plus do 4% nos artículos de luxo que pasarían ao 25%, así como a rebaixa en alimentos, bebidas non alcohólicas, higiene femenina, etc. No punto 5, permítaseme unha pequena anotación. O primer apartado deste punto di a concesión automática e de oficio a través dos datos da Axencia Tributaria, a Seguridade Social e Servizos Sociais. Existen impedimentos técnicos, legais e de disponibilidade de recursos para facelo efectivo nestes términos. De acordo con facilitar todo o posible o acceso ao bono social e a súa concesión cun informe positivo dos servizos sociais. Pero esta proposta non entra niso, sino na introdución dun mecanismo automatizado que se nos antoxa inviable. Votaremos que sí, pero convencidas de que este punto vai precisar ser revisado. Suliñar que no acordo do Goberno contémplase a reforma do bono social nos seguintes termos. Bono social, os máis vulnerables, nosa prioridade de acción, o que xa é moi delatador. No punto 6, contempla tamén o acordo a inclusión de partidas de 1.661 millóns de euros destinados a programas de rehabilitación que se suman aos 569 millóns destinados para a vivienda social. Son un total de 2.250 millóns de euros que casi multiplican os 475 destinados á vivenda nos últimos presupostos xerais do Estado do Partido Popular do 2018. Os puntos 7 e 8, de novo, na línea das propostas políticas de Podemos. De xeito xeral, a moción vai na liña dos acordos de goberno, lembrando que desde Podemos damos un paso máis alá coa protección e promoción do autoconsumo e, sobre todo, considerando prioritaria a implantación doutra medida, a creación dunha empresa pública eléctrica. Insisto, votaremos sí. Moitas grazas, señora Faraldo. Foi por error que se lle deu a palabra antes do Partido Popular. Pedimos desculpas. Ten a palabra o Partido Popular tratándose dun debate conxunto. Despois irá o Bloque Nacionalista Galego e despois o Partido Socialista. Polo Partido Popular intervén señora Peñalosa. Sí, adiante, cando queira. En el Salón Municipal y a los que están de manera telemática y a los que nos siguen a través de streaming. Y lo primero, dar nuestra bienvenida y mi bienvenida a nuestro compañero Carlos Varela. La subida histórica de la electricidad en enero del 2021 en plena ola de frío ha supuesto un incremento de la factura para los consumidores de entre un 27 y un 30%. Aunque el Gobierno hablaba de solo unos euros. Las explicaciones que nos dieron fueron: la subida de la electricidad es puntual, además supondrá apenas unos euros en enero, decía Teresa Rivera, ministra de Transición Ecológica. O la culpa de la subida es del oligopolio y de las puertas giratorias, decía un vídeo de Podemos. Anteriormente, Sánchez decía que la subida de la luz de un 8% era prueba del fracaso de la política energética de Rajoy. Y Iglesias decía que disparar la factura de la luz en un día como hoy solo demuestra la codicia de las eléctricas. Si el Gobierno lo consiente, será cómplice. La vida desde Moncloa y Galapagar ahora se ve distinta. Podemos tenía en su programa bajar la luz
un 10% el IVA y ahora se excusan en ser el socio minoritario del Gobierno. Para otras cosas han tenido tiempo, voluntad y fuerza, elaborando decretos que promueven la ocupación, atacan la independencia judicial, la escuela concertada, etc. Hace gracia que hablen de puertas giratorias y ya han sentado en el Consejo de Nagas a Cristóbal Gallego, asesor del Partido Morado en materia energética. Ahora hablan de que la luz sube por el aumento de la demanda, pero obvian que el 60% de la luz se debe al IVA el 21%, al impuesto especial de la electricidad el 5,11%, a impuestos sobre el valor de la producción de energía eléctrica el 7% y a costes regulatorios derivados de la gestión política. Unos costes que el actual gobierno de PSOE y Podemos no quieren rebajar, aunque está en su mano. Se intentan escudar en la Unión Europea para no bajar el IVA de la electricidad, pero varios países europeos tienen tipos más bajos que España en la tarifa que afecta a los consumidores. Francia el 5,5%, Portugal el 6%, Italia el 10% o Grecia el 13%. Con relación a la moción de la manera, solo recordar lo que decía mi compañero el señor Rodríguez hace un año. Habrá que analizar con mucha atención que como medio propio del ayuntamiento en masa reciba, de ser el caso, la encomienda o encargo para su creación y sea ajustado al fin que se persigue, que en ese momento se acredite la suficiencia e idoneidad de medios propios y, por último, que la encomienda o encargo, además de ser la opción más eficiente para el ayuntamiento, no ponga en riesgo la solvencia económica de Malsa. Y, señor Jorquera, respecto a su enmienda, una pregunta fácil. Cuando enmiendan mociones, ¿tiran de decálogo de pensamiento o piensan lo que piden? Porque lo que tenemos claro es que ustedes son un partido nacionalista, pero no vemos tan claro su parte de gallego. Ustedes han sentado en la Moncloa a un señor que solo piensa en el eje mediterráneo y se olvida del eje atlántico, que condona la deuda del puerto de Valencia y se olvida de La Coruña, que hace un estatuto para las electrointensivas que no sirve ni para Alu Ibérica ni para Alcoa, pero sí para las catalanas, que rebaje el peaje de las autopistas de toda España y sube las gallegas. ¿Y ahora quieren discriminar de nuevo a Galicia? Para dejarnos de demagogia, vamos a poner números a su propuesta. Según los últimos datos publicados, por supuesto varían año a año, pero nos sirve para evaluar, Galicia produjo en el 2017 26.400 gigavatios hora, de los cuales 10.900 procedían de esas dos centrales que su amigo, el señor Sánchez, ha decidido cerrar y dejar en la calle a los trabajadores de las comarcas de Aspontes y Meirama. Es decir, quitando esas dos centrales, Galicia produjo 15.586 gigavatios hora y en el mismo periodo consumió 18.570 gigavatios hora. Galicia ahora es deficitaria en energía, gracias a Sánchez y a Iglesias, al PSOE y a Podemos, a sus socios, señor Jorquera. Si ustedes nos hubieran propuesto esto hace unos años, claro que hubiéramos votado que sí, pero actualmente, teniendo en cuenta el cierre de Aspontes y el plazo inmediato del cierre de Meirama, Galicia se va a convertir en una comunidad deficitaria de energía. Vamos a tener que importar aproximadamente el 20% de lo que consumimos. ¿Y ustedes quieren que se favorezca a las comunidades excedentarias? Por eso no admitimos su enmienda, no a perjudicar nuevamente a Galicia con su ayuda. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Peñalosa. Turno para o Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Moitas grazas. Per que costa tan a energía? Dado que falaba a señora Peñalosa das portasinatorias e agora que se achegan as eleccións catalanas, animo a todos os membros da corporación a que vexan este sketch de Polonia. Per que costa tan a energía? Ben, neste sketch, Pedro Sánchez está con Carme Calvo, dille que está moi preocupado co precio da electricidade e quere baixar a electricidade. E Carme Calvo contéstalle, eso é moi difícil. Non houbo goberno que o conseguise. Pedro Sánchez, escéptico, pregúntalle, e por que, Carmen? E di, non o sei, pero mira, teño un amigo que estivo en gas natural e seguro que lo sabe.
Voulle preguntar, e chama. E quen contesta? Felipe González. Pero resulta que Felipe González tampouco o sabe. Así que di, tranquilos, teño unha amiga que estivo en Endesa e seguro que ela o sabe. E chama. E quen contesta? Elena Salgado. Pero resulta que ela tampouco o sabe. Así que chama outro amigo que estivo noutra eléctrica. E quen contesta? Pedro Solbes. E tampouco sabe o porqué. E así van desfilando Luís de Guindos, exdirixentes de CIU, Aceves, Manuel Pizarro e un longo etcétera, por suposto, até acabar en José María Aznar. O mesmo José María Aznar, artífice da lei do sector eléctrico, que agora o Partido Popular pretende modificar. Tarde piou unha lei do sector eléctrico que está na raíz, na orixe de moitos destes problemas. Pero miren, por moito que o sketch de Polonia sexa un sketch xenial, a cousa non é para tomala a broma. Vivimos nun país que é un grande produtor eléctrico, logo contestarei a señora Peñalosa, pero hai persoas que viven a carón dunha liña de alta tensión e pasan frío porque non teñen para pagar a factura. De feito, hai estudos que afirman que perto do 10% dos fogares galegos atópanse en situación de pobreza enerxética. Do mesmo xeito que hai moitas empresas que poden pechar e algunhas están pechando xa por non poder asumir os custes enerxéticos. Coincidimos cos puntos que inclúe a Marea na súa moción, por iso só propomos a inclusión de un novo punto para instar o Goberno Central a establecer compensacións tarifarias ás comunidades produtoras excedentarias de enerxía eléctrica para abaratar a factura da luz, actuando sobre o custo do transporte de forma que se compensen os custos sociais e ambientais producidos. Se Galiza tivo que asumir os custos sociais e ambientais para fornecer de electricidade a outros territorios, é xusto que se establezan mecanismos de compensación. Pero, ademais, este compromiso está recollido no acordo de investidura suscrito no Congreso entre o Partido Socialista e o BNG e, por tanto, exiximos que se cumpla. E resulta que coincidimos na súa redacción formal tamén cos puntos que propón o Partido Popular. De feito, moitos deles os leva demandando o BNG hai moito tempo. Reclamamos a aplicación dun IBE superreducido do 4%, cando menos o consumo doméstico. Estamos de acordo en rebaixar o tipo de gravame do imposto sobre o valor de produción de enerxía, porque agora o que está pasando e o que o seu custo se está repercutindo na tarifa, por iso creemos que o que hai que facer é gravar máis os beneficios das eléctricas en vez de gravar a produción, e estamos de acordo tamén en que determinados custos deben asumirse con cargos orzamentos do Estado, como fan outros países, en vez de trasladalos á factura. Que acontece? Ese é o noso problema a hora de definir a posición de voto nesta moción, señores do Grupo Popular. Que vostedes agora están propoñendo que se faga todo o contrario do que vostedes fixeron cando tiñan responsabilidades de goberno. Exactamente todo o contrario. E, ademais, terán que comprender vostedes que a intervención da señora Peñalosa ponos moi difícil o voto a favor. Porque, mire, di que se isto o tiveramos plantexado no seu momento, terían votado a favor. Se o temos plantexado reiteradísimas veces e sempre tivemos en contra o voto do Partido Popular, se o plantexei aí como voceiro do BNG no Parlamento Galego e o PP sempre se opuxo. Como se pode ter, perdón, tanto cinismo ou tanta hipocresía? Miren, e de momento Galiza é produtora excedentaria na produción de enerxía eléctrica. Se se consuma, por suposto, o peche da térmica de Meirama e da térmica das Pontes en alternativa, esa situación pode variar a non ser que este país desenvolva o seu enorme potencial no campo das enerxías renovables. Enerxías renovables, por certo, que foron paradas por un goberno do Partido Popular. Aínda así, como mostra de boa vontade, porque o que se van a votar son os puntos concretos que enumera o Partido Popular, aínda que está dicindo agora todo o contrario do que practicou. Imos demostrar que nós sí que temos boa vontade, señora Peñalosa, e aínda así tamén votaremos a favor da súa moción. Moitas grazas, señor Jorquera. Polo Grupo Socialista, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. A veces os plenos das grandes cidades acabanse convertindo en plenos que parecen de cámaras legislativas, non? Non vou decir da ONU, pero
fin, tan ben. Pois neste mesmo pleno, este goberno trouxe unha modificación dunha ordenanza para baixar o prezo da auga, o prezo de depuración ás pequenas empresas que o están a pasar mal a causa da pandemia, non? Algo que dependía de nós. Tamén temos un compromiso, señora García, que seguiremos impulsando para un operador enerxético, tal como vostede coñece. E, efectivamente, estamos de acordo, como non podíamos estar de acordo, coa aplicación de bonificacións nas tarifas de servicios básicos a todos aqueles que as precisan. Na luz tamén, e máis, o Goberno Socialista de España, o Goberno que preside Pedro Sánchez, está a estudar unha fonda modificación do sistema fiscal da electricidade e xa existe na actualidade un anteproxecto de lei para restar custes ás renovables e poder abaratar o recibo ata un 13%. O que pasa é que en España hai un debate bastante hipócrita en torno á enerxía. Permítame que non me ateña ao argumentario, porque ter este tipo de debates e non decir algunhas verdades da hipocresía que hai na que se require o abaratamento da enerxía, se deixa de producir debates reais sobre o conxunto da enerxía, como, por exemplo, condenar que se poida falar da enerxía nuclear, pero non nos importa que esa mesma enerxía comprarlla a Francia e a Marruecos, que é o que está pasando agora mesmo. Claro, este tipo de cousas son moi propias de cando os debates se fan a golpe de tuit e cando se lle promete á xente que non vai a ter que pagar a electricidade, como pasou no ano 2014, cando os que viñan a inventar a roda decían á xente que non iba a ter que pagar, que non se preocupara que a luz xa non a iban a ter que pagar. O que pasa é que agora, cando chega o momento de dar trigo, supoño que todos descubrimos un pouco máis a complexidade. Por iso falo de feitos, do que está a facer o Goberno de España. De feito, foi un goberno socialista o que o 5 de outubro de 2018 ampliou por decreto lei os supostos do bono social eléctrico e creou o bono social térmico. En abril do 2019 aprobouse tamén con un goberno socialista presidido por Pedro Sánchez a Estrategia Nacional contra a Pobreza Enerxética. E é certo que este goberno municipal tamén ten adquirido compromisos, como dicía a señora García, por iso vemos con millores ollos a súa proposta, a proposta que plantea a Marea Atlántica. Creo que falar por parte do Partido Popular da enerxía e da electricidade e facelo con tan pouco rigor, pois a verdade é que non é propio dunha forza que tuvo responsabilidades de goberno durante moito tempo tamén no Estado. Non podemos estar de acordo coa iniciativa que presenta aquí o Partido Popular. E máis, sabemos que o Partido Popular tampouco está de acordo con isto. Ao señor Rodríguez gustoulle moito poñer exemplos cinéfilos. Eu diríalle que dos creadores do imposto ao sol, que todos recordamos, agora chega a nova película, Maxia no recibo. Vostedes teñen solucións que cando estuveron no goberno, pois non as atoparon. Podría dicir, señor Jorquera, e o digo, que a verdade é que vostede ocurrente frente àquilo que decían, que si era aburrido. Eu sempre vin que era unha persona ocurrente. Non vou a pedir aquí a beatificación para que ninguén se poña nervioso. Xa sabe que coincidimos en moitas cousas. Os membros dos consellos de administración non son de todos os partidos que alcanzan unha certa representatividade. Vostede citounos a casi todos, aos nacionalistas de Convergencia e Unión, do PNV, os do Partido Socialista, os do Partido Popular. Hai bastante hipocresía con eso, porque os seus tamén participaron de consellos de administración, de outros, dos consellos de administración das caixas galegas. Si, o digo para que non teñan a tentación de... Que é porque se poñen nerviosos? Si eu escoiteinos atentamente cando dixeron que o expresidente do goberno, Felipe González, formara parte do Consello de Administración dunha eléctrica 16 anos despois de ter sido presidente do goberno. Porque se poñen nerviosos. É que os seus compañeros nacionalistas non teñen estados nesas famosas caixas que non se sabe moi ben por quen eran dirixidas e nas que pasaron bastantes cousas. Vostedes tamén formaron parte dos consellos de administración. Se son un pouquiño humildes.
E remato, señora alcaldesa, e non veñan a pensar que aquí non hai ninguén virxen que se sepa, Con cordialidade e sin gratitude, pero a min tamén me gustan algúns sketches máis de Polonia, pero tamén me gusta que a xente respete a legalidade, empezando polos independentistas cataláns. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Ben, imos proceder á votación por separado. Os propoñentes da moción da Marea aceptan a emenda do Bloque Nacionalista Galego? Si, queda incorporada. Vale. A propoñente do Partido Popular xa dixo que rexeitaba a emenda do Bloque, correcto? Sí, ben. Pois imos proceder en primeiro lugar á votación da moción da Marea Atlántica xa coa emenda incorporada. Votos a favor da mesma? Moitas grazas. Votos en contra? Abstencións? Ben, pois queda aprobada esta moción. Agora imos coa do Partido Popular. En primeiro lugar, votaremos a emenda de adición do Bloque Nacionalista Galego e, posteriormente, de non prosperar, a moción. Votos a favor da emenda do BNG. Moitas grazas. Votos en contra? Moitas grazas. Abstencións? Ben, decae a emenda. Votos a favor da moción do Partido Popular? Grazas. Votos en contra? Moitas grazas. Decae a moción. Segunda das mocións da Marea Atlántica sobre a vacinación das traballadoras do SAF. Consta unha emenda de adición da concelleira non adscrita, unha emenda de substitución do Partido Socialista e unha emenda de adición do Partido Popular. Señora Cameán, ten a palabra cando queira. Sí, sobre as emendas presentadas, vais a aceptar, en primeiro lugar, a emenda presentada pola concelleira non adscrita, vais a aceptar a emenda presentada polo Grupo Popular, pero a última delas, a 9644/2021, e non se vai a aceptar a do Partido Socialista porque elimina algunhas das demandas das propias traballadoras. Ben, quero comezar saudando as traballadoras da plataforma de SAF Galiza, hoxe temos aquí algunha delas no pleno e a todas as que nos poidan estar vendo neste momento por streaming. Esta moción que hoxe presentamos aquí ten única e exclusivamente unha motivación, eu creo que de sentido común, que é coidar de quen nos está coidando, coidar de aquelas persoas que están na primeira liña salvando vidas e que, lamentablemente, non están nas mellores condicións. Recentemente foi elaborado e publicado un estudo que facía unha análise daqueles sectores profesionais que están sendo máis afectados pola COVID, que están sendo máis contaxiados. En segundo lugar, tiñamos as traballadoras dos servizos de axuda no fogar. Non se pode entender que con estes datos na man non fosen das primeiras persoas chamadas tamén a vacinarse, cando sí que é certo que outras profesionais de residencias sí que foron vacinadas prioritariamente, igual que, como é lóxico, os profesionais e as profesionais sanitarias. E ben, hoxe tamén, antes de entrar tamén a desenvolver un pouco máis a moción, gustaríanos solicitarlle ao Grupo Popular hoxe explicacións pola recente noticia que saltou onte nos medios de comunicación, na nosa opinión profundamente lamentable, que foi que a responsable delegada de DomusVi, esa empresa, esa rede de residencias na que máis maiores morreron en Galicia, parece ser que esta responsable foi vacinada nada máis e nada menos que pola Xunta de Galicia, e sí que agradeceríamos xa non só este grupo municipal, senón creo que as veciñas, os veciños e as galegas unha explicación por parte do seu grupo, porque xa lles digo que é absolutamente intolerable que as persoas que están na primeira liña salvando vidas non estean vacinadas e que outras
sí que poidan saltarse as regras que foron establecidas. Na nosa cidade, aproximadamente 300 traballadoras neste servizo, nun servizo que está precarizado, feminizado e que ademais é un reflexo do escaso valor social que lle estamos dando a cuestións que son imprescindibles para a vida, que son nada máis e nada menos que os coidados. E sí que é certo que non están tendo todas as medidas de prevención necesarias. Non o tiveron no momento inicial da pandemia, pero tampouco teñen eses recursos suficientes agora. Pensemos que neste momento unha traballadora do Servicio de Axuda no Fogar conta únicamente con unha máscara cirúrxica por día. Un auxiliar do Servicio de Axuda no Fogar móvese diariamente por 5 domicilios. Botemos contas e pensemos se isto ten algún tipo de razonamento e de lógica. É absolutamente grave, hai que subsanalo e, dende logo, non podemos falar dun servizo, decir que é absolutamente imprescindible para a vida e despois non garantizar as súas condicións. Eu quero recordar, xa moi brevemente para rematar, unha intervención que tivemos aquí en xullo do ano pasado, dunha traballadora do SAF que nos lembrou cal é o labor que realizan e imprescindible que é para moitas familias, para moitas usuarias, así que solicítolles a todas as concelleiras e concelleiros o voto favorable para coidar de quen coida. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Cameán. Señora Faral, do seu turno. Bueno, en primeiro lugar, saudar as traballadoras do SAF que nos están vendo e agradecer a súa labor en primeira liña desta pandemia. Anunciamos xa o noso voto favorable a esta moción, incluíse ou non incluíse a nosa emenda. Porque se algo nos deixou clara esta gran crise social é que a falta dun sistema público de cuidados e a precariedade das nosas persoas dependentes, das traballadoras e das traballadores que cuidan a quen máis queremos. A nosa emenda vai en dúas liñas que queremos destacar. Por unha banda, o compromiso das empresas concesionarias co público debe non só comprometerse a facer campañas de sensibilización entre as familias, sino que isto debe de estar protocolizado e recollido para ser avaliado e auditado pola Administración para garantir o seu cumprimento. Ademais, creemos que debe aplicarse o modelo dos grupos burbulla en circunstancias da pandemia. Si ben creemos que debería ser habitual que as familias tiveran sempre as mesmas traballadoras de referencia, o que é unha demanda histórica por ambas partes, en pandemia isto debe de ser aínda máis necesario para garantir a saúde de unhas e de outras e o seguimento e rastrezo ante posibles contaxios. A outra liña vai na dirección de dotar das mesmas medidas de seguridade as coidadoras familiares que, ao abeiro da lei da dependencia, se acollen a dita función, suplindo, unha vez máis, as carencias do sistema baseado no modelo familiarista. Cuidadoras familiares que deben de ser incluídas no plan de vacinación e no centro dos seguimentos con test PCR cunha periodicidade mensual. Polo demais, consideramos esta moción absolutamente necesaria, como calqueira mellora nas condiciones laborais dos sectores que soportan o traballo invisible dos cuidados que é central. Pidamos a todas as administracións que se tomen en serio un sistema público de sostenimento da vida que a dignifique a vida das persoas coidadoras, as das coidadas e as das súas familias. Sistema de sostenimento vital, público e de calidade. Con respecto ás emendas presentadas polos outros grupos municipais, pois a do PSOE íbamos votar que non, se dice que se rexeita, pero sendo unha emenda de sustitución, creemos que elimina o obxectivo desta primeira moción da que presenta Marea Atlántica. E, ademais, insta o Concello a facer algo que está precisamente nas mans da señora Neira, polo que agradeceríamos que, en lugar de facer unha emenda, pois se comprometa a facer o que nela se pide, sen necesidade de incluílo como emenda. Con respecto á engádega do PP, vemos que non perde ocasión de intentar golpear o Goberno do Estado, que non está a facer outra cousa que recuperar o que o PSOE recortou. É o Goberno actual o que incrementou o orzamento para a dependencia nun 34% para o 2021, ata os 2.350 millóns de euros que supón reverter os recortes do PP nun só ano. Dito isto, comprenderán que votaríamos non a unha emenda mentireira que tenta desviar o foco de atención da situación das traballadoras do SAF,
convertíndoa nunha ferramenta de ataque ao goberno, dun goberno, ademais, no que nos alegramos que non estean nun momento de crisis brutal coas súas políticas austericidas e os recortes para as maiorías sociais, co cual tamén nos alegramos de que se rexeite por parte de María Téntaca esta emenda. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, a señora Beira. Creo que aceptaron a emenda, pero digo, non sei, creo que a señora Camián aceptou a emenda do PP, pero, bueno, digo por si quere logo cambiar o sentido do voto. Señora Beira. Grazas, señora Rei. Dai a miña cara de desconcerto porque xuraría que a señora Camián dixera que aceptaban a emenda do Partido Popular e non distorsiona exactamente a moción nin lle quita importancia ás reivindicacións do persoal do Servizo de Axuda no Fogar, senón que ven incidir nun problema de financiamento que ten a dependencia e que ten desde hai tempo, non? E que ten que corrixirse para Galiza, porque Galiza, efectivamente, ten unha poboación máis avellentada que o resto do Estado e que ese financiamento ten que estar axustado, non? E, ademais, claro, a cuestión da dependencia é unha cuestión complexa, non? Desde que é unha legislación estatal, con un financiamento estatal, logo un financiamento autonómico, e logo unha xestión municipal que complexiza moito toda a xestión, non? E unhas valoracións por parte da Xunta, que, por certo, non dan chegado, e niso eu creo que a emenda do Partido Socialista sí que incidía na listaxe da garda das propias dependentes, que creo que tamén é importante. Pero, en todo caso, independentemente de que non se acepte a emenda do Partido Socialista, nos imos votar a favor da moción da Marea Atlántica tal e como se presenta. Porque, evidentemente, as persoas, as mulleres do Servizo de Axuda no Fogar realizan un labor invisible. E digo mulleres porque un traballo feminizado, é un traballo pouco valorado, é un traballo moi sacrificado, un traballo precarizado, un traballo cuns salarios tremendamente baixos para o increíble labor que fan. E fan un labor moi importante nun momento onde temos que reformular os cuidados tal e como estemos plantexados na nosa sociedade. Son cuidados na casa, e iso hoxe en día é un valor moi elevado. Ter os cuidados dos maiores na casa é algo absolutamente imprescindível. Pero, para que estes maiores que están na casa estean protegidos, as súas traballadoras, as traballadoras que van coidar deles tamén teñen que estalo. E o problema da desatención na protección das traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar non vende agora da pandemia. Agravouse coa pandemia, pero vende antes. Antes xa tiñan problemas para que lles fornecesen de material de protección. Antes xa tiñan problemas para que se identificasen incluso os perigos que podían ter nos diferentes domicilios, non? Digamos, a valoración do risco que podía haber nos distintos domicilios. Ese problema xa se viña arrastrando e agravouse agora coa pandemia. E, efectivamente, teñen que ser persoal prioritario para a vacinación, porque están en contacto directo, porque están de domicilio en domicilio, porque tratan distintos dependentes en función dos días e demais. Non hai esa estabilidade, digamos, no trato da que falaba a señora Faraldo, que sí que sería desexável. Polo tanto, é fundamental que se lles vacine e que se lles vacine pronto. Non se chaman Josefina, pero meréceno. Eu comparto a reivindicación da señora Cameán de que o Partido Popular, que a Xunta de Galiza, os Sergas, ten que pedir desculpas por ter vacinado a conselleira delegada de DomusVi e o seu irmán colándose nas listas de vacinados, como a alcaldesa de Boimorto, tamén, por certo, do Partido Popular. É unha auténtica vergoña. Teñen que pedir desculpas, porque mentres Josefina se vacina, as traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar pois están
con unha mascarilla ao día. É unha auténtica vergoña. Muchas gracias, señora Beira. Turno para o Partido Popular. Señora Gutiérrez. Gracias, señora Rey. Una vez más hablamos del servicio de atención. ¿Se me escucha? ¿Sí? Una vez más hablamos del servicio de atención en el hogar a cuyas trabajadoras saludamos. Desgraciadamente, este tema nos transporta a una famosa película llamada El Día de la Marmota. Este pleno va de cine, en el que su protagonista revive diariamente las mismas situaciones porque nada hace de diferente para solventar este misterio, más allá que dejarse llevar. Exactamente esta es la situación que vivimos en este ayuntamiento con las deficiencias del servicio de atención en el hogar. Periódicamente y con ciclos cada vez más cortos vuelven las múltiples deficiencias, bien por falta de profesionalidad de las empresas o bien por la carencia que el personal sufre de forma continuada. Curiosamente, estas mociones son aprobadas de forma unánime, por lo que parece lógico que desde la Concejalía de Bienestar se tomaran las medidas que tan claras vemos y que todos aplaudimos. Pero esto no es la realidad y podemos preguntarnos ¿por qué? ¿Es acaso discutible la importancia y la necesidad de este servicio? Yo diría que no, que el SAP es el soporte de muchas familias para sacar adelante la vida de sus ancianos y de las personas dependientes. Y si es tan importante, ¿existe una correcta evaluación de la diversidad de funciones que realizan los trabajadores, de la dificultad del desarrollo de las mismas, de las herramientas necesarias para ejercerlas y, por supuesto, y no menos importante, por el momento que vivimos, de los recursos preventivos imprescindibles que deberían de estar empleando? Desconozco si existe o no esta evaluación. No obstante, la realidad aflora una vez más a pesar de las diversas mociones aprobadas. No se aprecia cambio alguno en la gestión de las empresas. Tampoco esperaba yo que de forma voluntaria lo hicieran, pero confiaba en que ante el reconocimiento unánime de la trascendencia del servicio, el Concello realizara las oportunas acciones para fiscalizar su ejecución. Y que a mayores se asegurara de que empleados y usuarios, un colectivo altamente vulnerable por su edad y su condición, y los trabajadores del SAC, que recorren residencias y domicilios atendiendo a múltiples familias con el riesgo de convertirse en vectores de contagio, redujeran al máximo los riesgos. Por otro lado, creo que es importante repartir adecuadamente las responsabilidades, por lo que les recuerdo al bloque progresista que la necesidad de que el Estado cumpla con su obligación de cofinanciación al 50% de los servicios a la dependencia. Por desgracia, actualmente el reparto es del 76% por parte de la Xunta frente al 24% por parte del Estado. Si este compromiso se adquiriera y se ejecutara, sería viable incrementar el precio devaluado de la hora de este servicio municipal. En cuanto a la estrategia de vacunación, esta comunidad autónoma estaría preparada para administrar todas las vacunas a cualquier grupo de individuos. El verdadero problema es que las vacunas no llegan en número suficiente a nuestro territorio. Nuestra postura, una vez más, será de apoyo a esta moción, porque es necesario resolver los cientos de demandas que diariamente realizan los usuarios, porque es imprescindible que el personal que presta el servicio lo haga con todas las herramientas necesarias y con los parámetros de seguridad que requiere esta situación, porque uno de los principales problemas es la devaluación del coste del servicio y las condiciones laborales de los trabajadores, así como la poca vigilancia por parte del Concello, y porque es básico garantizar la calidad de una asistencia tan necesaria para todos en algún momento de nuestra vida. Ahora toca que el Gobierno del Estado incremente la financiación del servicio, como ha hecho la Xunta de Galicia, acrecentándolo hasta 86,5 millones, 10% más que el año pasado, lo que permitirá elevar el precio de la hora del servicio, garantizar la vacunación del personal y ejercer el control e intervención que de momento no practica este ayuntamiento sobre estas empresas adjudicatarias. Gracias. Muchas gracias, señora Gutiérrez. Para pechar o debate, a señora Neira. Muchas gracias, señora alcaldesa. Antes de comenzar mi intervención, y aunque ya se lo he dicho fuera de manera informal, quiero darle la bienvenida a este Salón de Plenos. Muchos éxitos en esta etapa que sea fructífera al señor Varela. Bueno, pues efectivamente volvemos otra vez más a hablar de uno de los temas pues seguramente más importantes de esta última etapa, donde el COVID seguramente no destapa nada, pero pone de manifiesto muchas realidades que en muchas ocasiones, pues por las prisas o por lo rápido que va la vida, no se ven con suficiente detenimiento. Y uno de ellos es el cuidado de las personas mayores y uno de ellos es, por supuesto, el servicio de ayuda a domicilio.
Podemos estar de acuerdo, lógicamente, en lo que es la esencia de la enmienda, pero con matices. Por eso presentamos una enmienda que creemos que, desde luego, no va en contra de lo que dice la señora Faraldo. Y, desde luego, claro que mientras la concejala de Bienestar Social ocupe esta responsabilidad es quien tiene que hacerlo, pero en la propia dinámica de las mociones, cuando se insta al Gobierno municipal y se presenta una transacción o se presenta una posibilidad de acuerdo, lógicamente, también uno se obliga a sí mismo. Es una cuestión simplemente de técnica dentro de este salón de plenos. Pero hay una serie de cuestiones en las que no podemos estar de acuerdo, no podemos estar de acuerdo al menos si salimos del trazo grueso y empezamos con el detalle. Por supuesto que se tiene que auditar y por supuesto que se tiene que fiscalizar a las empresas que prestan el servicio, y así se hace. Así se hace ya por parte de esta concejalía y por parte no solamente de la responsable política de esta concejalía, que soy yo, sino por los responsables técnicos y las personas encargadas de la Oficina de Atención a la Dependencia. Y se controla. Pero cuando nosotros hablamos de estudiar la implantación en los nuevos pliegos de nuevas medidas de fiscalización, lógicamente estamos hablando de empresas que puedan auditar o que puedan ejercer un control muchísimo más férreo, porque van a estar 24 horas al día dedicadas a esa cuestión. Y eso, lógicamente, tiene un impacto económico que hay que estudiar. Y cuando se va a sacar un pliego de la naturaleza del que tiene el SAT, pues, lógicamente, el estudio es necesario. No es cierto tampoco que el Ayuntamiento en la época de la pandemia no dotó de medios a las trabajadoras del servicio de ayuda a domicilio. Seguramente de no los medios suficientes, pero sí de todos los que disponíamos, En concreto... Disculpe un momento, señora Neira. Señora, desculpe, é que non pode estar falando por teléfono aí porque estamos escoitando aquí abaixo. Si quere falar por teléfono, por favor, solicitaríalle que salga da tribuna de invitados, que teña conversación fora, porque está unha persoa no uso da palabra se está distorsionando o sonido aquí abaixo. Moitas grazas. Continúe, señora Neira. En concreto, máis de 4.000 mascarillas, casi 1.000 batas, 50 buzos, gafas protectoras, calzas, etcétera. Todo aquel material que iba llegando a cuentagotas en aquellos momentos tan complejos a la concejalía y donde, desde luego, tanto el personal municipal que estaba en primera línea en el Palacio de los Deportes como las trabajadoras del Servicio de Ayuda a Domicilio fueron en todo momento absoluta prioridad. Por otra parte, pues lógicamente, en este momento nos congratulamos de que por fin, en esta moción, después de la pasada del mes de diciembre, se inste a la Xunta de Galicia a algo. Y es bueno que también se inste al Gobierno del Estado a algo, pero a lo mejor hay que hacer un recordatorio de lo que son los datos y los datos económicos que poco maquillaje puedan tener. Desde luego, el compromiso del Partido Socialista con la Ley de Dependencia está ahí. Fue el Gobierno de José Luis Rodríguez Zapatero en el que el año 2006 aprueba la ley. Y el balance del Gobierno de Rajoy durante los años del Gobierno del Partido Popular en el Gobierno del Estado es lo que fue un recorte de casi 3.000 millones en dependencia. Y no lo dice el Partido Socialista ni los argumentarios de los partidos del bloque progresista, llamado bloque progresista, sino el Observatorio de la Asociación Estatal de Directores y Gerentes de Servicios Sociales. Acabaron ustedes con un 27% de dependientes en lista de... No, perdón, con un 27% de grandes dependientes, un 27% de grandes dependientes. Acabo, señora alcaldesa. Y, desde luego, en el 10º aniversario de la ley, cuando se hizo la valoración de cómo estaba, nos encontramos con casi 360.000 personas esperando, con un recorte de 3.000 millones. Y ahora estamos hablando de un aumento, efectivamente, del 34%. Y, por último, respecto al tema de la vacunación de las trabajadoras del Servicio de Ayuda a Domicilio, por supuesto que es prioritario. Y así se solicita, en su momento, a la Xunta de Galicia. Es buena noticia para este ayuntamiento y, desde luego, para cualquier ayuntamiento que la Xunta de Galicia se ha puesto en contacto con la FEGAN y, por tanto, nosotros ya hemos comunicado a las centrales sindicales, a los representantes sindicales de los trabajadores, que tienen un plazo para presentar los datos de las trabajadoras y que serán vacunadas, siendo, por tanto, personal absolutamente prioritario. Y respecto de las mejoras en los contratos, vuelvo a repetir lo que está...
Vuelvo a repetir de lo que estamos haciendo, que desde luego es mejorar esos pliegos y, por lo tanto, ir despacio para poder ir más lejos. Introducir todas las mejoras necesarias para la prestación de servicio en mejores condiciones, tanto para las trabajadoras como para los usuarios. Muchísimas gracias. Moitas grazas, señora Neira. Incorporada xa a esta moción tanto a emenda de engádega presentada pola concelleira non adscrita como a emenda de adición presentada polo Partido Popular. Queda votar, en primeiro lugar, a emenda presentada polo Grupo Socialista e, despois de non prosperar, se votaría a moción. Votos a favor da emenda do Partido Socialista. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Abstencións. Queda rexeitada a emenda. Votos a favor da moción. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Queda aprobada esta moción. Terceira moción sobre o barrio de Palavea, presentada pola Marea Atlántica. Hai 3 enmendas, unha de adición do Partido Popular, unha de sustitución do Bloque e unha de sustitución do PSOE. Están aceptadas e transaccionadas a de adición do Partido Popular e a de sustitución do BNG. Dígame, señora García. Sí, a moción a defende Claudia Delso, simplemente unha cuestión de orde. Quería decir que se sumou o Partido Socialista tamén a emenda transaccionada. Teño aquí o documento actualizado para repartir despois. É exactamente a mesma emenda transaccionada. Ben, polo tanto, é xa a moción coa transacción con todos os grupos, polo tanto, non hai enmendas, e ten a palabra a señora Delso para a defensa da mesma. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa, e grazas tamén pois, a boa predisposición dos grupos para chegar a un acordo. Antes da defensa desta moción, gustaríame comezar reiterando a nosa desculpa pública a entidade veciñal Os Nosos Lares, que, como xa lles dixemos persoalmente, pois non pudemos contactar ao debido tempo para repasar conxuntamente o contido desta moción debido pois, a un erro de comunicación entre nós dentro do noso grupo. Dende a Marea Atlántica tentamos contactar coas dúas entidades que fan traballo activo, veciñal e comunitario no barrio, pero efectivamente pois, con unha delas fixémolo demasiado tarde e por elo pedimos disculpas. En todo caso, a nosa intención é falar e poñer na xenda as necesidades do barrio de Palavea. Palavea é un dos barrios rururbanos da Coruña, atópase no extremo sureste da cidade, nos límites municipais con Culleredo, e o inicio ou o final da cidade, según dende onde se mire. Atopámonos con un barrio cheo de vida, non exento de necesidades. Este barrio foi históricamente desatendido en termos de investimento e recursos públicos, sendo, xunto con Santa Xema, un dos barrios que carecen de moitos servizos básicos. Basta decir que o seu centro de saúde está en Mato Grande, a oficina de correos no Monte das Moas, as sucursais bancarias máis próximas en Monelos e os colexios públicos de primaria e secundaria en Elviña. Algunhas das intervencións importantes que fixemos no pasado mandato foron a reurbanización de Palavea Bella e melloras de conexións entre Santa Xema e Peñarredonda, así como a instalación dun espazo de atención á infancia no Centro Cívico de Palavea. Palavea está rodeada de grandes infraestructuras viarias que, paradóxicamente, limitan a súa mobilidade. Mesmo para facer a compra ou ir á farmacia máis próxima, teñen que xogarse a vida pola Nacional 550, onde recentemente houve un grave atropelo. Palavea, xunto con Pedralonga, levan anos agardando a instalación dunha demandada pasarela peonil que comunique ambos barrios. Pero ata que esa pasarela non sexa unha realidade, a veciñanza segue día a día xogándose a vida cruzando os viais de Alfonso Molina. Urxe, polo tanto, levar a cabo intervencións que garantan unha mobilidade peonil segura, o dereito á cidade, o dereito á mobilidade sostible, como decimos sempre, debe ser igual para todos os barrios da cidade e o Concello ten a obriga de garantizala. Como dixen ao comezo, coa intención de que esta moción e, polo tanto, as demandas do barrio de Palavea sexan tidas en conta e atopen unha pronta solución, buscamos o consenso de todos os grupos a través dunha emenda transaccionada que incorpora efectivamente as emendas propostas, tanto co Grupo Popular, o Grupo do BNG e o Grupo Socialista. E non podemos máis que lamentar que a concelleira non adscrita, a señora Faraldo, decidise non sumarse. Agradecer unha vez máis a boa predisposición dos grupos e paso a detallar brevemente os acordos. Instar ao Goberno Municipal a desenvolver todas as accións que sexan precisas para mellorar a mobilidade peonil e a seguridade vial no barrio de Palavea, nomeadamente demandar a Administración Xeral do Estado titular
da N550 cantas actuacións sexan necesarias para garantir a seguridade vial e o calmado do tránsito nesta vía, así como a materialización da tan demandada pasarela de Pedralonga, asegurar o mantemento habitual das vías peonís, demandar da Administración Xeral do Estado, titular da AC11, o desbroce das zonas de herba en ambos lados de Alfonso Molina, demandar da Administración Xeral do Estado, titular do Vial 22, a instalación de beirarrúas ou balizas para realizar un percorrido seguro para os peóns e a sinalización e limitación do tránsito de vehículos pesados no devandito vial, recuperar o camiño de Laxe, que é o camiño natural entre Palavea e o Castro de Laxe. Palavea carece ademais de espazos deportivos, culturais e de lecer e tampouco ten biblioteca. Estas carencias agudízanse nestes momentos de pandemia onde a veciñanza se ve aínda máis limitada. No caso de Palavea, os espazos verdes e de esparcemento máis próximos atópanse fora dos límites municipais. Por isto, no punto segundo, instamos ao Goberno municipal a desenvolver as seguintes actuacións de acondicionamento de zonas verdes, de deporte, lecer e cultura no barrio de Palavea. Executar a senda fluvial aprobada e acordada entre Santa Xema e o Río de Quintas, instalación, unha vez que se dispoña de terreos municipais idóneos da horta urbana acordada para os orzamentos 2020, como un proxecto de fomento de lecer interxeracional e comunitario, a creación dunha área de esparexemento coa creación dun parque infantil en Santa Xema, a instalación dunha cancha deportiva no barrio de Palavea coas opcións de emprazamento trasladadas polas entidades veciñais e socioculturais do barrio, continuar co proxecto de recuperación das instalacións deportivas e de lecer da fábrica de armas coa participación no seu deseño do grupo de traballo da Comisión Informativa das TIC e das asociacións presentes na plataforma da fábrica de armas para a súa apertura aos barrios de Palavea, Santa Xema e Pedralonga, a creación dunha biblioteca municipal no equipamento veciñal da futura cidade das TIC para dar acceso a todos os barrios da contorna, a realización de actividades de lecer e tempo libre, nomeadamente actividades do programa municipal Nocturnia para a mocidade do barrio, impulsar o uso da bici creando carris bici e sendas cicláveis, incorporando estes obxectivos ás futuras conexións da cidade das TIC e a humanización de Alfonso Molina, e renovar a pasarela de Palavea para adaptalas ás bicis. Así mesmo, instar ao Goberno municipal a reforzar a recollida do lixo, o mantemento das zonas verdes no barrio, instar ao Goberno municipal a atender as peticións existentes e facilitar o acceso aos locais municipais a todas as entidades do barrio, instar ao Goberno municipal a que acometa as obras de humanización e mellora na parcela número 3 do Grupo de Vivendas de Santa Cristina, instar ao Goberno municipal a instalación de paneis informativos digitais nas paradas de autobuses e abordar dentro da reorganización das liñas de autobuses, a mellora dos tempos e frecuencias nas liñas 1A, 22 e 20, así como establecer algunha parada nova entre Palavea, Iris e Pedralonga, dar cumprimento aos puntos incluídos na moción sobre os problemas existentes nos bloques de vivendas e Pamar, aprobada no pleno ordinario de xullo do 2020, instar do Sareb a resolver coa máxima celeridade a situación xurídica. Ten que rematar, señora Delso. Xa remato. Co fin de poder integrar as mesmas no Parque de Vivenda Social de Musa. Punto 9. Instar ao Goberno municipal a atender a demanda formulada no marco do Pacto Social por unha Coruña libre de violencias machistas, de proceder á adaptación das zonas do barrio que ofrecen máis inseguridade polo seu trazado de deficiente alumeamento e nomeadamente a mellorar a iluminación no contorno de Alcampo e do centro cívico. E instar, por último, ao Goberno municipal a que traslade as empresas telefónicas ao precario estado no que se atopa o cableado da luz no exterior de varios edificios de Palavea Bella co obxecto de que se adopten as medidas pertinentes. Grazas. Moitas grazas, señora Delso. Señora Faraldo, o seu turno. Bueno, a última pretensión que nos move é furgar nas feridas ou abrir fendas que non aportan nada e que poden atrapar incluso nas mesmas a quen as crea. Pero a hora de valorar esta moción e todas as emendas que xenerou, non podemos deixar de ter en conta a situación na que nos atopamos e que máis pareceu unha carreira con sprint final. Un grupo municipal, con toda a legitimidade do mundo, presenta unha moción, pero dá paso a unha polémica que ninguén hoxe aquí ignora. Nós, que temos como punto de partida favorecer sempre as medidas de mellora que se pidan para os barrios, veñan de quen veñan, estábamos nesa tesitura. Pero, de repente, a menos de 2 días de pleno, somos chamadas pola propia Asociación de Veciños do barrio de Palavea que nos invitan in extremis a acudir ao barrio para contrastar unha moción
ca que lles xurden discrepancias. Seguramente foi un problema comunicativo, estou segurísima que desde a mellor das intencións, pero a realidade é que unha parte importante e legitimada do barrio non só non se sinte interpelada, sino que se sentiu afastada. Nos entregan nese momento un documento que titulan Respostas e propostas en relación á moción do Pleno do 4 de febreiro do 2021. O documento ten 10 follas con fotografías para situar visualmente as demandas nas que se analiza punto por punto a moción presentada, cuestionando, modificando, engadindo partes da mesma. En menos de 24 horas, a celebración deste pleno, aparecen 3 emendas coa intención de engadir ou sustituir a propoñente. E unha nota de prensa titulada A moción da discordia, onde, basicamente, o que se cuestiona é a falta de diálogo. Calquera das mocións vistas no escaso tempo do que se contou afonda en acometer medidas dun calado importante. Uns instan ao Goberno municipal, ao mesmo tempo que outros demandan ao Goberno central. O mesmo. Uns piden unha instalación deportiva onde outros piden un espazo canino. Se pide a execución da senda fluvial entre Santa Xema e o Río de Quintas, pero unha delas xa antepón que primeiro hai que resolver as cuestións suscitadas por patrimonio da Xunta de Galicia. E neste totum revolutum, e o digo, créanme, con todo o respeto, esta concelleira non pode por menos que declarar que ante a falta de tempo, ante o chorreo de protestas que, parecendo parecidas, amosan serias diferencias, que ante o conflito xurdido e pretendendo ser moi prudente no mesmo e co mesmo, optamos, sin duda, pola abstención. Abstención que ya lle comunicamos á Asociación de Veciños e a propia concelleira, señora Delso, a que sabe teñolle bastante afecto. Con ánimo de que máis que as prisas sexa a moderación o que nos guíe. A sabendas de que, en todo caso, se non saíra adiante ninguna das propostas, o único que estaríamos a facer é emplazar a un próximo pleno con maior sosiego, de forma máis relaxada e conciliada cos e coas afectadas, a elevación das carencias do barrio. Como parece que vai a salir, pois nos mantemos nesa abstención. Gracias. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Permítame, en primeiro lugar, que faga dúas aclaracións relacionadas con esta moción. Hai unha terceira aclaración en relación con a cousa que manifestou antes o señor Laxe, pero vou responder nunha moción do Partido Popular que se debaterá despois porque ven máis a conta. Ben, entón, primeira aclaración. Esta cidade ten un tecido asociativo moi rico que hai que cuidar e potenciar, un tecido plural, como plural é a cidade, non todas as asociacións pensan igual, mas en calquera caso, sexa cal sexa o planteamento das diferentes asociacións, os grupos municipais son autónomos e respetamos a capacidade de iniciativa de cada grupo municipal para presentar en pleno as iniciativas que decida e cos contidos que considere. E a segunda aclaración é que o BNG ten por costume non presentar emendas de sustitución as iniciativas doutros grupos. Se discrepamos, simplemente votamos en contra porque preferimos sustanciar as nosas propostas nas nosas propias iniciativas. Por iso, creo que non é o noso estilo apropiarnos vía emendas das iniciativas de outros intentando darlles a volta. E menos cando se trata de grupos cos que intentamos ter boa relación. Que acontece? Que a presentación desta moción estivo rodeada de certa polémica. A Asociación Veciñal Os Nosos Lares, unha asociación cunha longa traxectoria de traballo no barrio de Palavea, discrepa de algúns dos enfoques desta moción e esa é a razón pola que optamos por presentar a nosa emenda. Coincidimos con moitas das actuacións que propón a Marea, pero hai actuacións que competen a outras administracións, que son as titulares desas vías, e por iso é a esas administracións as que hai que instar. Algúnas das actuacións que se propoñen, tal como están enunciadas, son cando menos matizáveis e hai actuacións longamente demandadas pola veciñanza que non figuraban na proposta orixinal, como é o caso da creación dunha biblioteca municipal no equipamento veciñal da futura cidade das TIC, de proceder á instalación de paneis informativos digitais nas paradas de buses,
abordar dentro da reorganización das liñas de autobuses a mellora nos tempos e frecuencias das liñas que dan servicio ao barrio, proceder á adaptación de zonas do barrio que ofrecen inseguridade polo seu trazado e deficiente alumeamento, ou dar cumprimento aos puntos incluídos na moción sobre os problemas existentes con ocupantes dos bloques de vivendas de Pamar. Unha moción que foi aprobada por unanimidade no pleno ordinario de xullo de 2020. Esas son as razóns que motivaron a presentación de emenda do BNG, mas en calquera caso congratulámonos moito, doulle as grazas polo esforzo que fixo nese sentido a señora Claudia Delso, de que finalmente sexa posible unha transacción que creo que recolle os matices que entendíamos que era necesario contemplar e demandas que inicialmente non se contemplaban e, por tanto, o BNG sí que vai votar a favor. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular. Señora Cendán. Boa tarde de novo a todos. Comezo como acabei na miña intervención anterior. Recorden que gobernan só para unha cousa, mellorar a calidade de vida dos cidadáns e resolver os seus problemas reais. Porque sexa Palavea, Eirís ou Pescadería, os nosos barrios precisan de actuacións concretas, pero tamén xerais. Concretas porque o pouco que se paga é xa un gran paso, tendo en conta o estado no que levan moitos anos. E xerais porque, pola contra, o pouco que se faga non chega. As necesidades e as demandas acumúlanse ata facerse necesaria a elaboración de plans integrais, sendo esta non unha nova, senón a peor de todas. En pouco menos dun ano, esta é a segunda moción que se trae ao pleno sobre Palavea. En xullo chegábamos a un acordo co Bloque e hoxe o facemos todos os grupos, salvo a señora Faraldo coa Marea, con quen, como propoñente, adoptouse unha transacción na que se recollen todas e cada unha das actuacións demandadas polos veciños do barrio. Todas e cada unha das actuacións sen excepción, porque aí onde debemos estar, estivemos e estaremos, porque non entenderíamos de outra forma a defensa dos problemas que nos traslada a veciñanza. A nosa labor é chegar a acordos e atopar puntos de encontro e así o fixemos nesta moción, porque a nosa man sempre está atendida e a nosa porta sempre está aberta. Porque queremos sumar e non restar e porque o que pedimos é multiplicar esforzos e non dividir as forzas. Se ben algunhas das actuacións son competencias de outras administracións, outras xa están en marcha e outras non son problemas que aínda están por cumplir, é un bon momento para recordarlle á alcaldía e á señora Cabanas o seu cometido. Sobre as que competen a outras administracións, instámosles a que se senten, dialoguen e negocien máis. Algo que non fan cos grupos da oposición, pero que sí deberían facer máis acotío coa administración do Estado, representada polo señor Losada, delegado do Goberno, compañeiro militante da súa formación política. Sobre as actuacións que xa están en marcha, instámosles a que lle dean o impulso necesario para que cheguen canto antes a súa consecución, para que a veciñanza poida desfrutar de novas infraestructuras e servizos. E, por último, sobre as que son promesas por cumplir, instámosles a que sexan realistas e a que non dean a súa palabra se logo non van ser capaces de cumplir con ela. Pois ben, o seu cometido non é outro que materializar ditas actuacións en feitos, o que lle compete ao Goberno, mais tamén o que depende do seu interese porque outras administracións fagan o que é de seu. Señora Cabañas, dicíalle antes que había que meter a quinta marcha. Espero que estea xa na terceira ou cuarta, porque cando remate este pleno haberá que correr para chegar a todo. Pero iso xa o sabe, verdade? Si, xa sei, non lle gusta que lle marquen o ritmo, pero creo que a mensaxe de hoxe é alta e, sobre todo, moi clara. Barrio, barrio e máis barrio, ou o que é o mesmo, rúa, rúa e máis rúa. Non para fotos cunha sinal, un banco ou un contenedor, que, ollo, como anécdota está moi ben, pero non é serio que sexa noticiable. Ou quizáis sexa este o nivel ao que pode chegar esta alcaldía tras 2 anos de mandato, porque quizáis esteamos, como di o refrán castelán, pedíndolle peras al olmo. Con quizáis ou sen el, a única forma que teñen vostedes de demostrar que todos os grupos da oposición estamos errados é traballando e solucionando os problemas reais dos veciños da Coruña. Seguimos esperando e estaremos atentos aos feitos que non os anuncios. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Cendán. Señora Cabanas. Gracias, señora alcaldesa. Señora Delso, le honra. Está bien rectificar y reconocer un error,
pero creemos que si ese sentimiento de rectificación fuese real, habrían retirado la moción y preparado una nueva tras escuchar a las vecinas y vecinos de Palavea. Es un ejercicio interesante de democracia, se lo recomiendo, ya que escuchando se aprende mucho. Y es que resulta insólito que no sea ningún grupo político municipal el que tumbe o vote en contra de una moción presentada aquí, sino que este trabajo de oposición y enmienda a la totalidad ya lo han hecho los mismos vecinos que la moción dice representar. Así, la Asociación Vecinal Os Nosos Lares de Palavea ha emitido un comunicado sobre las supuestas demandas vecinales que trae hoy la Marea Atlántica en su moción y sobre la que los representantes vecinales muestran su total desacuerdo. Señoras y señores de la Marea Atlántica, ¿qué puedo decir yo como concejala de barrios cuando son los propios vecinos los que, a través de su asociación vecinal, les acusan a ustedes de falta de diálogo, de una actitud de erosión hacia el movimiento vecinal, de no ponerse en contacto con ellos, de inventarse necesidades, de no tener claros los ámbitos competenciales a los que pertenecen sus demandas o de incluso mostrar un total desconocimiento de aquellas acciones que han llevado a cabo durante su mandato y que ahora, en un ejercicio de pasmoso surrealismo, incluso critican y ponen en cuestión? Entendemos, pues, que dada su desconexión con el tejido vecinal y asociativo y, sobre todo, entre ustedes mismos, lo más sensato y lógico es que este Gobierno municipal les informe acerca de las novedades respecto a Palavea y su entorno. Existe un proyecto en fase de redacción sobre las futuras instalaciones deportivas de Pedralonga, con piscina, zona recreativa y de ocio para todos los vecinos y vecinas. El equipo de la Concejalía de Bienestar Social lleva tiempo diseñando conjuntamente con los jóvenes de Palavea una programación de actividades y ocio juvenil. La Concejalía de Medio Ambiente está llevando a cabo un mapeo de la zona para la recuperación de zonas verdes y senderos peatonales. La obra de la demandada pasarela de Pedralonga comenzará a ejecutarse en este año 2021. También existe un compromiso para la creación de un edificio de uso vecinal incluido en la ciudad de Las TIC, así como el libre acceso para el ocio al espacio público del recinto. Y se va a continuar con el plan de asfaltado del viario solicitado por la Asociación de Vecinos Os Nosos Lares. Indicarles también que ya se han asfaltado varias calles, además del vial 22 Palavea Zapateira. Se están arreglando los volardos del barrio y próximamente serán plenamente sustituidos. Se ha procedido a la mejora de las escaleras de acceso al aparcamiento y se está implantando una nueva colonia felina. Así que, señoras y señores de la Marea Atlántica, por favor, les ruego que antes de volver a presentar una moción vecinal que sea desestimada y enmendada a la totalidad por los propios vecinos, escuchen a estos, se reúnan con ellos, trabajen un poco su argumentario y ordenen sus procedimientos, su falta de coordinación interna e ideas. Parece mentira que después de tanto di yo ti, no sean ustedes capaces todavía de escoitalos a eles. Y miren qué sencillo, sentarse y escuchar a los vecinos y llevar adelante sus propuestas. Nosotros lo llevamos haciendo desde que llevamos. Apoyaremos el acuerdo de transacción, ya que incluye prácticamente las mismas propuestas que llevamos en nuestra enmienda, porque lo importante para este Gobierno municipal son las vecinas y vecinos del barrio, en el que, por cierto, señora Cendán, también hemos estado. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Cabanas. Procedemos á votación desta moción xa coa transacción efectuada. Votos a favor da mesma. Un momento, que non se ven os... Un momento, señora Cendán, espere, que agora non se ve os seus compañeiros. É posible... Agora sí. Votos a favor. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada a moción. Si lles parece, son as 6:30, temos que facer unha pausa para ventilar o salón. Non vai exceder de 10 minutos. 10 minutos para ventilar.
Ben, retomamos a sesión coas dúas mocións que quedan do Partido Popular. Moción sobre o Agra do Orzán. Hai dúas enmendas, unha de sustitución da Marea Atlántica e outra de sustitución do PSOE que xa está transaccionada e incorporada á moción. Ten a palabra polo Grupo Popular. Señor García, sí. Buenas tardes a todos. En primer lugar, dar la bienvenida a mi amigo Carlos Varela, gran profesional del sector educativo y gran conocedor de la educación, no solo en Coruña, sino en la provincia y en Galicia, ¿no? También no quería hoy recordar, como dijo mi compañera Naza, pues hoy es el Día contra el Cáncer, el Día Mundial. Y bueno, un abrazo a todos aquellos que luchan cada día y aquellos que no están con nosotros y que por directa o directamente también lo hemos sufrido alguno de nosotros. Bien, la moción creo que es bastante explícita, ¿no? Dicen que no hay 2 sin 3 y hoy en este pleno no son 3, son 4, 5 y 6 mociones presentadas de manera consecutiva en donde la oposición insta a atender y a cuidar los barrios. Demasiado desequilibrio en los barrios coruñeses, señores del Gobierno. La alcaldesa, está claro, señora Sobral y señora Martínez, que ya no apuesta por el deporte, sino tampoco ya no apuesta ni por los barrios. Poco cariño les tiene. Algo funciona mal cuando existen tantas iniciativas sobre el descuido de la gestión municipal. Y estarán conmigo que no es malo reconocer que cuando algo funciona mal, porque no se ha ejecutado lo prometido a los coruñeses, es bueno reconocer la mala gestión. Es bueno y es sano esa autocrítica. Como bien decía mi compañero Roberto Rodríguez, señor Laje, esto es gestión. Y es lo que les falla a ustedes. Como coruñés me siento honrado de defender los intereses de los barrios coruñeses y de los vecinos de los coruñeses. Sí, insisto, de los barrios, porque para eso tenemos un proyecto denominado Barrio Coruña es Barrio, que fue el más votado en las últimas elecciones municipales. Señor Sobral, no basta con ir a visitar, solo faltaría con delegación exclusiva que fuera a visitar a las asociaciones. ¿Esto sabe por qué pasa? Porque ustedes no han hecho un diagnóstico hace 2 años, con lo cual no tienen ninguna toma de decisiones y todas aquellas que hacen las hacen de una manera improvisada. Esta moción encaja perfectamente en las competencias que les atribuye la Ley de Bases de Régimen Local a todo ayuntamiento. Es sencillo de explicar. Lo único que reclamamos es mejorar la gestión directa entre los ciudadanos y la alcaldesa, entre el concello y los comerciantes de cualquier barrio, entre el concello y los centros educativos, entre el concello y los que pasean por el barrio, entre el concello y el que compra una barra de pan y aquel que vende su fruta o su ropa. Todo lo que ocurre en un barrio tiene incidencia en las familias que lo viven, en los que se levantan a las 6 de la mañana para ir a trabajar, en aquellos que lo pasean, en todos aquellos que disfrutan de su barrio, en la limpieza de las aceras, en el mantenimiento del pavimento, el mantenimiento de las zonas verdes, la mejora de la iluminación pública, tener espacios de ocio, sitio para poder aparcar, disponer de líneas de bus adecuadas, sensaciones de seguridad cuando abren y cierran sus comercios o cuando pasean todos ese barrio. Es lo que día a día viven nuestros vecinos y es lo que viene a explicar hoy esta moción. Esta moción define la falta de proyecto de ciudad, una falta de desconfianza por parte del tejido asociativo. No es que lleguen ustedes tarde, es que no llegan. Eso es una prioridad, señor Laje, eso sí que es una prioridad. Voy a hacer una pregunta retórica. ¿Cuántas concejalías y cuántas áreas tienen? Disponen de 24 áreas de trabajo a repartir en 9 concejales, siendo 10 los concejales, por cierto, porque tienen a una colega apartada de toda actividad municipal, con la que está cayendo en Coruña. Este gobierno de Instagram se permite el lujo de prescindir del trabajo de una concejala de su propio partido. ¿Cuál es la consecuencia? Tenemos un gobierno que se caracteriza por ni una mala palabra como la señora Sobral, pero ni una buena acción. Todo esto obedece a una falta de luces largas, de proyecto y de no tener un plan de futuro. La planificación no aparece dentro de su vocabulario. Eso sí, el diálogo lo tienen siempre en la boca, pero los vecinos y el tejido social no es tonto. Y como pueden observar, se cansan por aburrimiento. No es tiempo de reproches, ni de echar la vista atrás, como algunos hablan de muchos alcaldes. Es tiempo de su gobierno, de lo que están haciendo ahora. Tienen que mirar hacia adelante, de gestionar con responsabilidad,
Es tiempo de pedir un cambio de política municipal, que ya van 2 años, de tener un conocimiento territorial y de responsabilidad social también. Con esta moción, señora alcaldesa, lo que solicitamos a este Gobierno es una gestión más eficaz y más justa, más reequilibrio territorial para que no existan diferencias entre nuestros vecinos coruñeses. Muchas gracias. Muchas gracias, señor García. Señora Faraldo. No pleno do mes de xaneiro expoñía, en referencia á moción presentada polo Partido Popular sobre o barrio dos Mallos, que a pesar de que o corpo da moción non nos facía sentir cómodas ante a proposta de que o Grupo Municipal e a alcaldesa se reunisen cos representantes de veciños e comerciantes do barrio, non podíamos facer outra cousa que votar a favor. Hoxe agradeceríamos que ese houvese sido o acordo proposto, porque o noso voto sería a favor, sen ninguna dúda, pero non é así. A realidade é que o PP volve a presentar sobre os barrios non unha realidade en sí mesma, na que o noso grupo poida, que eu, e o meu partido podamos identificarnos, senón esa maneira de estigmatizar e criminalizar que carece de vontade real cara á cidadanía. Unha liña de moción que esperamos non perdure moito no tempo. Compartimos a preocupación en canto á petición de mellora, coidado e mantemento dos barrios, adecuada mobilidade peonil e rodada, limpeza, seguridade, iluminación, o dereito a un espazo libre de esparexemento son necesidades indiscutibles, entre moitas outras. Pero defendemos desde unha postura que non nos conduza a un discurso baseado no alarmismo, xa o dixen en xaneiro, nin na demagoxia. Necesítanse políticas de coidados, e non só nos barrios, sino tamén nas súas xentes. Dereito a vivenda, inserción social, atención social, lecer saudable, comercio local, etc. Doutra banda, hai un punto que consideramos apropiado. Consideramos a recuperación do muiño de vento da Gramela esencial para a cidade e para o propio barrio. É unha peza de valor patrimonial, industrial, histórico e arquitectónico incalculable. Foi edificado para a elaboración do pan por Genaro Fontela en 1788, na súa localización orixinal, o cruzamento de Alcalde Lens e a Gramela. En 1984, sendo alcalde Francisco Vázquez, foi desmantelado pedra a pedra. E digo desmantelado, non desmontado, con toda a intencionalidade. Por ser considerado un tapón para o desenvolvemento urbanístico, sendo situadas as súas pedras no Parque de Santa Margarita. En 2013, as mesmas foron trasladadas para a súa mellor conservación a unha nave municipal da Grela. Despois de máis de 30 anos de reivindicación, é necesario traballar desde o Goberno municipal nunha solución para a súa restauración e devolución á localización orixinal no barrio da Agra de Orzán e non a localizacións alternativas. Así o reclaman os veciños, que o muiño sexa restaurado no Parque do Observatorio e así, en consonancia, reclamámolo hoxe aquí. Por tanto, nesta moción teño que manter a abstención. Non podemos votar non ás melloras dun barrio que recolle, pero non podemos votar sí e permitir esas cuñas publicitarias continuas á policía de barrio, a ocupación con K, etc. etc. Sigo ca abstención. Gracias, señora alcaldesa. Moitas gracias, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Grazas, señora alcaldesa. Pois, en primeiro lugar, quixera sinalar que imos votar a favor da emenda da Marea Atlántica a esta moción, porque consideramos que, que queda bastante mellor redactadas as peticións. En primeiro lugar, porque a emenda do Partido Popular volve a falar de ocupacións e, sinceramente, parécenos que o que se está intentando outra vez é de alguma maneira, criminalizar ou falar mal dun barrio, que un barrio traballador da nosa cidade, que a verdade é que o único que quere é ter un barrio coas condicións máis dignas posíveis. É certo que había nunha rúa do barrio, creo recordar que a rúa José Valdomir, onde había un problema
efectivamente, con persoas que o problema non era que fosen ocupas, o problema é que atemorizaban absolutamente a poboación que vivía nesa rúa e as tiñan, pois, efectivamente, como digo, atemorizadas. Ese problema resolveuse e, polo tanto, tal e como nos transmiten desde a Asociación de Veciños, e, polo tanto, non queremos que agora haxa que introducir unha referencia xenérica á ocupación ilegal no barrio, porque non é algo que este a pasar de maneira xeralizada no barrio da Agra do Orzán. O que si hai no barrio da Agra do Orzán é unha problemática de vivenda, hai unha problemática de vivenda moi avellentado, un parque de vivenda moi avellentado, que precisa dunha intervención pública. Tamén hai, evidentemente, como en todos os barrios, pois, cuestións de convivencia veciñal que hai que atallar, e sí que apoiamos ou apoiar a emenda da Marea Atlántica que se resolvan eses problemas de convivencia veciñal, pero os problemas do barrio da Agra son tan grandes como a súa densidade de poboación, se mo permiten, non? De feito, a súa asociación veciñal, a Asociación de Veciños da Agra do Orzán, ten recompilados e ten enviado, diría que todos os grupos municipais, unha relación moi extensa e moi detallada das súas demandas e tamén das súas propostas de mellora no barrio. Convidamos o Goberno municipal a deterse a ler todas estas reivindicacións porque son, pois, como digo, detalladas e eu creo que se pode ir traballando paulatinamente en ir atendéndoas. Creemos, ademais, que na moción do Partido Popular, sinceramente, hai frases que de verdade que son un pouco incríveis. Fálase de coidar o mantemento e o decoro dos xardíns da Praza do Comercio, que actualmente están como unha selva, sendo o único espazo verde na devandita zona. Home, non é o único. Hai poucos espazos verdes, os poucos espazos libres no barrio da Agra do Orzán, pero non son os xardíns da Praza do Comercio os únicos. Tamén hai unhas maravillosas maceteiros na Praza das Conchiñas que fixo o Partido Popular coa súa maravillosa remodelación da Praza das Conchiñas, que tamén son unha zona verde maravillosa. Efectivamente, o que necesita a Agra do Orzán é unha zona verde en condicións, un parque da Agra en condicións e que corrixa o déficit histórico que ten un barrio con tanta densidade de poboación, o barrio máis poboado da nosa cidade, o barrio en que viven máis coruñesas e coruñeses, precisa unha zona verde, precisa ademais non só que traballemos nun parque da Agra en condicións, sino que o que había antes da pandemia se volva a reabrir, que é esa zona do Parque do Observatorio que habitualmente se abría e podía disfrutar a veciñanza desa zona e que aínda non se volveu. E aproveito para transmitir esta petición tamén da Asociación Veciñal. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señora Camea. Sí, moitísimas grazas. Miren, esta é a Praza das Conchiñas antes do goberno do Partido Popular. E esta é a Praza das Conchiñas, non sei se a poden ver ben, co goberno do Partido Popular. Home, que traian vostedes unha moción agora para reformar de novo e plantexar novos usos a unha praza que vostedes prácticamente, e lamentablemente foi así, con oposición de moitas veciñas e veciños, pois prácticamente desmantelaron o único espazo verde que habría pois no barrio que máis densidade ten da nosa cidade. Entón, eu creo que hai que ter un pouco de memoria tamén, tanto na vida como na política. Ben, e dicindo isto, que nos parece, como dicía, de xustiza de memoria, sí que é certo que compartimos moitas das propostas que fan, non? Moitas que, teñen que ver co correcto mantemento, lóxicamente, de rúas, de beiras rúas, de xardíns, de aumento de liñas de transporte público, de reformular, pois como xa dicía, usos nas prazas das Conchiñas, que non sería necesario se vostedes pois non tomasen esas decisións que lamentablemente tomaron cando gobernaron, e instalacións deportivas, recuperación tamén do Muiño de Gramela. Estamos de acordo con isto. Co que non podemos estar de acordo, e de aí ven a nosa proposta, que eu creo que foi sensata e razonable, unha proposta que non parte de negar
un problema, senón que se recoñece que hai un problema e se propón unha solución. O que pasa que as propostas e as solucións que propoñemos dentro da Marea Atlántica, obviamente, non son as mesmas. Non van a contar con nós para discursos que poidan criminalizar, para discursos que poidan fomentar o odio, para discursos de delincuencia que creemos, francamente, que non nos levan a ningures e que, finalmente, pois, non solucionan unha problemática seria e severa de seguridade que hai que abordar. Pero, como lles digo, pois non compartimos as súas fórmulas e non só decimos nós, é que a Policía de Barrio, señor Deus, ben vexo dende aquí, a Policía de Barrio, non sei se escoitaron as declaracións da Asociación de Profesionais da Policía Local. Non se pode recuperar. Eu non sei quen máis o ten que dicir. Non se pode recuperar. Nos creemos que, ademais, non é a mellor maneira de abordalo. E eu sí que quería dar algúns datos a ver se empezamos a entendernos na problemática real de vivenda que hai neste barrio. Miren, segundo o Observatorio de Vivenda de Galiza, o prezo do alugueiro neste barrio, no barrio de Agra, aumentou nos últimos 3 anos un 20%. Eu, que teño constancia, os salarios das veciñas da Agra non aumentaron un 20%. Verdad que non? Tamén, outro dato, segundo un informe da Axencia Tributaria sobre estatística dos declarantes de IRPF por código postal, a renda media disponible na Agra do Orzán no ano 2018 foi de 19.293 euros, a máis baixa de todos os barrios da nosa cidade. Por tanto, se queren falar de solucionar a problemática da vivenda, falemos, pero falemos do dereito á vivenda. Falemos da nosa Constitución, artigo 42, dos tratados internacionais, Declaración Universal de Dereitos Humanos, artigo 25, do Pacto Internacional de Dereitos Económicos, Sociais e Culturais, da Carta Social Europea e dos Obxectivos de Desenvolvemento Sostible. Eu xa sei que vostedes non queren, vou rematando, darlle este enfoque a solucionar un problema, porque en realidade pois, se ve que non teñen esta intención de solucionarlo. Dende logo, nos presentamos esta emenda que foi pois, construtiva e sensata, como xa dixen, e lamentamos que, sentindo moito, non aproben porque creemos que melloraba a súa proposta. Moitas grazas. Grazas, señora Cameán. Por parte do Grupo Socialista, señora Cabanas. Gracias, señora alcaldesa. Señoras y señores del PP, señor García, ahora mismo me siento como Bill Murray en la película Atrapada en el tiempo. Él vive constantemente el día de la marmota. Pues bien, tengo la sensación de estar viviendo siempre el mismo pleno, ya que el discurso es siempre igual. Cambian el nombre del barrio, cambia la performance, pero el contenido es exactamente el mismo, alarmista y catastrofista. Me complace estar aquí de nuevo para tratar los asuntos del Agra del Orzán, zona que, por cierto, conocemos muy bien. Un barrio en el que, señora Cendán, también hemos estado. Además, reunidos en varias ocasiones con los distintos representantes vecinales, porque, señor García, en su moción presentada por escrito indicaba que había estado reunido con la Asociación de Vecinos, pero para su información, indicarle que hay 3. Y este Gobierno tiene contacto con todas, precisamente para tomar nota de sus demandas y poder llevarlas a cabo. Pero claro que no basta, señor García, con visitas. Por eso hacemos un seguimiento constante a todos los barrios, por móvil, vía mail. De hecho, durante este pleno hemos hecho gestiones con 4 asociaciones de vecinos distintas. También me congratula que el Partido Popular tenga en cuenta a este barrio de Alubión, que fue tomando forma a partir de los años 60, víctima de aquella ausencia de planificación y caos urbanístico que se conoció como desarrollismo. Está muy bien, por tanto, que desde el Partido Popular hablen ahora de infraestructuras, instalaciones, zonas peatonales, equipamientos deportivos, para así poder refrescarles el hecho de que precisamente han sido los distintos gobiernos socialistas los que han dotado al barrio de la progresiva humanización de sus espacios y de la mayor parte, casi de la totalidad, de sus equipamientos. Estaría bien recordarles de paso, más que nada para ayudar a combatir esta desmemoria selectiva, que cuando hablan de reformular los usos de la Praza de las Conchiñas, no puedo estar más de acuerdo con
con la señora Cameán, igual desconocen que esta plaza cuenta desde el pasado año con un nuevo parque con más zonas ajardinadas, mobiliario renovado, aparatos de gimnasia para adultos, etcétera, igual que la mamotretada esa de cemento que construyeron ustedes. Además, hemos recuperado la estatua de los liberales, una demanda vecinal histórica, desde que ustedes la eliminaron de la memoria del barrio, y hemos humanizado la calle San Leopoldo. Otra cosa que llama la atención es que ustedes hablan de novos espacios públicos de lecer ou de mellorar a calidade de vida dos veciños, pero cuando tuvieron la oportunidad de demostrarlo en el pleno de marzo del pasado año, con la propuesta que este Gobierno municipal llevaba para la creación del Parque del Agra Observatorio y poder así cubrir una antigua demanda del barrio, no fueron capaces de votar a favor, incluso cuando se rebajaba sustancialmente con respecto a la propuesta anterior la tasa de edificación y se ampliaban los equipamientos y las zonas verdes tan necesarias. Para finalizar, decir que este Gobierno municipal seguirá atendiendo las peticiones de los vecinos del Agra del Orzán, asumiendo y ejecutando sus propuestas, asegurando el correcto mantenimiento de calles y jardines, mejorando la movilidad, abriendo espacios para la ocupación y disfrute de la ciudadanía y proponiendo, nuevamente y cuando sea posible, la creación de una gran zona verde para el Agra del Orzán. Y dado que le gustan tanto los símiles ciclistas, señor García, lo que me queda claro, después de tanto debate sobre los barrios con ustedes, es que quien va a la cabeza del pelotón es este Gobierno municipal y ustedes vienen detrás, chupando rueda y haciendo abanicos. A pesar de que me siento atrapada en el Pleno, vamos a votar a favor de esta moción. Gracias y buenas tardes. Muchas gracias, señora Cabanas. Procedemos a votación. En primeiro lugar, se votará a emenda de sustitución presentada por la Marea Atlántica e despois xa a moción coa emenda do Partido Socialista incorporada. Votos a favor da emenda da Marea Atlántica. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Queda rexeitada. Votos a favor da moción. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada. Terceira e última moción do Partido Popular en apoio da creación dun Fondo de Cooperación Galego COVID-19. Constan 3 enmendas, unha de adición do Bloque Nacionalista Galego, unha de sustitución do Partido Socialista e unha de adición e sustitución de Marea Atlántica. Ten a palabra a señora Gallego. Sí, muchas gracias. Bueno, yo creo que unos no leen en los periódicos y otras no me extraña que se encuentre atrapada porque acaban de votar a favor después de todo lo que acaba de decir y la firmaron, además, transaccionada con nosotros. Los problemas en los barrios son los mismos y en casi todos los barrios, esa es la pena. Bueno, centrándonos en esta moción, que tiene mucha importancia, la Xunta tuvo una reacción inmediata ante la situación derivada de la COVID-19, siempre en diálogo con los sectores afectados con el objetivo de alcanzar la mayor efectividad. Se habilitaron ayudas directas y préstamos, destacando particularmente el plan de rescate a personas trabajadoras autónomas, micropymes y establecimientos hosteleros cerrados por la pandemia de 86,2 millones de euros. De este primer plan, de más de 40.000 solicitudes, ya están abonadas la práctica totalidad. No ocurre como en el Presco. La situación que atraviesan los autónomos, especialmente la hostelería, requiere una respuesta integral, con la implicación de todas las administraciones públicas. El virus no entiende de debates sobre competencias, el virus no entiende de siglas políticas. Sin la implicación de todos será imposible apoyar la supervivencia de los establecimientos. El sector de la hostelería propuso un fondo de cooperación COVID-19 que cuente con la participación de la Xunta de Galicia, diputaciones y ayuntamientos para salvar del cierre a las empresas y autónomos de nuestra comunidad, siguiendo el modelo de la Comunidad Autónoma de Valencia. En la Mesa de Comercio y Hostelería del 13 de enero, pactada por PSOE, Marea y BNG, así lo manifestaron y el portavoz socialista, el señor Laje, estamos todos de testigos, respondió que era un compromiso adquirido y firmado por el presidente de la Diputación. Ya vemos que no, por desgracia. Lo que mandó el presidente de la Diputación al señor Feijóo, presidente de la Xunta de Galicia, fue una petición, una carta para reactivar la economía tras el fin de la crisis sanitaria. Pues ya veremos cuándo es esto, ya podemos esperar. Lamentablemente, la actitud de las diputaciones socialistas, como la de A Coruña, hizo imposible el acuerdo al negarse a atender la petición de hosteleros, empresarios y sindicatos de que fuese la Xunta de Galicia la que tramitara las solicitudes por su mayor eficacia y agilidad.
Ante el bloqueo socialista a esta propuesta y las peticiones de los afectados, la Xunta ya va a poner en marcha el segundo plan de rescate para activar las primeras ayudas en febrero, al que pueden sumarse diputaciones y ayuntamientos que lo deseen. La Xunta comprometió 75 millones de euros para este fondo, que junto a los 86 millones que repartió hace mes y medio, hacen un total de 161 millones de euros, el 1,4% del presupuesto anual de la comunidad autónoma, por encima del 1% hablado en el primer encuentro. En 3 meses, 161 millones. No se puede esperar más ante la necesidad urgente de algunos sectores como la hostelería. No se puede pasar por más retrasos a causa de trabas partidistas impuestas por algunas diputaciones y ayuntamientos. Y no se puede condenar a la ciudadanía y a los que peor lo están pasando a pasearse por 300 ventanillas, 313 ventanillas, lo que les provoca un gran trastorno y un retraso que les aboca al cierre. Los ayuntamientos, sobre todo los más pequeños, no son capaces de gestionar y por desgracia, tampoco, que ya hemos visto el retraso. Estas semanas se terminaron de perfilar los detalles del segundo plan con la mesa de autónomos, con sindicatos y empresarios para activar lo antes posible las ayudas para que lleguen a más, con menos requisitos y que sean más rápidas. Se van a pagar automáticamente y que además van a ser compatibles entre sí y acumulables con el primer plan de rescate. Es precisamente lo que piden los sectores afectados. La realidad es que a día de hoy, 4 de febrero, ni el Estado, ni la Diputación, ni el Ayuntamiento han puesto un solo euro en ayudas directas. Aquí ni un borrador para negociar. Yo les emplazo a que se comprometan o bien a unirse a este plan o bien a aprobar las ayudas del Presco en febrero, como va a hacer la Xunta de Galicia, y a pagarlas con la misma agilidad y que en el mes de marzo estén totalmente abonadas. Yo les reto que hagan esto. Yo creo que es materialmente imposible. Ya lo vimos con el primer Presco y esperemos, porque aquí lo importante y lo que tenemos que conseguir es que lleguen antes de que los negocios cierren. Moitas grazas, señora Gallego. Señora Faraldo, soy tú. En concreto, no noso Concello, na reunión que se mantivo cos sectores do comercio e da hostelería, destacaron dúas propostas. Unha, un fondo de cooperación, buscando sinerxias entre as administracións en estes momentos complicados, nos que teñenche que facer todos os esforzos posibles a fin de, tras salvar a saúde pública, salvar a economía, e que está golpeando especialmente a uns sectores moi referenciados, a cultura, a hostelería, o turismo, o sector de taxi, o pequeno comercio. E outro punto que parecía destacarse era facilitar as tramitacións das indemnizacións na procura do que o representante desa hostelería, Xavi Barral, chamou pagos en economía circular, é dicir, e como moi ben explicou, recibir dunha administración para compensar os pagos na outra. É preciso buscar medidas na procura non só da axilidade, senón de evitar os tortuosos circuitos da burocracia, facilitando unha xestión concisa ca máxima reducción posible dos trámites. Estas dúas propostas parécennos que tiñan que estar moi presentes á hora de elaborar calquera plan de rescate dos sectores afectados. Mas non parece doado, cando máis que pensar nese triple frente para paliar o impacto económico, a menos a través dunhas mocións que nos parecen pouco axustadas á realidade dos obstáculos que afloraron tras os encontros entre o Goberno galego e parte das asociacións de hostelería a mediados de xaneiro. Por unha parte, está a acordar o sistema de dotación do fondo, porcentual por cuotas segundo orzamentos de cada administración, porcentual directo, 50, 30, 20. Por outro, aparece o nudo gordiano da quen vai a levar a xestión do propio fondo. Xa son varias as administracións locais e provinciais que manifestaron fondas dudas sobre un proxecto desta envergadura que parece aterrar con mal pé, cando se anuncia primeiro polos medios, sentíndose ademais ninguneados as administracións locais, cando non se invitou a un encontro no que eran parte involucrada.
É ben certo, ademais, que os esforzos maiores durante a pandemia no rescate destes setores viñeron da parte municipal, dando unha resposta máis rápida, con todo o lento que fose, que a de a Xunta, máis tendo en conta que esta recibiu unha primeira inxección de 200 millóns do Goberno Central para poñer en marcha programas destas características. En todo caso, urxe, neste sentido, unha mesa de traballo onde, escoitadas as partes, se plantexen alternativas e se chegue a un plan conxunto. Si esta moción chega a un acordo coas emendas presentadas e isto sirve de pulo para propiciar a mesa ou directamente ese fondo de cooperación, con o noso voto favorable contaría. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señores do Partido Popular. Permítanme que lles faga unha confesión. Eu de maior quero ser como Feijóo. Esa é a miña confesión. Non asume as súas responsabilidades. Cando recibe críticas, responde poñendo o ventilador e practicando o xogo revolto. E, ademais, crea estilo. Crea estilo incluso máis alá do seu partido. Neste pleno tivemos un exemplo, por exemplo, cando se equipara estar no Consello dunha caixa en calidade de representante dunha institución, porque as diputacións e os concellos tiñan representación no Consello das Caixas, a estar no Consello dunha eléctrica, non se sabe en calidade de que, aínda que todos sabemos a cambio de que. Pero sigo enumerando. Exerce de tertuliano criticando o mal que fan outros. Cando hai un problema nun asunto da súa competencia, transfírello a outras administracións e a vivir. Por iso, cando sexa maior, quero ser como Feijóo. Miren, no caso que nos ocupa, temos un bo exemplo. Primeiro, non é certo o que afirman na exposición de motivos de que as cantidades comprometidas pola Xunta superan o 1% do seu orzamento, porque vostedes suman cantidades que se corresponden a dous exercicios orzamentarios distintos. E agora estamos no ano 2021. E anticipo que o BNG é moi crítico coa actitude adoptada polo Partido Socialista no asunto que motiva esta moción. Pero as pretensións da Xunta non son presentáveis. Se é a Xunta quen detenta a autoridade sanitaria e, por tanto, quen decreta os peches ou as restriccións á apertura de negocios, ten o deber de acompañar esas medidas das lóxicas compensacións económicas por cesamento ou limitación de actividades. Se é a Xunta quen ten as competencias en comercio e turismo, é a Xunta a que ten que contribuir máis. Se a Xunta recibiu 414 millóns de euros con cargo aos fondos REAT, dos cales 224 estaban destinados á financiación dos sectores máis afectados pola crise provocada pola pandemia, é a Xunta a que máis ten que contribuir. E se a Xunta ten un orzamento de 11.000 millóns de euros e a suma do orzamento das 4 diputacións e de todos os concellos galegos non chega a 3.000, a Xunta non pode pretender aportar só o 50%. Esa pretensión é unha vergoña e é unha tomadura de pelo. Porque, ademais, as aportacións das diputacións serían en detrimento dos concellos, precisamente no momento no que as finanzas dos concellos están máis tensionadas por mor das consecuencias socioeconómicas da COVID. Por moito, como dixen antes, que sexamos tamén moi críticos ca postura do Partido Socialista. A nós o que nos preocupa é axudar a hostalería e aos outros sectores. Non facer mercadeo político coas axudas nin colgarnos medallas. Por iso, os concellos gobernados polo BNG, como saben, flexibilizaron a súa posición para facer posible o acordo. E estamos de acordo co portelo único, porque sabemos que os demandantes de axudas o que necesitan é que cheguen canto antes para poder subsistir, en vez de ter que petar en 3 ventanillas distintas, se falamos de Xunta, Diputación ou Concellos, ou multiplicamos eso por máis de 300 se falamos de cada un dos concellos. Polo tanto, os afectados o que necesitan é non afogar con multitude de trámites burocráticos. En ese sentido, lamentamos que unha actitude politiqueira, que non política e curta de miras, non o fixese posible. Pero, iso sí, seguimos estando a favor do Fondo de Cooperación, pero, lóxicamente, se os criterios de reparto son razoáveis. E esas son as razóns que fundamentan as emendas que presentamos a esta moción. Nada máis. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Lema.
Ben, boa tarde. Creo que é evidente que a situación da crise está facendo renser e colisionar os diversos niveis administrativos do Estado. A nivel de Estado vemos como, por exemplo, o Madrid de Ayuso vai por libre, ali hai unha situación de excepcionalidade que non se corresponde coa situación de responsabilidade, creo, na transmisión de enfermidade no resto das administracións. E eu creo que aquí en Galicia estamos ahora topándonos por primeira vez, que tal vez non sucedese ata este momento, tamén con unha situación de colisión entre diversos niveis administrativos que teñen que ver tamén coa titularidade política de cada un destes niveis. O venres pasado había haber unha xuntanza na Xunta de Galicia para poñerse de acordo sobre este aspecto, que todos concordamos en que é urxente rescatar, axudar o sector hostaleiro, que finalmente acabou en nada. Nós traemos unhas enmendas que pensamos que poden engadir a topar un punto de equilibrio entre as posicións que son distantes. Por un lado, propoñemos que se poña en marcha unha mesa sectorial onde haxa tamén presenza dos sindicatos, por exemplo, para impedir que estes fondos sean acaparados por grandes empresarios do sector da hostelería, como xa ten acontecido nunha primeira fase. Tamén propoñemos que para agilizar na tramitación destas axudas se dispoña dun portelo único para evitar a confusión e para apurar, agilizar a súa tramitación. E, por último, tamén propoñemos que este fondo se cree de xeito proporcional. Non lle poñemos un número, non decimos un ou outro tipo de cada porcentaxe exacta, pero entendemos que ten que ser proporcional. Ben, dito o seguinte, nós pensamos que é evidente que o Presco fracasou absolutamente no que ten que ver coa aplicación na hostalería. É evidente que o estímulo da demanda non era a vía acertada para o rescate do sector hostaleiro no momento no que había restriccións á venda. E, polo tanto, creo que se precisan son outro tipo de intervencións que vayan pola vía da axuda directa ao sector. Nós pensamos que, ademais de que o Presco non estaba ben deseñado no que se refire ao sector hostaleiro, hai unha tardanza na súa tramitación, son informes que o propio Goberno presenta, que realmente resulta preocupante. Estamos falando de ata 8 meses de atraso en algún caso. Despois, ao outro lado desta liorta, están os afectados, que se manifestan en María Pita e noutros lugares, e que todos vemos que teñen unha tremenda variedade na súa composición social, na súa composición sociolóxica e probablemente tamén na súa composición ideolóxica. Vemos que hai persoas afectadas de todos os colores, de todas as cores, que todas elas están absolutamente de acordo con que esta situación na que se ven obrigados a pechar e ao mesmo tempo se ven incapaces, o sea, non reciben ningún tipo de compensación, pois se sinten absolutamente e justamente agraviados. Por lo tanto, a Marea Atlántica, que non ten responsabilidade agora mesmo, nin na de Goberno, nin do Concello da Coruña, nin na Deputación, nin, por suposto, na Xunta de Galicia, o que quere é ir a unha posibilidade de concertación. Entendemos que o que existen os tempos é diálogo, é responsabilidade. Creo que este está sendo un espectáculo bastante lamentable. Non sei quen vai sair gañando. Non creo que saia gañando nada a Xunta de Galicia, tampouco os que desde o outro lado van en dirección contraria, porque realmente cada día perdido está costando peches de negocios neste país. Entón, propoñemos unha situación que entendemos que pode ser de consenso. Nós pensamos que a vista dos feitos ou a xestión a nivel local, refírome ao Presco, non é a máis aceitada e propoñemos que se cree ese fondo e que se a través desa portelo único a súa tramitación, porque hai xente aí fora que xa está cansa de liortas partidarias, está moi cabreada e o que quere son... Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Lema. Pecha este debate o señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Señora Gallego, a verdade é que hai que encherse de paciencia para escoitar algunhas cousas e non entrar a determinados trapos que creo que nos podemos evitar. Cando o 15 de marzo o Goberno de España decretou o confinamento de boa parte da poboación e o peche dun gran número de negocios, o primeiro que fixo en paralelo foi aprobar o pago dos ERTEs. Ás veces esquécese deso, pero sería bo que tuveran presente. Foi aprobar o pago dos ERTEs que garantisen a supervivencia de todos aqueles que, a causa das restriccións impostas
como medida sanitaria, iban a vivir unha situación de cese de actividade, é dicir, de actividade laboral. Despois do levantamento do primeiro estado de alarma, seguindo as demandas, entre outros, do Partido Popular, a xestión da crise e a aplicación de restriccións en cada territorio recaeu nas comunidades autónomas. Non sei se recorda aquelo de que se estaba vulnerando as competencias das comunidades autónomas, que non lle deixaban xestionar o estado de alarma. Tamén recordo cando o propio presidente da Xunta decía que lle parecía unha barbaridade confinar a xente. Está recollido. Todo elo fíxose sin que o Estado deixara de aboar os ERTES, prorrogados de xeito sucesivo. Cando a Xunta de Galicia decretou como medida sanitaria un novo peche parcial da actividade no mes de novembro, obrigando ao peche de boa parte da hostelería de Galicia, tomou a medida, pero tomouna sin poñer na mesa a necesidade de como soster a milleiros de autónomos e pequenos empresarios que para os que o pago dos ERTES, peso o inmenso esforzo que supón para as arcas públicas, non resultaba suficiente. É dicir, cando teñen competencias, primeiro pídenas, e despois, cando as teñen, a posibilidade de xestionar, toman unhas decisións, pero non toman outras. E as toma a comunidade autónoma que ten a competencia. Estamos a falar de novembro. O Concello da Coruña, señora Gallego, tomou decisións en xullo. Vostedes, nun intento de contar unha realidade paralela, chegaron a dar a coñecer, fai agora unha semana aproximadamente, que pagaran máis de 1.900 axudas aos taleiros da cidade. Ou non están rexistrados, ou hai menos de 1.850. Son unhas cifras bastante extrañas as que dou a Xunta de Galicia, porque neste Concello as actividades económicas están clasificadas. Casualmente a Xunta dou máis axudas que hostaleiros hai. A verdade, espero que teñan un pouco máis de rigor. Está publicado, non se preocupe, paso eu a folla. Puderon equivocarse, que nos equivocamos todos, pero dá esa casualidade que é como aquelo dos votos naquele referéndum, é dicir, había máis votos dos que xente votaba. A Xunta tomou a decisión de pechar o 7 de novembro, un mes e 5 días despois de que este Concello aboara a primeira axuda directa a un hosteleiro desta cidade. Ese é un feito que non é discutible. Podemos coincidir en que nos gustaría ter sido máis áxiles, sen dúbida ninguna. O que é indiscutible é que este Concello tomou medidas cando non ten competencias, reorientou un orzamento para axudarlle aos sectores máis desfavorecidos e, desde logo, non supón o 1% do orzamento, que é o que pedimos na nosa emenda. Señora alcaldesa, supón máis dun 6% o que ten adicado este Concello a axudas dese tipo. Co cal, o que nos extraña que a Xunta de Galicia se teña negado e se negue a poñer o 1% do orzamento, o igual que propuxeron os concellos galegos e propuxeron as deputacións para un fondo común. Nada máis, moitas gracias. Nos imos apoiar as emendas da Marea Atlántica e do Bloque Nacionalista Galego porque van no mesmo sentido e non podemos aprobar nin apoiar a moción do Partido Popular. Nada máis. Moitas grazas, señor Laje. Pregúntolle a proponente, acepta algunha das 3 enmendas presentadas? Sí, aceptamos la de la Marea Atlántica. Ben, se acepta a enmenda de adición e sustitución de Marea Atlántica. Queda incorporada a moción e procedemos a votación en primeiro lugar e por orde de rexistro da enmenda do Bloque Nacionalista Galego, despois da enmenda do Partido Socialista e de non prosperar ningunha das dúas da moción coa enmenda da Marea incorporada. Votos a favor da enmenda de adición do Bloque Nacionalista Galego. Votos en contra. Abstencións. Ben. Queda rexeitada.
Votos a favor da emenda de sustitución do Partido Socialista. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitada. Votos a favor da moción. Grazas. Votos en contra. Grazas. Abstencións. Moi ben, queda aprobada. Rematan as mocións. Pasamos xa ás preguntas de resposta oral. Comeza o Bloque Nacionalista Galego coa primeira das súas preguntas relativas ao Palacio da Ópera. Señor Jorquera, cando queira. Grazas, señora alcaldesa. Que previsións de futuro ten o Goberno municipal a respecto do Palacio da Ópera? Señor Jorquera, a nosa previsión é contar cun edificio en condicións que poida servir para os fins para os que foi deseñado e que non supoña en ningún caso un lastre económico para o Consorcio para a promoción da música e, por ende, para este Concello. Señor concelleiro, esta pregunta ten moito a ver con ese maravilloso legado que nos deixou Paco Vázquez e que vostedes en moitas ocasións reivindican. A Sociedade de Fomento e Desenvolvemento Turístico, pertencente ao Grupo Comar, é a concesionaria da xestión do Palacio da Ópera dende 1989, data na que Francisco Vázquez outorgou a concesión a esta empresa nada máis e nada menos que por 50 anos. Froito desta maravillosa herdanza, o Concello ten que pagar polo uso dun recinto do que é titular. 900.000 euros ao ano para que acolla as actividades da Orquestra Sinfónica de Galiza. Agora o Concello vende facer efectiva a finalización do contrato do aluguer por mor do traslado da OSG ao Coliseum. Mais que acontecerá cando o Coliseum, superada a situación provocada pola pandemia, recupere a súa xenda habitual? Vai retornar a Orquestra Sinfónica de Galicia ao Palacio da Ópera? Vai volver o Concello a pagar 900.000 euros ao ano en concepto de aluguer polo uso dun recinto que é seu mentres a concesionaria incumple as súas obrigas? Reúne o estado actual do Palacio condicións para que retorne a orquestra? Pregúntolle. En palabras do propio director da Orquestra Sinfónica, o Palacio está nunhas condicións horríveis. Cito textualmente. É como se construíse o edificio e xa ninguén se preocupase por el. Non temos moito tempo e é realmente perigoso estar aí. A parte de que pagamos millóns e millóns prácticamente por nada. É o que di o director da Orquestra Sinfónica de Galiza. Entre os moitos problemas está a existencia de radón, a ausencia de circulación de ar, as humedades, o mal estado do cenario, do foxo ou dos camerinos. A todo o relatado hai que engadir a situación de precariedade do cadro de personal da concesionaria, unha precariedade que afecta tamén ao parking. Pese a estar aberto 24 horas, non hai persoal que atenda presencialmente nin vixiancia nocturna. E mentres isto acontece, no Palacio da Ópera instalou a súa sede un periódico local participado maioritariamente polo Grupo Comar. De quen é realmente o Palacio da Ópera? Por iso, pregúntolle. A Coruña ten ou non ten un recinto para acoller ópera, concertos sinfónicos ou de cámara? Pregunto. En 2018, o anterior goberno municipal anunciou a pretensión de recuperar esta concesión. Mesmo anunciou que o rescate da concesión podía ser efectivo nos primeiros meses de 2019, aínda que logo, como tantos outros anuncios do goberno anterior, nunca se concretou. Que van facer vostedes? Non consideran que hai que revisar o actual modelo concesional? Van realizar xestións para recuperar a concesión? Moitas grazas. Gracias, señor Jorquera. Vexo que ten moi diagnosticado este asunto e sempre está ben, ademais, contar coa opinión e coa valoración de todos os grupos e que neste formato de control a labor de goberno pois se poidan ter en consideración o que non se fixo antes, o que queda por facer, a realidade histórica, as herencias. Evidentemente, a nos parece que nestas cidades se fixeron moitas cousas ben e máis, o 95% das cousas ben que se fixeron a fixeron os gobernos socialistas. Entenda que podemos reivindicalo con orgullo
e vostedes tamén teñen unha parte deso, co cal tampouco o sinta como algo malo. E despois hai outras cousas que son bastante mellorables, como en todo na vida, non? Compartimos a necesidade de ter un edificio, un Palacio da Ópera, que este nas mellores condicións. Este Concello ten dado pasos durante o anterior mandato, no cal se falou da recuperación da concesión, que, como vostedes saben, é por 50 anos, pero esos pasos non chegaron a frutificar daquela, non? Neste momento, o Goberno municipal está en conversas coa concesionaria, tamén na mesma liña, e, como vostedes saben tamén, a forma máis rápida de recuperar unha concesión non é outra que indemnizar a empresa concesionaria polos dereitos de explotación. Non lle escoitei se tiña vostede algunha proposta concreta, o mellor é que me... É dicir, non fun capaz de percibilo con suficiente claridade. O que sí lle digo é que traballamos, como non pode ser de outro xeito, para que as condicións nas que se atope o Palacio da Ópera sexan as millores e para que as condicións na relación do Concello, do Consorcio e da Orquestra Sinfónica sexan as millores en relación aos servicios que se reciben. Quero recordar que a Xunta de Galicia sigue debedando máis de 5 millóns de euros dos fondos detraídos unilateralmente durante a última década da súa aportación ao Consorcio. E quero recordar que o contrato ao que se fai alusión incrementouse no ano 2000 tras a ampliación do auditorio. É un contrato que ascende hoxe coas actualizacións do IPC a 908.453 euros ao ano. Unha cantidade que tanto o Goberno municipal como os técnicos consultados consideramos excesiva e fora dos precios de mercado e que suporá que as conversas se teñan que producir tendo en conta tamén a realidade na que nos movemos, no marco de realidade no que nos movemos. A nosa vontade é chegar, en canto sexa posible, a un acordo que, por un lado, permita aliviar a carga económica sobre o Consorcio e o Concello e garantir que esta cidade volva a dispoñer dun auditorio en condicións para acoller as citas culturais da Sinfónica e un amplo universo da formación musical que creceu ao redor da nosa orquestra. Agardemos que o traballo que se faga poida dar os seus froitos. En calquera caso, o sentido é compartido, o sentido que vostede... Nos gustaría chegar a bo porto na tarefa que temos, que non é unha tarefa menor. Creo que, desde logo, hai que estudiar todos os escenarios, eso é o que está facendo o Goberno municipal, e coa man tendida tamén para, lóxicamente, recoller calquera outra proposta daqueles que, estando na oposición, teñan ideas de como se pode facer mellor. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Segunda das preguntas do BNG para o Goberno municipal sobre os cursos de educación afectivo-sexual. Señora Beira. Sí, cando vai volver a ofrecer o Concello da Coruña os cursos de educación afectivo-sexual nos centros de ensino no marco do programa Coruña Educa? Gracias. Bueno, pues en breve, en este primer trimestre del año, contamos con poner en marcha ese programa piloto con una nueva metodología en los cursos de educación afectivo-sexual. Hai uns meses era noticia que o Concello da Coruña deixaba de impartir os cursos de educación afectivo-sexual nos centros de ensino da cidade. No seu día rexistramos unha pregunta escrita, mas queremos insistir e coñecer cando se van retomar dunha maneira máis ou menos normal dentro dos tempos que nos toca vivir. Para nós, para o BNG, estes cursos teñen unha importancia enorme. A educación afectivo-sexual é unha ferramenta básica no camiño da igualdade. É fundamental que nos centros de ensino se poida falar de identidade sexual, de identidade de xénero, de desexos, de ETS, de afectividades, de prácticas que non se deben imitar. É moi importante que teñan lugares axeitados para procurar e obter a información os nosos nenos e nenas, as nosas mozas e mozos, alén das redes sociais, alén da pornografía e do que atopen pola internet, que en moitos casos é a súa única fonte de información. Os datos son terríveis. Así o revela un informe de Save the Children do que deron conta os medios de comunicación en setembro de 2020. Atención, porque creo que é interesante.
As adolescentes e os adolescentes ven pornografía por primeira vez arredor dos 12 anos. Case 7 de cada 10 consumen estes contidos frecuentemente. Este consumo prodúcese na intimidade nun 94% a través do teléfono móvil e céntrase en contidos de balde na rede baseados de maneira maioritaria na violencia e a desigualdade. O informe constata importantes diferenzas entre xéneros e orientación sexual. O 87% dos rapaces e dos rapaces afirma ter visto pornografía algunha vez na súa vida. Ese porcentaxe descende ao 38,9% no caso das chicas. Con estes datos non queda máis que actuar, con firmeza. Polo tanto, é imprescindível e é preciso que toda a información que reciban sexa o máis obxectiva posible. É fundamental porque non en todas as familias se educan a afectividade e nunha sexualidade xa, en igualdade ou sen tabús. Por iso é fundamental que desde o ensino, ese lugar onde se atopan todas as mozas e os mozos, todas as nenas e os nenos, se traballe por unha educación sexual. É importantísimo que o Concello da Coruña siga impartindo esos cursos no marco do programa Coruña Educa. Ademais, sí que queríamos apuntar unha cuestión. Creemos que ese novo concurso debe sacarse coa maior transparencia posible e que eses cursos ten que dalos persoas que estén formadas axeitadamente para fornecer a estas adolescentes, estes nenos e estas nenas sobre estes contidos. Nada máis e moitas grazas. Gracias. Bueno, pues yo, señora Beira, no puedo estar sino de acuerdo en el diagnóstico que usted hace de la situación. Sabe que en el mes de noviembre finalizaron efectivamente ese contrato, que no se pudo hacer una renovación porque no nos encontrábamos con los pliegos en licitación y que, por lo tanto, eso finalizó. La pregunta es por qué no nos encontrábamos con los pliegos en licitación y por qué no se pudo llevar a cabo una prórroga automática. Por dos razones fundamentales. En primer lugar, porque una vez que llegamos a la concejalía y que vemos cómo funcionan los cursos, más allá de las noticias que cada uno de nosotros podamos tener de cómo se imparten en los centros y, por supuesto, respetando muchísimo la labor de quienes dedicaron su tiempo y su trabajo a dar estos cursos de formación. Lo cierto es que en muchas ocasiones dar cursos que son charlas a niños de más de 14, 15 años en las que simplemente sean sujetos pasivos, pues a lo mejor no es lo que se considera por parte de los técnicos lo más adecuado. Nosotros pretendimos en ese momento iniciar la redacción de unos pliegos para hacerlos de una manera totalmente diferente, en la que los alumnos no fueran solamente oyentes de una clase magistral acerca de lo que es el respeto, la violencia de género, los comportamientos sexistas, el machismo, la orientación sexual y el respeto a la diferencia, sino que fueran parte y partícipes. Y, por lo tanto, esta es la situación. Lógicamente vino la pandemia y lo urgente desplazó lo importante y no se redactaron esos pliegos. ¿Qué vamos a hacer a partir de ahora? En primer lugar, poner en marcha un programa piloto que tocará a 3 o 4 institutos repartidos por la ciudad para ver si efectivamente los 3 ejes sobre los que nosotros vamos a dar los cursos dan resultados, son acogidos y, por lo tanto, proceder a redactar unos pliegos en ese sentido. Nosotros vamos a distinguir varias cuestiones. Por un lado, en lo que son alumnos de primaria, los alumnos de infantil se van a seguir dando exactamente igual que se estaban dando hasta este momento, desde un punto de vista más magistral, por decirlo de esa manera, porque a esas edades se considera que es la metodología más adecuada, lógicamente adaptada a sus edades, pero a partir de primero y segundo de la ESO se va a hacer de diferente manera. En primero y segundo de la ESO se va a hacer a través de sesiones creativas en las que los niños y las niñas puedan ser arte y parte, nunca mejor dicho, puedan a través de la fotografía, a través de la música, a través de la publicidad, a través del cómic, ir profundizando en todo este tipo de temáticas, por supuesto, siempre dirigidos por personas
personal que esté formado en estas materias y bueno, pues que finalmente el resultado de esos trabajos puedan ser incluso utilizados por parte de esta administración local en muchas de las campañas que se hacen. A partir de tercero y cuarto vamos a tratar de hacer foros de debate, fundamentalmente para que ellos sean los que vayan dirigiendo, también dirigidos por personas formadas, pero los que vayan dirigiendo y los que vayan llegando a conclusiones propias de lo que sucede a su alrededor, y vamos a poner en marcha un programa que yo creo que es quizás lo más relevante y lo más importante, que es de mediación entre pares, donde los mayores de los institutos o de los colegios puedan ser referentes para los pequeños, porque lo cierto es que las campañas que se van poniendo en marcha en la concejalía, con las dificultades que tenemos por el COVID y siempre a través de las redes y a través de la distancia, estamos siguiendo esa línea, que sean ellos mismos los... Acabo, señora alcaldesa. Ellos mismos los que hablen para ellos mismos, a través de niños y niñas que son de la ciudad, que son activos en redes sociales como puede ser TikTok o Instagram, que al final es donde ellos se relacionan y que, por lo tanto, sean ellos mismos los que sean capaces de detectar los problemas y los que sean capaces también de solventarlo, bueno, en sus compañeros de colegio más pequeños. Muchas gracias. Última pregunta para o Goberno Municipal por parte do Bloque Nacionalista Galego sobre un plan de inclusión social. Señora Beira. Sí. Cando ten pensado o Goberno local elaborar un plan de inclusión social? Bueno, pues aquí volvemos otra vez a enmarcar lo que es la labor y el trabajo de la concejalía en la gestión de la pandemia. A finales del 2019 se comenzó a hacer un trabajo de diagnóstico que desafortunadamente quedó paralizado ante una foto que cambió completamente y, por lo tanto, en el momento que se estabilice la situación, proseguiremos con ese trabajo. Mire, intentando preparar esta pregunta oral, atopeime cun problema que pretende ser tamén exemplo e un dos motivos polos que precisamos ter un plan de inclusión social na cidade da Coruña. Non temos datos públicos municipais sobre o estado socioeconómico da sociedade coruñesa actualizados. Temos datos que ofrecen periódicamente entidades que traballan no ámbito social, mas no ámbito público a única ferramenta que temos é a da enquisa estrutural a fogares que fai o Instituto Galego de Estatística e que os últimos datos que ofrece son de 2019. Como ben dixo a concelleira, a foto mudou completamente neste último ano. Pero non é só pola COVID, é dicir, neste último período que transcurriu desde 2019 tamén se produciu esa suba da que falamos moitas veces no prezo dos alugueres e tamén das ventas de piso, elevouse o endebedamento, a inestabilidade nos ingresos, os ERTEs, etcétera, etcétera. Cuestións que afectan moito a situación social das coruñesas e dos coruñeses. Unha situación que xa era preocupante antes da crise da COVID-19. A foto que nos deixa o IGE sobre a situación social da cidade xa en 2019 era preocupante. O 35,85% dos fogares coruñeses tiñan ingresos que dependían en máis do 50% de prestacións e a taxa de risco de pobreza ou exclusión social na Coruña situábase xa no 19,81%. Se esta era a foto fixa que reflectía o IGE en 2019, podemos imaginarnos como pode ser a de 2020. Diante dunha situación social como a que estamos a vivir, ademais de atender as urxencias, como ben di a concelleira, debemos atender as cousas importantes para poder ser máis útiles e eficientes. É obvio que un concello por si propio non pode rematar coa exclusión social, mas ten ferramentas e posibilidades para traballar na inclusión e precisamos coordinalas. O Plan de Inclusión Social, en primeiro lugar, debe servirnos para contar cunha diagnose directa e pública da situación social da cidade, coñecer os ingresos da nosa cidadanía, a situación das exclusións sociais en persoas por motivo de enfermidade, por motivo de xénero, pola diversidade funcional, racializadas, etcétera, etcétera. Esta diagnose axudaríanos a planificar mellor as ferramentas que temos para loitar contra a exclusión. A renda social municipal, as axudas de emerxencia social, as axudas a flote, etcétera, para poder avaliar
a súa incidencia e redeseñalas se for preciso. Nos creemos que ten que haber un plan de inclusión social para coordinar os servizos municipais, non só os servizos sociais, que tamén, senón o servizo de emprego, o servizo de contratación, para ir avanzando nas cláusulas, na inclusión de cláusulas sociais nos pregos de contratación, a Fundación Emalsa, os servizos de atención ao público, a Oficina Municipal de Vivenda, o Servizo de Mobilidade, etc. etc. O plan debe ter unha comisión de seguimento, uns medidores para o control do seu seguimento e uns prazos de duración e revisión. Para rematar, desde o noso punto de vista, o plan é importante, pero é que tamén forma parte do acordo de mandato e tamén do acordo de orzamentos de 2020 e, polo tanto, pedimos que se cumpra e que entendan da súa importancia. Bueno, pues nada que decir. Evidentemente, la elaboración de un plan de inclusión social es importante porque efectivamente nos va a dar esa fotografía, ese diagnóstico sobre el cual poder hacer un calendario de actuaciones y, desde luego, cuantificarlas, ¿no? Dicho esto, también es verdad que, lógicamente, una cosa es la redacción del plan y otra cosa es el trabajo diario que se hace de coordinación entre esta concejalía, la Concejalía de Empleo y cualquier otra concejalía, la Concejalía de Vivienda o la Concejalía, efectivamente, de Contratación en materia de política social. En este momento, cada vez que se trabaja desde el punto de vista de los servicios sociales, no solamente de cara a la elaboración de las memorias, sino también de cara al trabajo interno, desde luego se está haciendo una recopilación de datos que nos dará lugar a un diagnóstico. Cuando hablamos de renta social, estamos tratando de saber qué sucede con esas rentas, cuál es la población más afectada por esas rentas, también por nacionalidades y también por situación de género, etcétera, etcétera, y eso nos va a dar, desde luego, una fotografía. Pero lo cierto es, y no puedo mentirle a usted, que todos esos trabajos se pararon efectivamente en el mes de marzo porque, si bien es verdad que lo urgente no puede hacer que se anule lo importante y no lo anula, lo cierto es que lo ha desplazado considerablemente. Y se ha trabajado en materia de inclusión y se ha trabajado mucho y se han puesto todos los esfuerzos en materia de inclusión, ya no solamente con las respuestas que se han dado en materia de COVID, y no voy a hacer aquí el relatorio de lo que ha sido y está siendo el trabajo de los servicios sociales en un momento como el actual. Cuando hablamos de que la pandemia no es que lo pare todo, es que lo pone todo patas para arriba en una concejalía como la de Bienestar Social, no puede ser de otra manera, porque efectivamente se gestiona constantemente la emergencia, se trabaja constantemente la pobreza y, desde luego, se trabaja la prevención de determinadas situaciones. Y se hace de manera coordinada. Nos falta reflejarlo en un documento. En ese documento, desde luego, es absolutamente importante, ya no solamente porque sea un acuerdo de Gobierno, lo hemos hablado en muchas ocasiones también en la legislatura anterior y la anterior, que efectivamente es necesario ponerlo encima de la mesa para que podamos hablar todos con suficientes datos y conocimiento, más allá de determinados eslóganes o más allá de determinadas frases vacías, para saber la realidad a la que nos enfrentamos, los medios de los que disponemos y, desde luego, qué capacidad tenemos para hacer que los servicios sociales sean sostenibles y que den, más allá de una asistencia inmediata, que es lo que en muchas ocasiones se ha venido dando, que hagan un trabajo de intervención necesario para, efectivamente, sacar a un número muy importante de población que en este momento reside o es de la ciudad de A Coruña, de la situación de pobreza, de exclusión en la que se pueda encontrar. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas. Remata o turno de Benega. Quenda xa das preguntas orais para o Goberno Municipal pola Marea Atlántica. A primeira delas sobre orzamentos. Señor Martínez. Como valora a alcaldesa que tanto a súa área como outras 3 concellarías fosen incapaces de executar máis do 50% do seu orzamento en 2020? Grazas pola pregunta, señor Martínez. Este Goberno Municipal valora positivamente o feito de que a 31 de decembro do 2020 o Concello da Coruña acadara unha das cifras de investimento público máis elevadas da última década. Cando tumbaron o proxecto de orzamentos de 2019, porque daquela, na bella normalidade, os gobernos aquí elaboraban orzamentos e a oposición era a que os tumbaba, señora Rei, daquela dixeron que a execución de 2018 era demasiado baixa, baixísima, que por iso non nos merecíamos o seu aval para o ano seguinte. Saben cal era esa execución tan baixa, baixísima de 2018? 81,3%.
2 anos despois, agora que lles toca dar trigo, precisamente agora que dar trigo é cuestión, non vou dicir de vida ou morte, pero sí de supervivencia para moitas persoas, para centos de pequenas empresas, para infinidade de persoas autónomas, non están á altura do que predicaban. Malia ter todo a favor, malia gozar dunha xenerosidade que non merecen por parte do conxunto da oposición, foron vostedes incapaces de executar o 26% do seu orzamento ano pasado. 1 de cada 4 euros sen tocar. 82,5 millóns de euros sen tocar. O nivel máis baixo da última década, un 74,1%. Por debaixo de 2019, a anos luz de 2018, por debaixo de 2017, de 2016 e de 2015. A esquerda útil, resulta que a esquerda útil non é capaz, xa non digo de superar, sino nin sequera de igualar o nivel de execución da esquerda honesta e transformadora que representaban a Marea Atlántica e o goberno de Xulio Ferreiro. E tampouco en investimento, señora Rei, tampouco en investimento, porque se desfacemos a trampa de considerar investimento o multimillonario pagamento das sentenzas polas expropiacións irregulares del Viña, sabe o que nos queda no capítulo 6 de 2020? Menos do 15% de execución do capítulo 6 en 2020. Menos do 15%. Por debaixo de 2019, a anos luz de 2018, por debaixo de 2017, por debaixo de 2016 e por debaixo de 2015. Para predicar sobran voluntarios. Dar trigo xa é outro conto. Pero que a fotografía de 2020, concellaría a concellaría, é dramática. 4 áreas foron incapaces de superar o 50% de gasto dos seus propios recursos. Turismo, comercio e mercado, señora Sobral, señor Borrego, 50%, 8,2 millóns de euros sen tocar. Deportes, señor Borrego, señora Martínez, 46,7% de execución, 7 millóns de euros sen tocar. Innovación, industria, emprego e consumo, señor Celemín, 35,3% de execución, 2,1 millóns de euros sen tocar. Alcaldía, señora Rei, 46,2% de execución, 4,6 millóns de euros sen tocar, pero que tampouco, igualdade e benestar, 66,7% de execución, 10 millóns de euros na caixa. Urbanismo, vivenda e mobilidade, neste caso ten o eximente de que é un orzamento moi voluminoso, 63,3% de execución, 30,7 millóns de euros sen tocar. Non nos digan que foi a pandemia, porque a pandemia, ademais de extraordinarias dificultades e retos enormes e complexos, tamén lles deu mecanismos de urxencia que facilitaron o gasto e a contratación e, sobre todo, unha actitude irreprochable por parte da oposición. Aprobámoslle todo. E non aprobamos máis modificativos de crédito porque non os trouxeron. Si quedaron recursos en executar é exclusivamente responsabilidade súa. E non me resisto a facer un comentario a pé de páxina ao dato que deu antes, señor Lajetuñas. Dixo, falando da hostelería, que este Concello dedicou o 6% do seu orzamento a apoiar a hostelería. Mire, señor Laje, en 2020 este Concello dedicoulle directamente a hostelería 40.000 euros do bono. Eso é o 0,01% do orzamento. E se somos xenerosos, dedicoulle ao conxunto da actividade económica, non a hostelería, ao conxunto da actividade económica, 5,1 millóns de euros dentro do Presco. Iso é o 1,6, non o 6%. Nada máis. Gracias, señora alcaldesa. Señor Martínez, recordo as palabras da mañá sobre se vivíamos na mesma época e no mesmo tempo. Creo que, efectivamente, vostede fai outro tipo de relato e non podo concordar con el, lóxicamente. Decía un coñecido político galego que o que non son contas son contos. E a verdade é que a vostede tirou máis polos contos que polas contas.
A 31 de decembro do ano 2020, este Concello tiña unhas obrigas comprometidas de gasto de 239.406.372 euros. Concretamente, señor Martínez, son 24 millóns de euros máis que na mesma data, por exemplo, do ano 2016. Primeiro ano de mandato completo do seu goberno. Son 12 millóns de euros máis, tamén por poñer un exemplo, que os executados por este mesmo Concello o último día do ano do 2017, segundo ano completo do seu goberno. Así, pois, o goberno que preside a nosa alcaldesa Inés Rei non só valora positivamente o feito de que a peche de exercicio este Concello apuntara unha das cifras máis elevadas de gasto público da última década, senón que, ademais, hai que decir que está moi por riba da cantidade media do pasado mandato. Aínda así, señor Martínez, como somos conscientes de cal é a realidade, non estamos plenamente satisfeitos. Sabemos que hai un marxen de mellora importante. E, ademais, valoramos con preocupación o feito de que a pandemia obrigara a pechar a administración, a suspender procedementos durante 2 meses largos, ao que hai que sumarlle as baixas, cuarentenas, a necesidade de que boa parte dos recursos humanos desta administración tuveran que adicarse no mes de marzo a tarefas non precisamente ordinarias, vinculados a tarefas que, desde logo, foron extraordinarias. De non terse dado ditas circunstancias, os datos finais terían sido aínda millores. Pero parece mentira que haxa que recordar como foi o ano 2020 e como estar a ser o ano 2021. Creo que calquera comparativa que se quixera establecer, aínda que vostedes houberan tido unha boa xestión, que eu eso non o teño que calificar, só valoraron os coruñeses e as coruñesas, señor Martínez, creo que nun ano marcado pola pandemia, que se teña investido un 10% máis de recursos públicos do que fixeron vostedes no ano 2016, cando non había nin pandemia, nin peches de actividade, nin persoas en cuarentena, nin unha situación que non teríamos que descubrir nin contar. É unha situación, desde logo, chamativa. Vostede sabe canto quedou sin investir no ano 2016 en infraestruturas e urbanismo? 33.262.451 euros. Eu sei que se pode xogar cas cifras como vostede fixo, pero, desde logo, o que non imos é a deixar de reivindicar o traballo feito. Creo que, se só lle dou un dato, entenderá cal é o cambio. O cambio é que comenzamos este mandato falándonos a señora Gallego que íbamos a ser peores que a Marea Atlántica porque íbamos a tardar 50, 60 días en pagarlle aos provedores deste Concello. Non se lle volveu a escoitar a voz sobre ese asunto neste salón de plenos. Debe de ser que algo cambiou o conto. Este goberno regularizou pagos irregulares superiores ao 1.000.000 de euros mensuais, servicios en contrato, tempos de tramitación de expedientes, axilidade en concesión de licencias, volumen de licitacións abertas. Mellorouse significativamente. Fíxose que o Concello volverá a funcionar. Eso, a pesar dun ano de pandemia. Lóxicamente, somos conscientes de que queda moito por facer e nunca a satisfacción é plena, pero creo que estamos en marcha e agardamos poder facelo, señor Martínez, tamén coa súa colaboración e coa súa colaboración tendo en conta tamén as súas críticas, porque das críticas tamén se aprende. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Segunda pregunta da Marea Atlántica para o Goberno Municipal. Señor Lema. Considera o Goberno local que a súa política de persoal e de prevención da COVID é adecuada? Gracias, señor Lema. O Goberno Municipal ten aplicado todos os medios ao seu alcance para garantir a seguridade do persoal municipal e para manter os servicios públicos. Moitas grazas. Se me permite comezar cunha pequena anécdota ao fío da resposta do concelleiro á pregunta de antes, cando dirixía a Tosa co Deportivo, non me acordo do ano concreto, ficharan a un xogador, un brasileiro que se chamaba Renaldo, que cando entrevista non ven a terra en Alvedro polo seu estilo de xogo, el di que era unha mestura entre Rivaldo e Ronaldo, non? E despois, cando lle preguntan a Tosa, ao respecto, di, bueno, se é a metade de bo que el di, sae a hostia de bo, non? Ou algo así. Tosa que era, desde logo, tiña unha ironía máis fina que a miña, non? A mí recórdame tamén un pouco
Pois, bueno, Renaldo acabou a súa carreira nas Palmas, non? Quero dicir que hai que ter cuidado coa diferenza entre como un se ve no espello e despois a realidade, que, desde logo, non acaba, ás veces, de comparecerse unha e outra, e ese é un risco evidente que creo que todos padecemos cando estamos no goberno. Non é o mesmo a velocidade que a sensación de velocidade. Ben, eu non vou levar a categoría os accidentes do directo, como se propuso antes, e non vamos facelo, pero si vamos comentar un par de cuestións. Hai unhas declaracións da alcaldesa na que facía un chamamento a responsabilidade individual. Eu creo que son unhas declaracións completamente razoables, pero que do que se pide de un sector público, de alguén que ten responsabilidades de goberno, non son declaracións, senón son máis ben feitos. É dicir, unha vez que alguén asegura, un responsable político, un gobernante, as condicións de seguridade e saúde, no traballo, no ámbito da súa responsabilidade, despois, ademais, pode pedir ese tipo de resposta, responsabilidade individual. Acontece que as referencias que nos están chegando por parte dos sindicatos ou que fan públicas eles mesmos é que no Concello non se están mantendo os protocolos de seguridade no traballo aplicables no contexto actual da pandemia. Non me refiro únicamente ao caso que se ha comentado esta mañá da Policía Local, nesa visita da Inspección de Traballo. Repito, primeira vez na historia que se fai unha Inspección de Traballo neste Concello. Atención, hai que falar máis cos de abaixo, cos da casa, menos cos de fora, ás veces, ou tamén cos de fora, pero antes cos da casa. Concluíase que non se estaban aplicando as medidas necesarias de distancia e as medidas necesarias, digamos, de profilaxe ante esta situación da pandemia. Tamén os sindicatos están denunciando que esta práctica a nivel interno de descentralización en cada un dos servizos da toma de medidas respecto da seguridade no contexto da pandemia está dando lugar a confusións e a asimetrías. Está dando lugar, en definitiva, a unha situación na que non se sabe exactamente cales son as medidas que cada un dos servizos debe tomar. É necesario, e eu creo que xa estamos chegando moi tarde a esa situación, elaborar un protocolo integral que contemple as especificidades de cada un dos servizos e que facilite as ferramentas para o teletraballo, que facilite as posibilidades de practicar o aillamento social dentro do propio traballo e que facilite tamén a celebración telemática de órganos. Hai que dicir que dos órganos que toque, que neste Concello, ata aí escasamente 15 días, non se contemplaba a posta en marcha de algo tan simple como a mesa de contratación. Esa é unha situación que non debería darse. Eu creo que o Concello da Coruña, pola súa entidade e polo seu tamaño, debe compararse con outras institucións semellantes que xa hai moito tempo que teñen activado ese tipo de medidas. Non o digo por responsabilidades pola seguridade dos responsables políticos, que finalmente cada un de nós sí é responsable dos seus actos, senón dos traballadores que están aquí a nosa vera para atendernos. E iso é esa remato, señora alcaldesa, que vostedes xa chegan tarde para corrixir. Eu insisto que para min non deixa de ser unha anomalía que este pleno se celebre de xeito telemático e, ademais, que, por exemplo, volvo ao caso das mesas de contratación, hasta tan pouco tempo que se celebran de xeito telemático. E o que lles pedimos, o que lles trasladamos é esa queixa, esa denuncia dos representantes dos traballadores para que, por fin, activen esas medidas. Nada máis e moitas grazas. Señor Laje, concentración, señor Lema, a estas horas é o que nos falta a todos. Señor Laje, para responder. Claro que... Señor Lema, bueno, voulle... Cando empezou a falar de Rivaldo, xa me puxe nervioso porque non sabía se estaría preparado para contestarlle. A estas alturas... A ver, o Goberno Municipal, dende o 15 de marzo deste ano, señor Lema, emiteu a súa primeira instrucción o 15 de marzo para... Do ano pasado, sí, perdone. Ten razón o señor Martínez. Fíxese, hai veces que lle dou incluso. O 15 de marzo do ano pasado emitimos a primeira instrucción para a organización interna do traballo e dos servicios. O obxecto era garantizar a seguridade de todos os traballos municipais.
E dende entón, este Goberno leva emitidas 39 instruccións, protocolos e circulares relativas á organización do traballo, adaptándose ás circunstancias cambiantes derivada da evolución da COVID-19. Pasado 25 de xaneiro deste ano, señor Martínez, enviouse unha circular ofrecendo a todos os traballadores e traballadoras que teñan a posibilidade de exercer as súas funcións dentro dos seus domicilios esa posibilidade. Hoxe hai unha media de 450 traballadores e traballadoras municipais conectándose a diario dende a plataforma externa. Estamos no límite de capacidade e traballando para ampliála. Esa modalidade de teletraballo xeralizada estará en vigor, en principio, ata o 17 de febreiro, sin prexuicio de que se a Xunta decreta a continuidade das medidas das restriccións actuais, vayamos máis alá desa data. Antes do 25 de xaneiro, este Goberno xa tiña establecido o teletraballo para todo o personal de risco, indicando no resto dos casos unha porcentaxe de teletraballo do 50% a aplicar en quendas para evitar a coincidencia de toda a plantilla, ao mesmo tempo nas instalacións municipais e para evitar tamén a ralentización da Administración. Lóxicamente, existen determinados postos de traballo municipais que exixen a presencialidade, como son os da Policía Local ou dos bombeiros. Por agora, a capacidade de facer isto por teletraballo aínda non se contempla. Como saben, son servizos considerados esenciais. Só para esos dous corpos emitíronse 29 instruccións específicas vinculadas á organización para manter a seguridade destes traballadores e traballadoras públicos. Mantemos tamén a atención ao público presencial para atender as necesidades urxentes dos cidadáns e traballamos para evitar un novo parón da Administración, como aconteceu entre marzo e maio, e que non nos podemos permitir. Como saben tamén, e para evitar amoreamentos, que é unha palabra que lle gusta moito a miña compañeira, a concelleira de Benestar Social, pois para evitar esos amoreamentos nas dependencias municipais, instaurouse un sistema de cita previa, que dende a súa posta en marcha axudou a organizar con seguridade a atención de máis de 150.000 persoas. En todas as dependencias municipais se instalaron mamparas separadoras, dispensadores de hidroxel e se reforzou a limpeza en todos os servizos do Concello. Os grupos burbulla que puxo a Xunta de Galicia en marcha no mes de xaneiro puxéronse en marcha aquí no mes de outubro. Só un dato para aqueles que non o saiban. Suministrouse material de protección, como non podía ser de outro xeito, a todos os empregados públicos. E nos servicios presenciais, como da Policía Local, que, como saben, é unha actividade declarada esencial, existen, ademais, guías de actuación precisas e específicas para garantir a seguridade dos traballadores e traballadoras e protocolos específicos de limpeza e de desinfección para minimizar riscos. Coincidindo coas novas restriccións aprobadas pola Xunta, organizouse, ademais, actividade con flexibilidade horaria, combinando cas quendas de separación e adaptáronse turnos de descanso para evitar o contacto entre diferentes risco. Seguen activos esos protocolos. O Concello leva adicados máis de 318.000 euros á compra de material de seguridade e protección, sin que ningunha administración, repito e reitero, agás a Diputación Provincial da Coruña, teña chegado un só euro para asumir a factura da COVID. O noso compromiso é garantir a seguridade dos empregados municipais, pero tamén que se poida garantir que se podan seguir a prestar servicios que son os que prestamos a todos os cidadáns. Señor Lema, non sei se ao de Ribaldo lle contestei, pero si lle contestei ao que estamos facendo. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Última pregunta da Marea Atlántica para o Goberno Municipal sobre o CHUAC. Señora García. Sí, gracias. En que medida está o Goberno Municipal implicado na redacción dos pregos de contratación do proxecto de ampliación do CHUAC actualmente en licitación? Sí, señora García, os pregos para os servicios de redacción de documento urbanístico anteproxecto, proxecto básico de execución e dirección de obras están publicados actualmente polo Sergas por ser da súa plena responsabilidade e competencia, como saben. O grau de implicación do Goberno Municipal nas necesarias obras de ampliación do hospital pois está claramente establecido no convenio marco que esta mesma semana vende a asinar a alcaldesa co presidente da Xunta en función da autorización que lle concedeu este pleno pasado día 27.
Sí, moi ben. Vou pedir permiso para retrotraerme un poquinho á pregunta anterior. Sabemos que a instrucción, a última instrucción do teletraballo saiu o 25 do mes pasado. Nos consta que hai traballadores e traballadoras que levaban solicitando teletraballo polo menos dende había unha semana e que agora mesmo están Señora García, contagiadas. desculpe, non, Sí. mire, saben que non me gusta interrumpir e tampouco teño por costume dicirlles do que teñen que falar nas mocións, nas preguntas, pero o seu compañeiro, o señor Lema, fixo a pregunta sobre o tema de personal, respondeu o concelleiro de Economía, Facenda e Réxime Interior. Esta pregunta é do CHUAC, é dicir, vostede está no seu turno para preguntarlle o concelleiro de Urbanismo que lle está contestando en nome do Goberno sobre o grado de implicación do Goberno municipal coa redacción dos pliegos do CHUAC. Si se quere retrotraer a pregunta anterior, o que vai facer é que quen lle dé a resposta sea o concelleiro de Personal, ademais da resposta que sobre a pregunta do CHUAC lle dará o concelleiro de Urbanismo. E todo eso en 3 minutos, que son os que ten para facer a pregunta. Entón, aínda que sexa por respeto, xa non lle digo ao Goberno, o seu compañeiro que vende facer a pregunta, non hai pregunta, resposta e logo contrapregunta. Por favor, cíñase a pregunta que lle toca, que é relativa ao CHUAC. Entendemos que o teletraballo é un xito de protexer os traballadores, as familias dos traballadores e protexer a mesma prestación do servicio á cidadanía. E nada máis. E paso a falar da ampliación do hospital universitario. Efectivamente, na semana pasada, o Concello aprobou neste pleno, cos votos afirmativos do PSOE e do Partido Popular, o convenio para a ampliación do hospital. Unha tramitación atropellada, non. O seguinte, e o problema aquí xa non é, digamos, a falta de respeto á oposición que finalmente ven aquí a votar, senón que se xera unha certa inseguridade xurídica. A Marea Atlántica, malia os prazos de tramitación tan apretados, presentou un voto particular que tiña 2 obxectivos. En primeiro lugar, mellorar o encaixe do hospital no barrio, pois asumindo a demanda veciñal de ampliar cara ao norte, salvando pois, en gran medida as vivendas circundantes. E, por outro lado, incrementar a capacidade de decisión do Concello sobre unha cuestión tan importante, non? Con unha serie de propostas das que falaremos despois. Esa tramitación vertixinosa contrasta coa lentitude dos Sergas, moitas veces, para dotar de persoal, para cubrir as baixas, para traer pediatras, para traer matronas, e, en realidade, para traer eses efectivos que, de maneira rápida e urxente, contribuirían a mellorar e moito a sanidade pública. Pero, bueno, realmente, o problema dunha tramitación tan vertixinosa dun proxecto tan importante é que quedan moitas preguntas no aire, e unha das preguntas que nos facemos é cal é en realidade a capacidade de decisión do Concello sobre unha obra tan enorme, de semellante impacto no territorio e que en realidade vai ter consecuencias moi fondas e profundamente irreversibles. Cal é a capacidade do Concello de defender os intereses dos veciños e veciñas da Coruña? E a sensación que nos dá é que efectivamente a capacidade é pouca. E un dos motivos, señor Villoslada, é o que vostede acaba de citar, que en realidade o convenio que se asinou entre o Concello e a Xunta de Galicia, os contidos xa viñan fixados en gran medida nesa licitación que se iniciou xa en decembro do ano pasado. A sensación, lendo o convenio, é de que se lle asignan toda unha serie de responsabilidades ao Concello, e non son poucas, ten que ver con a aportación de recursos económicos, 26 millóns de euros en total, ten que ver con aportar parcelas municipais, ten que ver con preparar os accesos, con preparar as instalacións, o teléfono, a luz, a auga, ten que ver con exencións fiscais, ten que ver, e isto xa nos parece moi delicado, con levar a cabo as expropiacións, concretamente a Asociación de Veciños e Plataforma de Afectados identifican 43 vivendas que poderían ser eliminadas a través destes plans que ten agora mesmo a Xunta de Galicia e aparentemente tamén o Concello. Pero o que máis preocupante nos resulta de todo é que, en realidade, o efecto no territorio, no barrio, da propia ampliación, da propia planificación da mobilidade, do propio conceptualización do que é o espazo, aí o Concello non está.
O Concello non está nin no foro que vai decidir sobre as ofertas, onde en realidade se vai identificar non que se amplíe o hospital, senón como se vai ampliar. O Concello non está tampouco no expediente de xusta e prezo. Consideramos que en realidade se ve moi mermada a capacidade de defender os intereses veciñais e tal e como foi ata agora a tramitación por parte da Xunta de Galicia, pois dá bastante medo. Vou acabando. A pregunta é: que vai facer o Goberno de Inés Rei para tomar parte na toma de decisións tan relevantes e tan irreversibles? O lugar que lle corresponde ao Concello da Coruña non vai a ser que para apuntalar o liderado de Inés Rei, ao final o efecto sexa exactamente o contrario. Moitas gracias. Sí, ben, eu tratando de entender a pregunta ou a repregunta, porque a pregunta estaba inicialmente formulada, eu creo que din claramente a contestación, pero os termos do convenio, como moito destes convenios interadministrativos en actuacións complexas nun equipamento que hai que lembrar de competencia autonómica e, polo tanto, que se vai tramitar necesariamente como proxecto de carácter supramunicipal de interés autonómico, regula perfectamente as obrigas de cada parte e regula unha comisión de seguimento, como coñecen perfectamente, na que se salvagardan, por certo, os respectivas labores dos respectivos órganos de contratación. E este convenio conta cos necesarios informes de carácter xurídico e de carácter económico que aseguran as obrigas de cada parte. Por iso que non sei en que medida teñen preocupación respecto das obrigas que se conteñen neste, eu creo que máis que importante, documento para facer efectivo este equipamento sanitario de primeira referencia no ámbito xa non só do Sistema Galego de Saúde, sino do Sistema Nacional de Saúde. Por iso que, en ese sentido, si o que trata nesta pregunta é tratar de reproducir o debate do pasado pleno do día 27, de alguna forma trasladar as dúbidas de si hai algún grado ou non de implicación deste Goberno municipal na implantación, na necesaria, absolutamente necesaria implantación do Hospital da Coruña, do CHUAC, eu creo que a lectura sinxela dos termos do convenio pois dan esta clarificación. En todo caso, trátase dun convenio marco e, como figura nese convenio marco, tense que desenvolver a través dos convenios específicos, tanto urbanísticos como, sobre todo, de carácter económico-financiero, nos que, evidentemente, o Goberno municipal e, sobre todo, os servizos técnicos municipais velarán polo correcto cumprimento, lóxicamente, deste convenio. Eu, en ese sentido, non lle podo dar máis resposta, quero dicir, os plegos están licitados polos Sergas, cando a nos toque desenvolver as nosas actuacións, licitaremos a parte correspondente ás nosas actuacións e aí nos traballaremos como órgano de contratación, igual que o Sergas traballa como órgano de contratación das súas competencias. Eu, en este sentido, quería comentar eso, que se trata precisamente dun proxecto supramunicipal sectorial de incidencia autonómica, vai ter esa tramitación, como estamos facendo precisamente coa conformación dos distintos equipamentos que van funcionar no ámbito da estación intermodal. É un proceso altamente complexo técnica, económica e urbanísticamente e, evidentemente, o Concello desenvolverá as súas competencias urbanísticas. Eu, casi para rematar, porque, bueno, pois, como estamos de algunhas citas, esta non vai de fútbol, pero hai unha frase tópica, non? Que di que París ben vale unha misa. Eu quero dicir neste pleno, eu direi en adiante, sempre, que o Hospital da Coruña ben vale é un gran acordo para o seu futuro. E unha precisión final que nada ten que ver co Hospital da Coruña, é unha referencia que facía antes o señor Martínez. Señor Martínez, falaba da esquerda útil e falaba da esquerda honesta. A honestidade, salvo proba en contrario, presúmese de todos. Da esquerda, da dereita, do centro. Quer dizer, eu creo que é importante ter a convicción de que todos somos honestos mentres non se demostre o contrario. Quería
facer esta precisión, porque senón quedan sempre espalladas pois sombras de dúbida que eu non podo compartir. Gracias. Moitas grazas. Remata o turno de preguntas da Marea Atlántica. Turno xa para as preguntas de resposta oral do Partido Popular, para a nosa alcaldesa, perdón, para o Goberno Municipal. Señora Gallego. Non, señor Coira, cando queira. Muchas gracias. Que fixo a nosa alcaldesa para cumprir a moción presentada polo Partido Popular e aprobada no pleno de setembro de 2019 co voto favorable tamén do Grupo Municipal Socialista, instando a elaborar e poñer en marcha un plan integral de revitalización de Pescadería Orzán. Moitas grazas. A nosa alcaldesa trasladou as distintas concellarías as instruccións pertinentes para atender case todo o exposto na moción da que fala. Los vecinos de Pescadería Orzán siguen igual, mejor dicho, peor. Desde que el pasado pleno de septiembre del 2019 y con los votos del Partido Popular y del Grupo Socialista, 1 año, 4 meses y 20 días después, todo sigue igual. Sorprendentemente, esta moción no contó con los votos de la Marea Atlántica del BNG, se abstuvieron e instaba al Gobierno municipal a elaborar un plan integral de recuperación del barrio de Pescadería Orzán. Los vecinos, la verdad es que inicialmente quedaron encantados. Eran optimistas, habían conseguido que una propuesta de una moción que apoyaban ellos, que había presentado el Grupo Popular, consiguiera el apoyo del Grupo de Gobierno. Nada hacía pensar que no se fuera a cumplir. El señor Lajetuñas, que intervino en esa ocasión, aplaudía buena parte de las medidas que se presentaban y decía que muchas de ellas incluso estaban ya en marcha, ya las había puesto en marcha este Gobierno o incluso ya estaban previstas. Hoy, los vecinos están absolutamente decepcionados e insisten en que se cumpla esa moción aprobada en septiembre del 2019. Los vecinos ven que ni una sola de esas propuestas de ese plan integral se han llevado a cabo en este tiempo. No saben nada de la recuperación de los espacios públicos, de la eliminación de pintadas, de la limpieza del barrio, de la humanización de la calle de San Andrés. ¿Qué pasa con la policía de barrio? ¿Qué pasa con la reiterada invasión de vehículos de las calles peatonales del barrio? ¿Qué pasa con la política de rehabilitación de viviendas? Hay calles llenas de casas abandonadas sin estado de ruina. ¿Qué pasa con los planes para dinamizar el comercio y la hostelería en el barrio? Todo esto eran propuestas que se incluían, junto a algunas más, en este plan integral. Hoy, insisto, no hay nada de esto hecho. El señor Lajetuñas también decía que no era fácil, no era difícil coincidir con estas propuestas, que coincidía plenamente en el compromiso y la voluntad política. Pero también aprovechaba para recordar que las mociones no tienen valor jurídico. Hoy los vecinos de Pescadería de Orzán ya saben que el compromiso y la voluntad política de Inés Res y del Partido Socialista con este barrio es nulo, porque nada de esto, ni una sola acción de este plan integral se ha realizado. Lamentablemente, para poco valen las menciones, señora Rey, que ni se cumplen cuando las vota a favor el Gobierno. Los vecinos siguen teniendo los mismos problemas, probablemente alguno más, y piden el compromiso y el cumplimiento de este plan integral. Lo único que quieren es recuperar un barrio para toda la ciudad. Muchas gracias. Moitas grazas. Falaba a moción que teño aquí na man de recuperación de espacio público, seguridade cidadá, dinamización do sector do comercio e hostelería, rehabilitación, revitalización, rexurbe, etc. Xa se enviara a licitar o proxecto para San Andrés e, aínda que non está adxudicado, xa se teñen valorado ofertas e solicitada a documentación á empresa con maior puntuación. En todo caso, temos avanzado xa sobre a rúa coa súa peonalización, que inicialmente ia ser dun sábado cada mes, pola tarde, e ante a boa recepción e felicitacións dos veciños e comerciantes da zona, agora tamén todos os sábados polo serán. Arranxamos outra solicitude histórica de veciños e comerciantes ao recuperar a parada de bus próxima á Igrexa Castrense ante a caótica decisión que implantarán vostedes de levar o xiro pola Rúa Alta que foi tan protestado. En referencia ao plan Rexurbe, en abril de 2020, tras varias reunións co Instituto Galego de Vivenda e Solo, solicitamos a incorporación da Coruña ao plan.
En xuño declarouse área resurbe da Coruña para 2 ámbitos, Orzán, Pescadería e Cidade Vella. Non tivo o mesmo éxito a Xunta de Galicia co seu plan de compra de edificios nese ámbito que creo que quedou deserto. As axudas de rehabilitación xa están convocadas. Os sábados, tamén en datas sinaladas, xa se celebran actividades de dinamización e actividades culturais. Podemos falar de medio centenar delas como as do programa Arraigo, onde actuaron El Acorde Secreto, Follas Novas, El Eco, Cántigas da Terra, Aturuso, Trova Coruñesa e Eidos, ademais de pasarrúas, panxoliñas, visitas de Papá Noel, paxes dos Reis Magos, quilomberos, etc. Refírome a isto como dinamización e como actividades culturais. E no ámbito da seguridade, xa se están acometendo na cidade plans de reforzo e de presenza, incidindo en zonas de necesidade ou prevención ou disuasión, así como accións de apoio in situ cando se precisa que na circulación se desvíe o tráfico, ben alternativamente ou ben temporalmente. Todo isto engadido a xuntanzas permanentes e contactos con comerciantes, hostaleiros, veciños, como a Zona Obelisco, Plataforma Comercio Somos San Andrés e de la Rúa Orzán, cos que se está a traballar en perfecta sintonía. Bueno, o terrible panorama que nos plantexa e que, desde logo, era como a resposta que necesitaba a zona, pois parece que pouco non fixo a nosa alcaldesa con isto, ainda que quede moito por facer e por desenrolar. Pero, desde logo, se non damos os primeiros pasos, non vamos a fazer nada. E aquí está todo o tanxible. E non me quero, quedanme uns segundos para recordarlle ao señor Rodríguez, a impaciencia non é mala, pode ter riscos. A paciencia é unha virtude. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Segunda pregunta do Partido Popular. Señor García. ¿Cuándo cree a nosa alcaldesa que estará ejecutada la reforma de la Plaza de Monte Alto para poner fin a todos los graves problemas existentes como los de la Escuela Infantil Municipal? Señor Borrego, apague o micro, por favor. Sí, señor Díaz Villoslada. Sí. Pois, señor García, o 28 de outubro do pasado ano presentaron unha moción pedindo a paralización da reforma do mercado de Monte Alto. Reforma que contempla precisamente a remodelación completa e urxente da escola infantil. Agora preguntan cando vai estar executada esta reforma. En que quedamos? Lles interesa a reforma ou mareamos con ela os usuarios dos distintos equipamentos desta praza? Miren, a licitación desta obra de remodelación da praza, esa yo digo da primeira quenda de intervención, da praza, da escola infantil e do mercado de Monte Alto, vais iniciar durante este mes de febreiro, despois de rematarse todos os trámites técnicos necesarios cun orzamento base de 3,7 millóns de euros e 24 meses de execución. Gracias, señor Villoslada. Veo que su talante es mucho mejor que el de su compañera Martínez, que cuando traemos algún problema que nos trasladan los vecinos o los tejidos asociativos, pues parece ser que las tachan y los califican de pérdida de tiempo. Entendemos que no. Casi va a hacer 6 años con el gobierno municipal, señor Villoslada, del Partido Popular estaba ejecutada esta plaza. Solo quedaba valorar las ofertas presentadas, pero la Marea anuló su licitación, como las del Remanso o las del Polideportivo de O Castellón. Una sección, como decía anteriormente en otra intervención, que hace construir barrio y de una envergadura que mejorará la movilidad, la accesibilidad, la estética de un barrio olvidado por el gobierno de la Marea y por su actual gobierno. Le lanzo varias preguntas retóricas. ¿De verdad cree que los vecinos merecen esta gestión de una actuación fundamental para su uso y disfrute en un barrio tan singular? ¿Es justificable que su gobierno esté paralizado para ejecutar el presupuesto más alto de todos los mandatos? Les recuerdo que tiene 260 millones de euros. ¿Es eficaz y eficiente su gestión? Se contestan solas, ¿verdad, señor Villoslada? Lo que reclamamos no es otra cosa que es mejorar la gestión directa entre los vecinos y el ayuntamiento. Todo lo que ocurre en un barrio tiene incidencia directa sobre las familias que lo habitan. Y además provocan una serie de incertidumbres, de desasosiego y de desconfianza.
por lo que va a ser el uso de esa plaza. Ya no nos vamos al criterio estético, sino que obedece a un criterio de practicidad, de funcionalidad y de operatividad de dicha plaza. Y lo que va a colmar el vaso, pues es lo que tenemos que ver y escuchar, señor Videoslada, no nos inventamos nosotros. Cuando visitamos a los afectados, en este caso la Escuela Infantil de Monte Alto, ¿sabe a cuál me refiero, no? Esa escuela que es de titularidad municipal, que está dentro de una red de escuelas municipales. Eso debería de ser una prioridad. Ustedes ven una prioridad solucionar estos problemas. Se los voy a trasladar, básicamente. Cuando hablamos con los vecinos o con los usuarios, denuncian y protestan que hay concentraciones de gente en unos horarios de mañana hasta altas horas de la tarde y que se van juntando para beber o para fumar y cerca de los soportales y en la primera planta de la plaza. No guardan distancias de seguridad y algunos no llevan ni mascarillas. Y esto se produce, sí, al lado de la escuela infantil. Entiendo lo que esto provoca, ¿verdad? Es edificante, señora alcaldesa, esto. Se denuncia por parte de la dirección del centro con una frase contundente. Ya no podemos seguir así. El inmueble está muy deteriorado, cada vez más goteras. La cubierta, una balsa de césped y de agua. Esto obedece a que salió ayer. Esto es de una falta de mantenimiento. Y ustedes, en sus casas, cuando hay una fuga, la arreglan o la dejan que siga deteriorándose su casa. Tienen una gotera permanentemente en la zona de administración para los trabajadores. Y estos problemas son conocedores usted y la señora alcaldesa, pero lamentablemente no ha realizado nada. No debe de ser una prioridad para ustedes. Esta gente se encuentra ante una parálisis y una falta de sensibilidad con este asunto, que es el día a día. Los niños sí que van a dormir a casa, pero pasan allí hasta 8 horas en ese cubo de humedad. Una obra que, repito, podía estar hecha hace 6 años. Y yo lo recuerdo, por último, que las prioridades la marcan los documentos que ustedes presentan, y muchos documentos esos presentan, pues lamentablemente no lo están ejecutando. Me refiero pues, a instalaciones deportivas, a instalaciones como la fábrica de armas, las pistas de atletismo, también para recuperar instalaciones municipales y precisamente para recuperar instalaciones como esta, o para dotar que tienen ustedes capacidad para solucionar el problema de estas familias. Nada más y muchas gracias, señora alcaldesa. Señor García, bueno, eu vexo que o Partido Popular anda algo errático non en estes ámbitos, polo menos no que respecta a necesaria, absolutamente necesaria reforma, non do mercado de Monte Alto solamente, sino do mercado, da zona de aparcamento, da escola infantil, por suposto, e de todo o que comporta. Por que? Digo erráticos porque durante o seu mandato únicamente aspiraban a unha pequena reforma que, entendo, ademais que con razón, o goberno municipal anterior desbotara para levar adiante un concurso de ideas. A partir dese concurso de ideas, pois este goberno municipal, nestes 18 meses, insisto, porque parece que cando falamos de moito máis tempo nestes 18 meses, con pandemia por medio, pero iso non é excusa para que este goberno municipal, desde a nosa Concellería e desde a Concellería de Mercados, puxeran en marcha todo os traballos técnicos necesarios para poderse aprobar este proxecto, para dotalo de orzamento, e para ter rematados todos os documentos, como digo, necesarios para, insisto novamente, durante este mes de febreiro, iniciar esta importante licitación dun equipamento que vai supoñer un cambio e un revulsivo importante en ese ámbito de Monte Alto. Pero como se suele decir, obras son amores, señor García, voulle describir as fases de obra, porque eu creo que é a mellor forma de evidenciar como vai ser a actuación. E creo que incluso que por transparencia. En unha primeira fase vaise executar o reforzo da estrutura e do forzado que conforma a praza. Unha vez rematados os traballos de forzado da praza e reforzo da estrutura, acometerase os traballos da escola infantil que poderán solaparse cos traballos de reforma da planta de mercado. E unha vez finalizada a escola infantil, trasladarase a escola existente ás novas instalacións. De seguido faránse as actuacións na zona da antigua escola infantil e planta supermercado existente. E, por último, executaránse as obras na planta inferior de acceso pola rúa Forcarei, na que se ubica o aparcamento. Esta é a realidade, esta descripción das fases de obra. Eu xa lle comentei na primeira intervención e nesta segunda que neste mes vais iniciar a licitación
E se houbera que acometer, evidentemente, algunha actuación urxentísima ou de emerxencia nalgún dos equipamentos na escola infantil, evidentemente tomaremos as medidas necesarias. Pero, como digo, señor García, eu creo que deben centrarse e ter claro que este equipamento por fin vai adiante. Gracias. Moitas grazas. Terceira e última pregunta do Partido Popular sobre a Biblioteca da Sagrada Familia. Señora Gallego. Muchas gracias. ¿Cuáles fueron los motivos por los que la alcaldesa cerró la Biblioteca Municipal de la Sagrada Familia varios días en el mes de enero sin ninguna explicación a los usuarios? Señora Gallego, a resposta a cales foron os motivos, pois a resposta é unha pandemia. Bueno, en fin, permítame un momento, un inciso, porque creo que además es importante y aquí todo el mundo puede hacerlos dentro de mi tiempo. A mí, señor Jorquera, me gustaría ser de mayor tan demagogo como usted. Estuvimos en una mesa de comercio y hostelería el 13 de enero, todos, los portavoces y las concejalas no adscritas, los hosteleros, Asociación Provincial y Sostelería, que también estaba, no estaba solo una asociación, plantearon el plan antes que a la Xunta, por la mañana vinieron aquí, por la tarde iban a la Xunta, 50, 30, 20. ¿Alguien dijo algo? Nada. Pero bueno, un inciso. Me gustaría ser así de demagogo cuando sea mayor. A mí me gustaría, señora Gallego, porque comprenderá que se lla feo a conducta a súa compañeira, señora García, teño que decirlle a vostede o mesmo, aínda que respeto que utilicen o tempo para que queiran, creo que deberían ceñirse no momento da sesión de control ao Goberno a través das preguntas orais os temas dos que estamos falando e non a discutir con concelleiros que interviron hai 1 hora e media. Continúe. Bueno, es que aquí unos hablan de honestidad y contestan a otro que habla de honestidad hace 1 hora. Quiero decir, ¿os aplica todo para todos o para ninguno? Bueno, el caso es que la Biblioteca Municipal de la Sagrada Familia cerró durante al menos 10 días en el mes de enero sin que se hubiese informado a usuarios y abonados de los motivos para adoptar la decisión, la pandemia. Bueno, muchos vecinos nos preguntaron y manifestaron su preocupación, ya que la falta de información, bueno, pues les preocupó por la posibilidad de que se hubiese detectado contagios de COVID entre los trabajadores o usuarios de la biblioteca. Sin que haya mediado previo aviso, de la noche a la mañana, los usuarios de la biblioteca se encontraron con sendos carteles en las puertas de acceso en los que se podía leer: a biblioteca permanecerá cerrada ata novo aviso, disculpen as molestias. Como rúbrica, los logotipos del Ayuntamiento y la Red Municipal de Bibliotecas. El Partido Popular se hizo eco de la preocupación de los vecinos y usuarios y de la falta de transparencia del Gobierno municipal e insistió en que los coruñeses están en su absoluto derecho de reclamar información clara y transparente al respecto. Al día siguiente de que nuestro grupo hiciese públicas las quejas, el Gobierno municipal salió al paso manifestando que efectivamente se produjo por algún caso de COVID, según pudimos leer en la prensa. Fuentes municipales aseguran que los empleados que dieron positivo no estuvieron en contacto con los usuarios de la biblioteca, que tuvo que ser cerrada para cumplir la cuarentena que marcan los protocolos. Es obvio que los empleados tienen que mantener la cuarentena y que no hay por qué dar sus nombres. Obviamente, la protección de datos ante todo, pero también lo es que los usuarios tengan derecho a saber el motivo y su preocupación, por si pudieran haber sido contacto de alguno o no. No es el único caso de falta de información y transparencia en este tema, porque los funcionarios municipales se quejan de que se están produciendo casos de COVID en distintos servicios y no se les informa o se les informa tarde y mal. Y, obviamente, como ya dije, respetando la protección de datos, hay que informar y evitar, bueno, pues que anden por ahí comentándose casos y tal. Contratación, urbanismo, medio ambiente, la banda, el registro, esto nos manifiestan los representantes sindicales. Por supuesto, desearle la más pronta recuperación a todos estos funcionarios. El caso más sangrante se produce, y ya se ha comentado aquí, en la policía local. No disponen de mamparas, ni purificadores, ni medidas de desinfección que tuvieron durante el confinamiento y se les retiraron. Es que esta misma semana nos lo vinieron a contar. Piden formar grupos estancos, hoy leímos en la prensa que por fin han entrado en razón y que va a ser así, nunca es tarde si la dicha es buena. Cuanto menos contacto tengan,
mejor. Esto es lo que recomiendan las autoridades sanitarias y ellos bastante expuestos están porque están en primera línea. En fin, que actúen con transparencia y que informen en tiempo real, que los concejales asuman sus responsabilidades y no pasen la pelota de un servicio a otro. Y como también está relacionado, porque es una de las medidas para evitar contagios y que está bien planteada, pero mal ejecutada, para variar, la cita previa. El plazo para renovar, un caso concreto, la tarjeta de residente terminaba el día 31 de enero. A mí me llama una persona que pidió cita el 13 de enero. Se la dieron para el día 4 de febrero. 3 días tuvo que aparcar sin tarjeta de residente. Dice que las dan en 2 días, pues debe ser como el periodo medio de pago, que hacen las cuentas. Gracias. Gracias, señora Gallego. Non sei se era unha pregunta sobre a Biblioteca Municipal da Sagrada Familia ou así unha causa general para preguntarme un pouco de todo. Eso sí, ten que permitirme, eu xa sei que levamos moitas horas aquí, pero ten que permitirme que lle diga que as contas do período medio de pago o fai o ilustre habilitado que nos acompaña, interventor municipal, non as fai este concelleiro, pois dixo que as contas... Non, porque mire unha cousa, señora Gallego, o que non son contas son contos, e o seu foi un conto, non foron contas. As contas son as que publica o Ministerio e das que se fai responsable a intervención municipal, que remite un correo, dice, publícase o período medio de pago. Me imagino, o interventor non cambiou, é o mesmo, imagino que estarían ben as contas cando vostede viña aquí e decía que había non sei cantos días, 50 días, 48 días e tal. É innecesario isto, señora Gallego, é que é innecesario. Porque aí é que poñen a pelota para que un solo empuje para dentro. Usted non se dá conta que vai a cuestionar o interventor no período medio de pago a proveedores. Cuestióneme a mí non que queira, pero non cuestiono o interventor. Eu entendín que quería que lle contestara sobre a Biblioteca da Sagrada Familia. Acabou falando de todo. Eu vou contestar sobre a Sagrada Familia e, se queren, noutro pleno, falamos de outras cousas. A biblioteca pechou exactamente entre o 18 e o 21 de xaneiro. Están ben, non? Despois de que se detectase un caso de positivo en COVID-19 nun dos empregados do centro. Centro que conta cos medios sanitarios necesarios para garantir a seguridade dos usuarios. Por que pechou a biblioteca? Pois por seguridade, pola responsabilidade que están amosando tamén os traballadores e traballadoras neste tema, porque ao final alguén ten unha responsabilidade e o goberno municipal querían que non se pechara. Pois tomouse a decisión de pechala. Vostede preguntaba cales foron os motivos e eu contestei telegráficamente porque creo que se resume facilmente. Hai unha pandemia, houve un caso positivo e tomouse unha decisión por prevención. Creo que non debemos de xerar crispacións innecesarias entre os cidadáns e tampouco debemos de estigmatizar os empregados municipais cando se detecte un positivo. E máis, creo que debemos de actuar todos con absoluta responsabilidade porque estamos a falar de asuntos moi serios. Un día despois dese peche temporal, ante o avance da terceira ola da pandemia, foi a Xunta de Galicia, señora Gallego, a que pechou esa biblioteca e todas as demais bibliotecas que ata ese momento estiveron abertas porque a Xunta de Galicia así o permitía. Non o cuestiono, nin lle quito, nin lle poño. É descriptivo, non é calificativo. E por que? Bueno, pois non houve ordes contrarias das autoridades sanitarias, o Concello prestaba o servicio, actuou con prevención, cando tomou a decisión a Xunta, continuouse con esa decisión. Quero aproveitar, ademais, a ocasión para agradecer a todo o persoal das bibliotecas municipais e, en xeral, a todos os empregados e empregadas do Concello que prestan os seus servicios cara ao público a súa dedicación e entrega. Creo que é importante que todos contribuyamos a non xerar un alarmismo innecesario e que, se vemos que hai algo que está mal feito, porque ninguén é perfecto, que collamos o teléfono e o digamos a calquera compañeiro ou compañeira que está nesta corporación. Porque eu creo que cabe
todo debate político, cabe toda a controversia, cabe todas as diferencias, pero creo que o que se espera de calquera de nós é precisamente que actuemos con responsabilidade. Por lo tanto, actuar con responsabilidade tamén é non utilizar en ningún caso asuntos destas características, informarse ben, preguntar, e se saben algo que os demais non, pois decilo. En calquera caso, señora Gallego, debe de ser que o tema non estaba mal contestado, porque a vostede doulle tempo a falarlle ao señor Jorquera, a facerme a min varias preguntas, así que quedome relativamente tranquilo. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Rematan as preguntas orais. As preguntas de resposta escritas serán contestadas antes do próximo pleno. Turno para os rogos. A conselleira non escrita non presenta rogos orais. O Bloque Nacionalista Galego ten 2 rogos orais cando queiran, señor Jorquera, señora Bey. Grazas, nosa alcaldesa. Ben, tendo en conta o avanzado da hora, nin vou aproveitar o rogo para replicar a señora Rosa Gallego, nin vou a ler a fundamentación, vou me limitar a enunciar no concreto rogos. Primeiro rogo, que o Goberno Municipal estableza as orientacións e medidas necesarias para asegurar o cumprimento das normas de seguridade derivadas da actual situación de pandemia no mercado provisorio de dormideiras. E segundo rogo, que a alcaldesa exerza un labor de mediación e demande da Delegación do Goberno Central e do Goberno Galego que promovan unha xuntanza entre persoal técnico de ambas administracións para determinar e delimitar o ámbito competencial de cada unha delas e asegurar as compensacións económicas ás persoas mariscadoras da Ría do Burgo mentres dure a suspensión da actividade. Grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para a Marea Atlántica, que ten 3 rogos orais. Aforro a exposición de motivos que de maior eu quero ser breve. Rogamos á alcaldesa que acelere a posta en marcha do elevador da Rúa Capitán Troncoso e adopte as medidas necesarias para o seu correcto mantemento, de xeito que se eviten ou reduzan ao mínimo as avarías. Sí, a Ordenanza Municipal para a Igualdade na Diversidade foi impulsada durante o mandato do alcalde Xulio Ferreiro e aprobada definitivamente no pleno día 3 de outubro de 2019. Dende aquel día, en lugar de aproveitar unha normativa pioneira en materia de políticas feministas, o Goberno Municipal está a incumplila sistemáticamente. A data actual, os incumprimentos son moitos, non se ampliaron os recursos para as vítimas de violencias machistas, non se introduciron cláusulas de igualdade na contratación municipal, non se elaborou o plan de igualdade e, por todo isto, rogo que o Goberno Municipal convoque a comisión de seguimento prevista na ordenanza a maior brevidade co fin de analizar os incumprimentos e as medidas que se desenvolverán para corrixilos. O seguinte rogo oral é relativo á necesidade de alternativas habitacionais para as persoas en fogar. Dende a Marea Atlántica solicitamos ao Goberno local en outubro de 2020 que ofrecese alternativas habitacionais ás persoas en situación de desenfogarismo ante o avance da segunda vaga, ante o peche do dispositivo do pabillón e o endurecemento das restriccións. Así, en data 3 de novembro, o Goberno anunciaba a posta a disposición de 33 prazas nun hostal, pero posteriormente, en data 7 de xaneiro, mentras anunciaba a apertura do Centro Cívico dos Mallos, avisou de que o hostal xa non tiña prazas dispoñibles. Segundo constan diversos informes da área de benestar social, o Concello ten constancia de que hai 65 persoas en situación de rúa na cidade e é evidente que as medidas non están sendo suficientes nin están chegando a todas as persoas que o precisan. É por todo isto que rogo que o Goberno Municipal ofreza alternativas habitacionais reais ás persoas que se atopen nunha situación de desenfogarismo na nosa cidade. Remataron. Turno para o Partido Popular, que ten 6 rogos orais. Bien, empiezo brevemente dando las gracias a mis compañeras y compañeros de corporación por sus amables palabras de bienvenida en mi primer día de trabajo, que espero que sea lo más útil posible para esta ciudad, para nuestra ciudad. Primer ruego oral, señora alcaldesa, tendo en conta que unha das competencias municipales é a de prestar unha maior e mellor servizos aos ciudadanos en canto ao mantemento das rúas, prazas e lugares de interés da cidade, tendo en conta que os espazos máis importantes son os barrios,
Rogo que o Goberno municipal, considerando estas competencias, adecúe un espacio público ou acondicione unha zona no barrio de Susán para o uso dos nenos e nenas que actualmente teñen que xogar na rúa e o que ocasiona múltiples caídas debido aos bordos perigosos e ao verdín nas mesmas. O segundo rogo sería os veciños del Viña veñen queixándose dende hai tempo da aparición de ratas na zona de Isaac Díaz Pardo, xunto ao Parque Infantil e á Escola Infantil Arelas. Hai xa tempo realizouse unha desinfección nestas outras zonas próximas por este mismo motivo. Esta acción non se volvou a repetir, por o que as ratas circulan entre as matogueiras e pola beira rúa, xerando unha enorme preocupación nos veciños, además de ser un problema sanitario grave. Rogo que este Goberno municipal realice as xestiones adecuadas para que tan preocupante asunto resolvase o máis axiña posible, considerando ademais que nos parques xogan nenos pequenos e este é un problema ante todo de carácter sanitario. Tercer rogo, señora alcaldesa, as compañías de suministracións, gas, telefonía, electricidade, etc., cando realizan obras ou actuacións nas diferentes rúas da cidade, deberían, ao finalizar, deixar as beiras rúas en condicións normais para o seu uso. A pasada semana na rúa Enrique Mariña Romero, por exemplo, unha destas obras deixou a zona chea de terra e uns valos tirados. O Concello debería evitar este comportamento das empresas. Rogo que o Goberno municipal compruebe e asegure que as empresas que fan obras de suministracións nas rúas da cidade deixen as beiras rúas e os viais en condiciones normais para o seu uso ao rematar as mesmas. Cuarto, o pasado venres 30 de xaneiro anuncialles aos praceiros do mercado provisional de Durmideiras que por alerta pola entrada do temporal Justín teñen que pechar o sábado para garantir a seguridade de vendedores e usuarios e colocan un cartel na porta o mesmo día. Todo isto despois de permanecer aberto durante o temporal Filomena con ventos de máis de 100 km/h, poñendo en risco a seguridade. Reunidos cos vendedores, maniféstanos a súa preocupación porque a época de temporais por ventos vai continuar. Rogo que o Goberno municipal busque unha solución para que non teña que pechar cada vez que haxa alerta de ventos de máis de 80 km/h, que é o máximo permitido para esta estrutura. Na época do ano na que estamos, en a zona na que se sitúa o mercado, é moi normal que isto suceda e non pode estar con esta incerteza. Ni vendedores, nin usuarios, sendo ademais o único mercado da zona. Quinta, o Goberno municipal está a renovar a rúa en Nosa Señora do Rosario da Cidade Vella. Esta obra inclúe unha parte no principio da rúa Campo da Estrada ata o portal número 3 aproximadamente, deixando o resto da rúa uns 50 metros sen renovar. Isto provoca que dita rúa quede con dous tipos de acera e de pavimentos distintos. Rogo que este Goberno municipal atenda a petición veciñal e amplíe a obra actual na rúa Nosa Señora de Rosario ou licite outra nova de non ser posible para que a rúa do Campo da Estrada quede renovada de xeito uniforme e completo e corrixir a modificaciones de só un trozo da mesma, deixando agora cunha estética nada apropiada para unha rúa ademais que se atopa en plena Cidade Vella. E último, tendo en conta que unha obrigación fundamental do Concello é o mantemento de diferentes barrios da cidade nas súas rúas, prazas e vías de acceso, e que debe realizar estas acciones de igual forma en todos os termos do municipio, rogo que o Goberno municipal realice as acciones de reparación e conservación necesarias para reparar o firme en diferentes zonas do barrio del Viña, entre outras, Rúa Salvador de Madariaga, altura da Gasoliñeira, ponte entre Rúa Salgado Torres e Rúa Pablo Picasso, fonte das Pasarelas. Nas zonas citadas, o firme afúndese de tal maneira que aparecen fonchancas e fochas que fai perigar a seguridade dos condutores e dos vehículos. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Varela. Moitas grazas a todos e a todas. Ata aquí o pleno ordinario. Agora, o momento do escano cidadán. A primeira solicitude é a de don Manuel Vázquez Naveira. Solicitamos a acerque o micro. Señor Vázquez Naveira, boa tarde, benvido ao pleno do Concello da Coruña. Achéguese o micro, por favor, para a súa intervención. Ten ordinariamente 3 minutos, se son laxa nos tempos, pode ter un pouquiño máis para expoñer o asunto que lle trae a este pleno, así que cando queira. Sí, se me oi? Boas tardes, señora presidenta do Concello e conselleiros e conselleiras do mismo. Veño aquí en nombre da miña familia e de veciños a expoñer un problema que levamos anos sin resolver. Ao lado da miña casa hai
unha cantidad de solares propietarios de unha empresa que abandonou e está anegado de agua todos os garaxes que iban a ocuparse. Isto é un problema sanitario nunha cantidad de mosquitos e outros insectos, igualmente que temos medo que haxa unha infiltración de agua hacia os nosos edificios. Xa na anterior legislatura fixen a mesma petición e foi resolta, pero iso é pan para hoxe e fame para mañá. Póñome en contacto por burofax coa empresa e a día de hoxe non recibín ningunha resposta. Moitas gracias por deixarme expresar un dereito que a normativa municipal me garantiza e que temos algúns veciños da calle Fátima e Maravillas. Espero que isto se resolva o máis rápido que se poida. Boas tardes. Para rematar, quixera saber que plazo, máis ou menos, nos poden dicir para solucionar o mencionado problema. Moitas grazas. Moitas grazas a vostedes, señor Vázquez Naveira. Pode quedar aí se quere, porque vai a contestar o Goberno municipal. Señora Fontán. Boas tardes, don Manuel. Gracias por achegarse aquí a traer a súa inquedanza. Efectivamente, constanos as súas reivindicacións, as súas denuncias na Consellería de Medio Ambiente. Efectivamente, os edificios estaban a toda agora sin actividade na súa edificabilidade. Esta conducta reiterada de que chove e os garaxes que están en edificación enchese de auga, pola nosa banda foron requeridos varias veces. Efectivamente, achicaban unha vez, volvía a chover, estábamos outra vez na mesma, polo cal Medio Ambiente decidiu darlle traslado á Consellería de Urbanismo para ver se, de algún xeito, ben, a través de edificación ou a través de ruínas se lle daba algún tipo de solución a estes edificios. No mes de decembro entrou unha denuncia de vostede para que se vaciase esa auga. Disciplina derivou ás ruínas este expediente que estaba a piques agora de resolverse, pero parece ser que a promotora, por diversas informacións que nos acaba de chegar, ten a intención de poñer a solicitude de licencia de obra diante do urbanismo, co cal, seguiremos de perto se efectivamente isto ocurre, acontece, polo tanto, a promotora continúa a edificación e, senón, tomaremos as medidas necesarias para que, de algún xeito, pechen iso e, por suposto, o Medio Ambiente farase cargo de que o baleiren de auga cada vez que isto aconteza. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Vázquez Naveira. Grazas pola súa participación neste pleno. A continuación é o turno de dona Victoria Candame Pérez. Cando queira, dona Victoria. Moitas grazas, señora alcaldesa. Gracias a todos, boas tardes. En primeiro lugar, agradecer a toda a corporación que traballa neste Concello, sobre todo os partidos que sí tuveron interés nos nenos do Colexio de Novo Mesoiro, na problemática que tivemos ca inauguración do cole, como foi o PSOE, o BNG e Marea Atlántica, perdón. A verdade é que sempre estiveron aí dispostos a escoitar, cousa que non fixo a oposición, que todavía estamos esperando a súa chamada. As nosas familias son tamén votantes do seu partido e como partido de oposición pensamos que deberían de ter interese por todos os cidadáns. Con iso, agradecer a parte que nos está apoiando, pois as melloras que sí estamos tendo no centro, como a acondicionamento da zona exterior, de acordo? O tema da limpieza tamén estamos moi contentos, subsanouse o problema do conserje que, en un principio dixéronnos que íbamos ter 2 e de momento, temos 1, pero, está funcionando. E por esa banda, pois, agradecer eso, o interese que está demostrando. Agora sí,
Necesitamos un apoio a maiores, sería no tema pois das becas comedor, queríamos saber, pois neste caso temos un problema, porque claro, nos fixemos os trámites, como se nos dixo, no seu momento, como todos os coles da cidade. Que pasa? Que o noso cole, como era novo, todavía non tiñamos aperturado pois as licencias de comedor, pero sí a AMPA Monte do Muiño, que é a que leva o peso neste caso deses trámites, traballou para que o colexio desde o mes de outubro empezara cos servicios de comedor, madrugadores, cambio a pañais e que os nenos puderan ter os servicios que necesitan e, sobre todo, as familias pudesen conciliar, que nestes tempos pois, é unha parte importante. Que sucede? Pois que, bueno, que ahora tramitáronse por causa sobrevida e non sabemos se esa tramitación pois nos vai a cubrir a parte dende outubro. É dicir, hai familias que xa levan utilizando o servicio de comedor dende o mes de outubro e, claro, queremos saber se a hora de aceptar esas becas van a cubrir eses meses que a empresa que nos está suministrando o servicio pois de momento non cobrou por parte das familias. E outra cousa moi importante para nós, xa que levo aí unhas cantas horas e levo escoitei o tema do tratamento sostible, de poder utilizar quilómetro cero, todas esas cousas que vos sempre falades e que parece que é todo moi bonito, pero que agora, de verdad, cando se vos pide axuda, pois non se leva a cabo. É dicir, nós levamos xa, dende fai moito tempo, antes de ser AMPA, éramos un grupo de familias para organizar e que o cole tuvera os servicios desde o principio, levamos loitando desde antes de ser AMPA porque nos concedesen 2 licencias para poder ter no cole un comedor, cousa que o barrio leva demandando desde que se sabía que iba a haber colexio. Esas licencias son saída de fumes e entrada de gas. O resto encárgase o AMPA. É dicir, non pedimos a instalación da cociña. Eso xa o temos nos arranxado. Nós o que queremos é que, por favor, nos apoiedes para conseguir unha licencia de saída de fumes e unha licencia de gas. Con isto, remato a miña intervención. Moitas gracias. Moitas grazas, señora. Canda me vai contestar por parte do Goberno o Conselleiro de Educación, señor Celemín. Buenas tardes. Doña Victoria, gracias por venir hasta aquí para hablar de educación, porque una de las mayores preocupaciones de la alcaldesa y de este equipo de gobierno, pues una de las prioridades son los centros educativos. Nosotros, que hemos ejecutado prácticamente el 96 o 97% del presupuesto en educación, y si tuviéramos más presupuesto, más haríamos, ¿no? Es verdad que estamos en contacto continuo con el AMPA y también con la dirección del centro. Yo tengo que valorar muy positivamente la labor del equipo directivo y del profesorado y de este AMPA de Novo Mesoiro, que no tiene otra idea que luchar por el bienestar del alumnado, ¿no? Hay cuestiones que son complicadas, ¿no? Es verdad que la Xunta hizo un colegio muy hermoso, grande, amplio, pero con unas carencias que parece mentira, que las aulas de primaria son excesivamente pequeñas, ¿no? Excesivamente pequeñas, cuando se podía haber corregido en obra. Es verdad que perdió una oportunidad de oro de poder implantar una nueva filosofía, ¿no? en cuanto a comedores escolares, porque hay que recordar que desde el principio, cuando se empezaron a instalar, que no había comedores en los colegios, pues bueno, se responsabilizaron las AMPAs por la necesidad de empezar con un comedor, y se optó por la opción de las empresas, ¿no? Que hay algunas que son muy buenas, pero es verdad que nosotros tenemos experimentados en las escuelas infantiles cocineras y cocineros y productos de cercanía, y los resultados son fantásticos.
En cuanto a las becas, se están valorando las solicitudes, ya están valoradas las solicitudes de las becas de comedor sobrevenidas. De todas formas, siempre podemos buscar alguna solución a mayores, que podemos ver el problema, porque bueno, es verdad que una vez que se da la beca, se da desde la fecha en que se da, pero podremos buscar alguna solución alternativa, podremos ver qué solución podemos dar a ese particular. Y luego, cuanto al refuerzo de conserjería, pues entendimos que sí que era necesario que al principio hubiera allí 2 conserjes, pero bueno, también es verdad que nosotros tenemos una plantilla también reducida y bueno, pues colocamos a una persona con capacidad para poder atender al colegio y que en este momento yo creo que se está llevando a cabo. Y en todo caso, veo que me dices que no con la cabeza. Perdón. Sí, no pasa nada, pero en todo caso, siempre que surja algún problema, si no hemos dado con la solución, lo que tiene que hacer, o bien el equipo directivo, o bien el AMPA, siempre es ponerse en contacto con el servicio de educación, que sabes que contestamos rápidamente y que atendemos, y si tenemos que ir allí, vamos hasta allí y vemos el problema in situ. A nosa intervención, si podo falar, disculpen. A nosa intervención aquí, máis que nada, por un lado, era facer oír a quen non quere oír e, por outro lado, tamén agradecer a quen sí nos está apoiando. Basicamente, é iso. Y luego sí que es verdad que, bueno, pues igual que atendemos a Novo Mesoiro como a los otros colegios, pues tenemos el contrato de limpieza, lógicamente, de mantenimiento, aunque ahora está la obra está en garantía y, por lo tanto, mantiene la empresa ese mantenimiento. Cuando podemos, mandamos un pack también de mascarillas, de hidrogeles, de botellines para el alumnado, para que les valga para beber y que sea de forma una hidratación individualizada. Y en fin, que sí que estamos... También tengo que recordar que por parte de movilidad se han adaptado los exteriores con un paso de peatones y se han hecho alguna intervención más, ¿no? Que ahora no recuerdo, la parada de autobús también que se colocó. Se colocó, se retiró y solicitamos un vado escolar. De momento, no, el vado escolar non ha llegado. Sí que es verdad, esquecín o do tema dos volardos para ter acceso por esa acera que non era elevada, entón os coches aparcaban aí e os nenos non podían circular. Este tema está arranxado, arranxouse ademais super rápido. En esa parte, contentos. Bueno, en todo caso, bueno, yo le doy las gracias por venir a contarnos, a hacer presencia a este colegio en este pleno y que sin duda pues cualquier intervención que podamos ayudar, que podamos hacer, estaremos en ello. Yo, porque no me gusta decir cosas que no se atienden a la verdad. La cuestión del comedor es una cuestión complicada porque es un edificio que ahora está en obra. En tal caso podremos mirarlo, consultaremos si podemos hacer alguna intervención. Temos que ir rematando este punto, máis que nada porque hai toque de queda, señor Cereñín, ás 22, se son as 21:15. Temos que ir rematando. Muy bien. En todo caso, lo veremos despacio, nos llamamos, tendremos una entrevista y miraremos el asunto. Vale. ¿De acuerdo? Pues muchas gracias y buena tarde. Pola miña parte, moitas gracias a todos e, ademais, agradecer ao barrio que de verdade se está volcando e ha cedido moitas cousas e donado moitas cousas para este centro. Moitísimas gracias. Moitas grazas, señora Candame, pola súa participación neste pleno. Pasamos xa ao último dos escanos cidadáns con don Juan Vicente Montero Naveira. Señor Montero, benvido ao pleno do Concello da Coruña.
ten Hola. o seu turno para falar. Grazas. Muy bien, hola, buenas tardes, bueno, noches ya. Me presento, bueno, soy Tito Montero, trabajador del Complejo Municipal San Diego. Llevo trabajando ya en el sector pues más de 25 años, sí, y en esta instalación pues ya casi unos 20, ¿de acuerdo? Lo primero, agradecer la posibilidad de estar aquí. Y lo segundo, pues poder trasladar una serie de preguntas y problemas que hemos tenido a lo largo de toda esta concesión y que seguimos teniendo y se han incrementado a la llegada de esta pandemia y con el estado de alarma. Bien, en todos estos años lo que sí he visto es que el servicio que tenemos o hemos tenido a lo largo de toda esta concesión ha ido decreciendo y mermando a lo largo de toda esta pandemia, ¿de acuerdo? Sí que podemos pasar o asignar, seguramente seáis conscientes de ello, por la cantidad de quejas de abonados o de tema de lo que sería los usuarios del propio centro o de la ciudadanía de aquí de La Coruña, ¿vale? Por las múltiples quejas o llamadas que habrán realizado, atendiendo y haciendo referencia al mantenimiento nulo de la instalación, merma de los servicios a la ciudadanía y manteniendo el coste del mismo, aún aumentándolo, decreciendo lo que sería el servicio propio de la misma instalación. Bien, ha habido también una disminución de trabajadores y de actividades. Con todo esto me gustaría saber si el concello está al tanto del incumplimiento del contrato tanto en el contrato de la actualidad como el anterior de la pandemia y a las propias y a la prórroga de los dichos del mismo, ¿vale? Del mismo contrato. En caso de estar al tanto, me gustaría saber cómo se hace el control de este contrato y si se está llevando a cabo, ya que por mi parte, como representante sindical y delegado de prevención del centro, he intentado que lo cumplan haciendo escritos a la empresa y denunciándolos tanto en Inspección de Trabajo como en Sanidad. Y también comunicando al concello, ya que después de tantos años haciendo caso omiso dicha empresa, pues se trata directamente con el concello y con el Departamento de Deportes, pero a día de hoy la empresa sigue con la misma actitud y se creen dueños y señores de una instalación municipal que se rige, creo, o por una normativa y contrato vigente. Pero parece que les da igual. Todo incluso hacen caso omiso a la Inspección de Trabajo, Sanidad, diciendo que ellos interpretan o entienden las cosas de otra manera y llegando a enrocar la situación que llevaban o a intermediar diferentes denuncias o incluso contenciosos. Desde que se decretó el estado de alarma, la empresa ha hecho lo que le ha dado la gana y tomando decisiones unilaterales sin contar ni informar al servicio de prevención y ni siquiera informar del plan de contingencias al concello, ni elaborarlo antes de la apertura del centro y sin tener en cuenta la decisión del concello ante la negativa de los ERTEs del personal y mandándonos a toda la plantilla a casa y luego en la apertura tomando ellos las decisiones de qué horario abrir, disminución del número de trabajadores, pero aumentando las funciones de los mismos. Dejar la sala fitness sin un monitor responsable de vigilancia y control de la normativa vigente de sanidad. Al igual que eliminar la existencia del socorrismo en todo el horario de apertura del centro, que esto, sí tengo entendido, que bueno, estáis consciente de todo ello, pero bueno, que le habéis dado un ultimátum, como quien dice, al centro y el centro ha hecho caso omiso a todo este tipo de circunstancias. Por ello, me gustaría saber si están al tanto de todas las irregularidades, tanto en servicio como en la gestión de los ERTEs, ya que se han contratado al personal nuevo, aún estando en la actualidad gran parte de la plantilla en ERTE al 100%, y la otra gran parte en un gran porcentaje de sus horas, ¿vale?
Estamos hablando de que antes de la pandemia había alrededor de 65 trabajadores en esta instalación, entre jornadas completas y parciales. Y a día de hoy no sé si llegaremos a 30. Y según ellos están ofreciendo el mismo servicio. ¿Qué es lo que está sucediendo? ¿No saben nada de esto? ¿O no les llegan las quejas de los usuarios? Los que están sucediendo en la empresa está dejando de pagar para ahorrar y no perder tanto en cuenta a los trabajadores, ¿vale? Eso es lo que está sucediendo. Y por último, me gustaría saber cuál es el estado o el futuro de dicha concesión, porque desde luego a esta empresa poco le importa esta instalación y está dejando hundirse una instalación que fue pionera, ¿sí? Y fue una de las que ha marcado cómo debían hacerse las cosas y se nos conocía en toda España. Pero en el momento que priorizan el ganar más, pero ganar más, pues ya dejó de importar lo que es la imagen de la empresa, ¿vale? A esta empresa poco le importa ya la ciudadanía o los abonados y ya no digamos los trabajadores que a día de hoy somos números y no suman, pues, si no sumamos nos eliminan, pero no metemos a otro porque lo que hace ese lo hará el resto y se aumentan las funciones sin sustituir a ese dicho trabajador. Entonces, yo lo que quería saber es si son conscientes de todo lo que está sucediendo en esta instalación y qué medidas están tomando. Moitas grazas, señor Montero. Valle contestar a Conselleira de Deportes, señora Martínez. Moitas grazas, señor Montero. Tito, moitas grazas por traer aquí as inquedanzas dos traballadores do Centro de San Diego. Antes de contestarlle, permítanme tamén a min darlle a benvida ao señor Varela a esta corporación. Tito, paso a detallarlle a situación do contrato a través das diferentes actuacións, das últimas actuacións. Tendo en conta que este contrato empezou en maio do ano 2000, hai 20 anos. Sidecu Xestión S.A. o día 3 de xuño de 2020 presentou o escrito comunicando o horario de apertura das instalacións e as condicións de prestación de servizo ata o 31 de decembro de 2020. O 5 de xuño notificouse a concesionaria a comunicación da xefa de Servicio de Deportes coa conformidade do Concelleiro de Deportes na que se indica que se autoriza a apertura das instalacións a partir da recepción da comunicación e nos termos e condicións exixidos pola normativa vixente que lle resulte de aplicación en materia de emerxencia de saúde pública ocasionada pola COVID-19. A Xunta de Goberno Local, en sesión do 3 de xuño de 2020, acordou a continuidade da empresa a partir do 26 de maio de 2020 por un prazo de 6 meses nas mesmas condicións e rexéndose polas mesmas normas que rexeron durante o prazo da concesión. Neste caso, detalláronse o contrato formalizado o 3 de xullo do ano 2000. O prazo de continuidade rematou o 25 de novembro de 2020. Este acordo foi notificado á concesionaria o 8 de xuño. Sidecu presentou o escrito o 15 de xullo de 2020, solicitando a compensación polo peche da instalación a causa da pandemia entre o 13 de marzo e o 8 de maio. O Servizo de Deportes, para a tramitación desta petición, optara pola compensación mediante a ampliación da duración inicial do contrato, ao abeiro do disposto no artigo 34.4 do Real Decreto Lei 8/2020 do 17 de marzo de medidas urxentes e extraordinarias para facer fronte ao impacto económico e social da COVID-19. A Consellería de Deportes declarou a desistencia desta solicitude mediante resolución do 14 de xaneiro deste ano de 2021, xa que logo a concesionaria non atendeu o requirimento de emenda da mesma en tempo e forma. A Xunta de Goberno Local, en sesión do 18 de novembro de 2020, acordou a continuidade provisoria de Sidecu nas mesmas condicións e rexéndose polas mesmas normas que rexeron durante o prazo da concesión, mentres non se resolvese o expediente de compensación polo peche da instalación a causa da pandemia a partir do 26 de novembro de 2020. Esta continuidade provisoria elevaríase a definitiva no momento en que adquira firmeza na vía administrativa a resolución ou acordo que resolva a solicitude de compensación presentada o 15 de xullo de 2020 pola dita concesionaria, continuándose coa prestación de servizos ata rematar o prazo de compensación acordado.
Se o prazo de compensación fose inferior a 6 meses e chegado o momento do vencemento non existise novo adxudicatario nin nova forma de xestión, o contrato quedará automáticamente prorrogado ata o 25 de maio deste ano, de 2021, previa comunicación do Concello á concesionaria efectuada cun mes de antelación. Como se deixou expresado, non vai haber compensación por terse declarado a desistencia na súa petición. Por lo tanto, como non existe novo adxudicatario nin nova forma de xestión, o contrato rematará o 25 de maio de 2021. En canto ao control, que nos preguntaba como facemos ese control, pois ademais do control da documentación administrativa e, no seu caso, do requerimento de documentos e informes, fixéronse inspeccións por parte do persoal directivo do Servizo de Deportes en relación coas que se está tramitando o oportuno procedemento. E en canto a todos os problemas que mencionaba sobre ERTES, xestión durante a pandemia, pois, en canto á xestión dos ERTES e a afectación ao persoal na Concellería de Deportes, recibíronse efectivamente reclamacións de persoas usuarias e mesmo de vostede, nas que se denuncian irregularidades por parte da empresa concesionaria polo que se está instruindo o oportuno procedemento contraditorio a cuxos efectos puxéronse en coñecemento da Inspección de Traballo, que aínda non remitiu informe, polo que o expediente está pendente de resolución. En canto aos supostos incumprimentos sanitarios, esta Concellería ten coñecemento de que se está instruindo un procedemento ao respecto na Delegación Territorial da Consellería de Sanidade, de cuxa resolución de existir aínda non foi informada ao Concello. En canto ao incumprimento de horario de apertura e peche das instalacións, tamén se está instruindo o preceptivo procedemento por o Servizo de Deportes. Como ben é sabido, os procedementos administrativos, máxime se teñen carácter sancionador, exixen unha tramitación e unha práctica de proba moi minuciosas para garantir os dereitos da defensa das partes e a presunción de inocencia do presunto infractor, motivo polo que aínda non existe resolución ao respecto. E, ademais, acabo dicíndolle que pode que a empresa non este a pasar polo seu mellor momento. E, como dicía no pleno anterior, no pleno pasado, que tamén se falou das concesionarias, nalgúns casos, algunhas empresas colaboran máis e noutros colaboran menos. En calquera caso, isto non exime de cumprir cos seus traballadores e neso estamos en que cumpran. Moitas grazas, señora Martínez, moitas grazas, señor Montero, pola súa participación. Moitas grazas a todos e a todas polo traballo. Señor Varela, novamente benvido, agora sí, nun pleno maratoniano. Que teñan boa noite.